Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Imos a dar logo comezo a sesión ordinaria que nos convocaba hoxe ás 4:30 en primeira convocatoria. Antes de comenzar ca orde do día e cos acordos de xunta portavoces, compre manter un minuto de silencio polas víctimas durante este mes de violencia machista. Seguindo, antes de comenzar ca orde do día, cos acordos de hoxe de xunta de portavoces, en principio, pois, transmitir por acordo da xunta diante do falecemento de Fran Pérez, coñecido como Narf, músico e compositor galego, finado este 15 de novembro de 2016. No día de hoxe, pois, a Corporación do Concello de Santiago acorda expresar o seu máis sentido pésame, polo que entendemos que é unha perda irreparable para o eido cultural da nosa cidade e tamén da nosa sociedade, non? E polo tanto facelo constar despois de telo falado en xunta de portavoces. Quedaría, señor secretario, dar lectura á declaración institucional pactada no día de hoxe tamén na xunta de portavoces, na reivindicación, na demanda unánime dun xulgado do social para a cidade de Compostela. Si pode dar lectura e comezamos logo o acordo do día ordinaria. Declaración institucional dos grupos municipais da Corporación para reivindicar un novo xulgado social no Partido Judicial de Santiago de Compostela. Reunidos os voceiros e voceiras dos 4 grupos municipais da Corporación de Santiago de Compostela, a vista da decisión de non incluir novos xulgados do social para Santiago no marco do último reparto de novos xulgados en Galicia, e tendo en conta que as cifras e o volume de traballo nos xulgados de Santiago están a acumular un retraso na resolución dos expedientes que supera os 3 anos no xulgado do social, así como a sobrada importancia de contar cunha xurisdicción social axeitada para atender os dereitos da cidadanía, os grupos asinantes da presente declaración institucional propoñen ao Pleno do Concello de Santiago o seguinte: lamentan a mencionada decisión e instan á Administración competente para que amplíe esta distribución cun novo xulgado do social na nosa cidade no menor tempo posible. Dito en Santiago de Compostela, 17 de novembro de 2016, asinado por los 4 voceiros municipais. Gracias, señor secretario. Pasaríamos logo ca orde do día esa que serviu de convocatoria, co primeiro dos puntos que a aprobación se procede das atas correspondentes ás sesións ordinarias do 23 do 2 e a extraordinaria do 14 do 10 do ano 2016. Algo que engadir, algo que obxetar a acta? Rubén, Cela, Agustín. Enténdese entonces, señor secretario, aprobada por unanimidade as correspondentes actas. O punto número 2 do día sería o que ven vindo últimamente a sesión ordinaria, que é a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba Pereira do Partido Socialista. Non comparece. Vale. Pasaríamos logo ao terceiro dos puntos da orde do día, que a solicitude de inicio de avaliación ambiental da modificación puntual do pexón nas áreas de planeamento incorporado. Si pode facer defensa o concelleiro responsable da área, don Jorge Duarte.
Moi boas tardes a todos e a todas. O que se traemos é a solicitude de inicio da avaliación ambiental da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal relativa á clarificación da ordenanza do baixo cuberta nas áreas de planeamento incorporado. É unha petición expresada polos servicios técnicos municipais, en concreto o Departamento de Licencias, a necesidade de clarificar o alcance do Plan Xeral de Ordenación Municipal aprobado no ano 2008 no referido á forma de utilización dos espazos baixo cuberta. O vixente Plan Xeral de Ordenación Municipal, a través das disposicións transitorias e a disposición final da súa normativa, remite a ordenación pormenorizada de distintos ámbitos da cidade, ámbitos que están regulados a través de plans parciais ou plans especiais e que foron aprobados antes da aprobación do Plan Xeral no ano 2008, remite nas súas consideracións a normativa específica destos plans. Así como o Plan Xeral no ano 2008 unifica o criterio na fórmula de utilización do espacio baixo cuberta, estos planeamentos incorporados ao PESON, anteriores ao PESON, tiñan diferentes formas de computar este espazo. A modificación pretende solventar as discrepancias que se puxeron de manifesto polos servicios técnicos do Servicio Municipal de Licencias en canto á aplicación práctica de aspectos puntuais da normativa de planeamento na zona de Fontiñas, en especial no Plan Parcial de Fontiñas e os peris de Concheiro, Outeiro e Vieiro, que son aprobados anteriormente ao Plan Xeral. Se ben os problemas foron detectados nos citados ámbitos de planeamento, óptase por engadir na normativa do PESON unha disposición de alcance xeral para todos os planeamentos incorporados que clarifique os criterios para a utilización para determinar a superficie edificada permitida para a utilización dos espazos baixo cuberta, coa finalidade principal de armonizar a súa regulación co marco legal vixente e coas condicións xerais do PESON. Polo tanto, ven a ser que o planeamento que xa está aprobado con anterioridade incorpore nas súas determinacións o mesmo que fixou no ano 2008 o Plan Xeral para todo o que é o solo urbano consolidado. O contido da modificación supón unha disposición adicional que dirá, basicamente, no referente á utilización de espacios baixo cuberta, neste punto e en aras dunha maior uniformidade e homoxenización de criterios, propónse ampliar con carácter xeral o establecido no segundo parágrafo do artigo 125.6 do PESON, construcións por riba da altura máxima, que permite a utilización dos espazos baixo cuberta con destino a usos complementarios da edificación como trasteiros ou a usos dos permitidos na planta inmediatamente inferior, sempre que a súa utilización estea vinculada á mesma mediante escaleira interior. O punto B e o punto C fala da forma de cómputo da superficie edificable permitida e o punto C do procedimento para a modificación puntual do planeamento incorporado. En resumo, o que os traemos é o inicio da avaliación ambiental dunha modificación que propón que o cómputo do espazo baixo cuberta que modificou no ano 2008 o PESON e naquel momento afectaba a todo o que era solo urbano consolidado, aqueles ámbitos da cidade que viñan a ser solo urbano pero a través de figuras de planeamento diferentes quedaban excluídas. O que pasa a ser esta modificación é que todo o solo urbano consolidado teña a mesma forma de computar, de regular os usos permitidos no espacio baixo cuberta. Esta modificación que se trae terá que ser sometida á avaliación ambiental estratégica, polo que se remite xunto con esta proposta de disposición adicional que se incorpora e terá que ser informada positivamente pola Secretaría Xeral de Urbanismo antes da súa aprobación inicial por parte deste Pleno Municipal. Sempre a tramitación por parte do Pleno dunha modificación do Plan Xeral supón o inicio do trámite de avaliación ambiental,
Unha vez emitido informe por parte da Xunta, aprobación inicial por parte deste Concello e despois de todos os informes, aprobación definitiva. Por a miña parte, nada máis. Gracias, Jorge Duarte. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde, moi boa tarde a todos e a todas. Certamente, como ven de comentar o concelleiro, o plan xeral remite pois en varios ámbitos da cidade pois a plans parciais ou de sectorización e plans especiais aprobados con anterioridade, non? Iso ten provocado, de certo, pois algunha incongruencia en ámbitos como da regulación dos espazos baixo cuberta, como acaba de facer referencia o señor concelleiro, e como temos visto, pois non hai demasiado tempo, pois nun caso concreto, por exemplo, no polígono das Fontiñas, non? É certo que a solución proposta e que se trae a debate e se procede a aprobación no pleno corresponde a un criterio técnico, non a iniciativa política nin do grupo de goberno nin de outro tipo de grupo, que polo menos inicialmente solventa posíveis contradicións e posible trato discriminatorio da veciñanza de Santiago, que pode contribuir a clarificar e a regularizar tanto o volumen edificável como a utilización deses espazo baixo cuberta, e que en teoría, e recalco isto, esta revisión en ningún caso empeora a situación dos posíveis afectados e afectadas, non? Porén, para o noso grupo, que non nos quedou de todo claro na comisión informativa previa a este pleno son as consecuencias prácticas da aplicación desta modificación, e tampouco nos quedou excesivamente claro, porque creo que non se abordou nesta primeira quenda do señor concelleiro, non? Por lo tanto, pois tamén agardamos que nesa segunda quenda pois se poida afondar un pouco máis nesta cuestión. Moitas gracias, Rubén. Don Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeros de corporación. Proponse por parte do Goberno a modificación puntual do PEXOM nas áreas de planeamento incorporado e motívase na incongruencia que existe na regulación dos espazos baixo cuberta do Plan Especial e dos peris de Fontiñas e entre estes e o PEXOM, propoñendo, por tanto, a modificación destes plans co obxecto de homoxeneizar criterios e unificar o tratamento xurídico dos distintos ámbitos. Parece acadado modificar a normativa vixente para solventar as contradicións detectadas e clarificar a regulación que afecta a utilización dos espazos baixo cuberta. Esta modificación afectará ao Plan Parcial de Fontiñas e aos peris do solo urbano de Outeiro, Vieiro e Concheiros Cotaredo San Lázaro. O informe de licenzas indícanos que esta modificación evitará a aparición de plantas baixo cubertas destinadas a locais en uso ou a rochos que, unha vez obtidas as licencias de primeira ocupación, de forma ilegal se transformen en vivendas. Ao Grupo Municipal Socialista esta motivación parecelle válida, pero non suficiente, xa que sería necesario que se informase tamén respecto dos efectos ou consecuencias que vai ter nos propietarios actuais esta proposta de regulación. Quizá na segunda intervención o concelleiro terá ocasión de contestarnos. Moitas gracias. Muchas gracias, don Paco Reyes. Teresa. Sí, buenas tardes. Nos encontramos hoy ante el primer asunto del área de urbanismo que trae el pleno, que trae a pleno el Gobierno por su propia iniciativa. Hasta ahora habíamos visto iniciativas del Gobierno anterior que han seguido su trámite. Si tenemos en cuenta que han pasado 18 meses desde que se iniciaron su mandato, esto resulta bastante indicativo de lo que está ocurriendo en la ciudad y del proceder del Gobierno. Lo que también nos resulta bastante sorprendente es este primer asunto. ¿Cuál es? El asunto que traen. Es una modificación de calado para ámbitos extensos de la ciudad, que tendrá como efecto inmediato el aumento de los metros cuadrados edificables previstos en el Plan General y una posible regularización de situaciones irregulares. Cuanto ante la introducción de este asunto en la Comisión de Urbanismo el mes anterior, nos encontramos con ello, nuestra primera reflexión fue si este Gobierno, ya que era su primer asunto, era esto lo que tenía previsto para la ciudad. Y para no faltar a la verdad, en la comisión nos enteramos de que el concejal había introducido el asunto sin conocerlo. De hecho, dijo textualmente que se había enterado el lunes anterior, cuando la comisión se celebraba en jueves, lo cual nos pareció más preocupante. Un asunto de esta envergadura se lleva a pleno sin una reflexión del concejal y del grupo de gobierno. Pues la verdad es que nos preocupa bastante saber que no hay realmente una dirección en las políticas de Compostela Berta.
y que no analiza la transversalidad de los asuntos, especialmente en asuntos como este que tienen consecuencias en otras áreas, como explicaré más adelante. Hemos intentado conocer la motivación de esta modificación y hemos conseguido finalmente el informe del Servicio de Licencias del 18 de septiembre de 2015, en el que, tras una breve descripción de la situación en la que se encuentran los planeamientos, concretamente el parcial de Fontiñas y los planes especiales de reforma interior de las zonas limítrofes, propone su modificación en lo que respecta al uso bajo cubierta, adoptando para estos planeamientos lo que ya prevé para el resto de la ciudad el Plan General. Nos facilitan además un informe del Servicio de Licencias del 14 de noviembre del 2006 que, en relación a los planes especiales de reforma interior, dice que son asimilables al suelo urbano consolidado y que, por tanto, su aprovechamiento debe ser el efectivo atribuido por el planeamiento según el volumen, en otras palabras, el volumen definido en el plan. El Plan General remitió la ordenación de estas áreas a su propio planeamiento, que no se adaptaba ni a la LOUGA ni a la Ley del Suelo, y así podría seguir, siendo, según prevé la disposición transitoria primera, apartado 2 de la Ley del Suelo de Galicia. Pudo modificarlo el PSOE y no lo consideró oportuno. Por tanto, esta es una modificación que, digamos, es posible, pero no es obligada. Y la modificación tiene las siguientes consecuencias. Una, los propietarios de los solares edificables del suelo urbano consolidado van a poder obtener la edificabilidad correspondiente al volumen aplicable, no la edificabilidad que tenían definida, sino la que le da el volumen. Y como consecuencia pueden aprovechar el bajo cubierta como vivienda, que antes no lo era. 2. Los propietarios de solares, esto para los de urbano consolidado, los propietarios de solares edificables en suelo urbano no consolidado, lo mismo, solamente con una salvedad, que tienen que justificar que no exceden la intensidad establecida en su categoría del suelo. O sea, como en el caso anterior, obtienen mayor edificabilidad. Y tercero, en el ámbito de la aplicación de esta modificación, los bajo cubierta que ya existen podrán dedicarse a usos complementarios como trasteros o usos permitidos en la planta inferior, siempre que se comuniquen con esta mediante una escalera, o sea, dúplex. Se trata de una modificación técnica, por tanto, que no dará lugar a nuevos ni mayores volúmenes y que iguala el planeamiento, estos planeamientos anteriores al Plan General. En el suelo urbano consolidado, por lo tanto, desde el punto de vista de planeamiento técnico, ningún problema. En el suelo urbano no consolidado tampoco vemos problema, desde este punto de vista, siempre que se garantice la condición que se pone, que es que se justifique la intensidad, que no se supera el límite de intensidad. Y aquí encontramos la primera carencia. No se define cómo va a ser esta justificación ni cómo se va a realizar el cómputo. Pero consideramos necesario ir más allá del plano puramente urbanístico y analizar las consecuencias para la ciudad y para los diferentes actores implicados. Esto es evidente que tiene como beneficiarios a los propietarios de solares de estos ámbitos, que van a obtener mayor edificabilidad para poder hacer viviendas bajo cubierta, y también a los propietarios de trasteros bajo cubierta, que van a poder unirlos a su vivienda si es inmediatamente inferior, o bien venderlos para que otros que tengan una vivienda inmediatamente inferior lo puedan unir. En Fontiñas esto no debería de tener efecto, puesto que en Fontiñas no estaba permitido los usos privativos bajo cubierta, solo estaban permitidos los usos comunes. Pero no ignoramos que se dan situaciones con el planeamiento vigentes que resultan irregulares, o sea que a ver los haylos. ¿Qué consecuencias tiene esto para el resto de la ciudad, para los que no son directamente implicados? Una clara, aumenta la superficie de viviendas, y aquí viene nuestra primera preocupación. ¿Se ha calculado el efecto de esto? ¿Sabemos cuántos metros cuadrados más vamos a tener? Una de las deficiencias que encontramos es que no se ha cuantificado en absoluto su impacto. No se aporta ningún estudio de metros cuadrados de vivienda a mayores. En el punto 5, documento ambiental, se indica, es un punto que tiene 3 líneas, como efectos previsibles sobre el medio ambiente. Como se puede deducir de los apartados anteriores, las modificaciones que se van a introducir carecen de relevancia medioambiental, por lo que no cabe esperar efectos significativos sobre el medio ambiente. Esto nos parece un poco aventurado de afirmar sin saber cuántos son los metros cuadrados añadidos. Tampoco consta que sea... ¿Por qué decimos esto? Porque en función de los metros cuadrados añadidos, pues hay más ocupación, por lo tanto puede haber mayor consumo de agua, mayor incremento de saneamiento, mayor incremento de recogida de residuos.
Tampoco nos consta que se haya consultado a los proveedores de servicios si este incremento de superficie de vivienda es asumible. Como no se ha calculado, pues difícilmente puede calcular. Cualquier ampliación de las previsiones de metros cuadrados de vivienda del PSON requiere estos informes. También puede tener consecuencias positivas. Un incremento de metros cuadrados de vivienda se traducirá, sin duda, en mayores contribuciones para el concello, vía IBI, lo que tiene un efecto positivo para la ciudad. Junto a lo indicado, echamos de menos un análisis de lo que pasa con las situaciones preexistentes. Cuando en Comisión de Urbanismo, en la primera, preguntamos si la interpretación de los técnicos es que estos se aplicaban únicamente a nuevas licencias o bien si tenía efecto sobre los edificios ya construidos, elaboró un informe explicativo que en su punto 1 indica que sí, que será de aplicación para los edificios ya construidos. Esto, desde el punto de vista urbanístico, queda claro, debería de venir acompañado de un procedimiento de regularización de estas situaciones irregulares, a fin de que los propietarios puedan reconocer estos espacios como viviendas si tienen interés en ello, y en su caso registrarlos, y que esta situación dé lugar a una modificación de catastral que suponga un incremento de la superficie de vivienda y, por lo tanto, también una regularización de la misma y un aumento de su contribución. Por todo lo expuesto, no vemos inconveniente en la modificación puntual propuesta, aunque consideramos que durante su tramitación será necesario un estudio del impacto y un diseño del procedimiento por el que se permite a los propietarios regularizar los bajocubiertas ya construidos o unirlos a sus viviendas con seguridad jurídica y con beneficio para el conjunto de la ciudadanía. Con todos estos matices que vemos, algunos positivos y algunos dudosos, pero globalmente consideramos que es una mejora y votaremos a favor. Segunda quenda, Jorge Eduardo. Bueno, pois agradecendo o apoio por parte do Partido Popular a esta proposta, si me gustaría aclarar que non é a primeira proposta que trae este goberno. O punto seguinte é unha modificación de usos para un equipamento e igual que esa trouxemos outras anteriormente para a modificación do plan xeral en usos como pudo ser a parcela asistencial de Conso ou tamén unha modificación no que afecta ao Hospital Xeral. O que sí volvo a aclarar é que esta proposta ven de parte dos servicios técnicos de licencias que piden ao Servicio de Planeamento unha maior claridade xurídica e, polo tanto, decídese abordar esta modificación do Plan Xeral. Unha modificación que, como decimos, ven a igualar os dereitos dos solos desenvolvidos anteriormente ao 2008 co resto de solo urbano que xa no 2008 ten esa consideración de permitir o aproveitamento do uso baixo cuberta con uso de vivenda ou de trasteiro, deixando sempre claro que se é con uso de vivenda será vinculado á planta inferior. Por lo tanto, non haberá un maior número de vivendas, si pode haber unha maior superficie edificable, o que pretende é aclarar e a súa repercusión terá que ser comprobada ao longo da petición de licencias. Non é algo que vaya a supoñer un gran número de metros cuadrados edificables a maiores. É certo que na proposta neste borrador non están cuantificados, a cuantificación é difícil, de feito a proposta era únicamente para facelo nos ámbitos que aquí se refiren. A dificultade de tramitación que supoñía notificar a todos os interesados, notificación a máis de 5.000, e tamén a diferencia que podía crear cos que non estuveran incluídos nestes tres ámbitos, fai que a proposta sexa, por extensión, igualar a todos os ámbitos da cidade e non únicamente onde apareceron estes problemas que foron puntuais. Por lo tanto, non estamos falando de unha casuística que vaya a xenerar un gran número de aproveitamento a maiores. É certo que non está cuantificado. En caso de que na tramitación ambiental sexa necesario informes ou aclaracións, evidentemente, por parte deste Concello, haberá que completar ditos informes. O que hoxe facemos é traer para aprobación o trámite de avaliación ambiental na cal se terán en conta todos esos criterios. Si isto pudo supoñer un maior número de metros cuadrados con uso de vivenda, cal sería o impacto? O que sí sabemos é que de entrada non permite vivendas en planta baixo cuberta
exclusiva, non permite un maior número de vivendas. Claro, respecto á pregunta que facían tanto o Grupo Socialista como o Grupo do BNG, os efectos non os podemos determinar na actualidade. O que sí sabemos é que aquela xente que solicitou unha licencia e que estaba nestos momentos con dificultades de interpretación xurídica de si ese aproveitamento era como vivenda, si quedaba vinculado á planta inferior ou non, darlle unha seguridade xurídica, porque da interpretación dos distintos plans parciais e plans especiais incorporados, pois había diferencias. Eu entendo que este goberno intenta poñerse do lado da seguridade. Se hai unha petición por parte do Departamento de Licencias e de Planeamento de modificar o plan xeral para dar unha maior seguridade aos propietarios, creemos que é unha solución que interesa, que convén a este goberno levar adiante pola seguridade para os seus cidadáns. Non hai un interés de crear maior número de vivendas, non hai un interés de beneficiar aos propietarios genéricamente, o que hai é un interés de darlle maior seguridade xurídica aos propietarios. Cal vai ser o efecto? Queda por determinar, pero sí é certo que trasteiros que se podan unir, vincular a vivenda inferior, poderían permitir que esas vivendas aumentasen a súa superficie. Ese é o único efecto que se contempla, porque son as peticións que ahora mismo estaban pendientes de resolución. Pola miña banda, creo que agradecer o apoio. Necesitamos que isto saia por aprobación por maioría absoluta, e creemos que é unha proposta do Servicio de Licencias e do Servicio de Planeamento que realmente o que lle aportará é maior seguridade xurídica aos cidadáns da cidade. Gracias, Jorge. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, grazas, señor alcalde. Eu, moi brevemente, non? Certamente, como dicía agora o concelleiro, dos motivos que a nos condicionan a nosa posición de voto, desde logo tamén é que sexa unha iniciativa do propio servicio técnico, non? Facía referencia ao concelleiro a complicacións, por exemplo, como a comunicación postal aos veciños. Os técnicos do departamento explicábanos como, por exemplo, no caso de Fontiñas, formalmente terían que mandar unha comunicación certificada a todos e cada un dos veciños do barrio de Fontiñas ante unha cuestión deste tipo, non? Entón, entendo que cando formulan isto non é por capricho, sino que por necesidade imperiosa de poder dar un trato igualitario e ter unha claridade tamén no marco normativo a aplicar, e que non se entre en contradicións que poidan supor un trato discriminatorio aos veciños e veciñas de Santiago. En segundo lugar, unha cuestión importante desde o meu punto de vista é que certamente non hai ningún veciño, ninguna veciña que con esta aprobación vai a empeorar a súa situación. Certamente, como comentaba a concelleira do Partido Popular, pois haberá determinadas cuestións que sexan legalizáveis, pero ao mesmo tempo no sentido que marcaba xa actualmente o propio Pexón, e polo tanto pois, dando un trato nese sentido igualitario, non? E por último dicir que nese sentido, e no sentido de que un cambio deste tipo require, como comentaba o Concello, dunha maioría cualificada, pois o noso voto vai ser afirmativo. Gracias, señor Rubén Cela. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Estamos diante, evidentemente, dunha regularización que non vai supoñer, polas manifestacións do concelleiro de urbanismo, efectos negativos aos propietarios, polo tanto, o noso voto é a favor. Gracias, señor Paco Reyes. Teresa, a súa quenda. Bueno, yo no estoy de acuerdo con alguna de las afirmaciones. Bueno, es la primera aquella que no sea un cambio de usos. Bueno, vuelvo a insistir en que no será mucho el impacto. Y vuelvo a insistir en que no habrá más viviendas. No habrá más viviendas, pero sí habrá más metros cuadrados. Los metros cuadrados de viviendas es el estándar que se utiliza para calcular los servicios en el plan general, no el número de viviendas. Entonces, sí es importante y sí que hay que cuantificarlo. Y verdaderamente no es demasiado difícil, pero, o sea, no es fácil, pero tampoco es muy difícil. Los bloques los tenemos identificados y yo creo que es posible saber la situación máxima, que sería que en cada bloque añadíamos una planta más. Eso sería, por lo menos, ponernos en la peor situación. Y yo creo que con esa peor situación habría que consultar a los servicios. Creo que no es tan difícil. Y luego lo que sí que no estoy de acuerdo en absoluto es que esto dé seguridad jurídica. O sea, no había ninguna duda jurídica.
Los planeamientos estaban claros. Decían que no se podía en Fontiñas tener usos privativos de ningún tipo en bajo cubierta, y en los Peris decía que en bajo cubierta no podría haber vivienda. O sea, otra cosa es que sea mejor o que sea peor, las ventajas o inconvenientes que tenga, pero no había ninguna duda jurídica. Yo creo que los planeamientos no tenían dudas jurídicas. Otra cosa es que hubiera cierta presión para aprovechar ese espacio, pero jurídicamente yo creo que no. Sigo insistiendo en los dos temas. Me parece que esto debe acompañarse primero de una valoración y segundo de un procedimiento de regularización, y sobre todo también clarificar el tema en el no consolidado de la intensidad. Hay que ver muy bien cómo se hace el cómputo, porque si no, las primeras licencias podrían tener ventaja y luego las posteriores desventaja, con lo cual creo que es importante que antes de dar ninguna hay que justificar la intensidad para todos los ámbitos. Nada más. Gracias, Teresa. Pasaríamos logo a votación. Entendo, señor secretario, que por unanimidade. Pasaríamos ao punto 4 da orde do día, que é a ampliación de usos dotacionais autorizados na reserva de equipamento do 28 da Escola Unitaria de San Marcos. Señor Duarte, a súa Despois de diversas conversas ca Asociación de Persoas Sordas de Santiago de Compostela ao longo deste último ano, o día 12 de agosto de 2016 solicitan formalmente a cesión de uso do inmoble da Escola Unitaria de San Marcos que veñen utilizando en precario na actualidade. A súa petición é para destinalo á realización das actividades relacionadas co obxectivo social da asociación. Segundo o Vicente Plan Xeral de Ordenación Municipal, o inmoble está cualificado como equipamento docente de sistema local e de carácter público. Para poder proceder á implantación do uso pretendido pola Asociación de Persoas Sordas de Santiago, dado o seu carácter asistencial, sería necesario unha modificación ou ampliación dos usos dotacionais asignados a esta parcela para poder incluir este uso asistencial ou administrativo que sería necesario para cubrir o obxectivo que pretenden dalo. Este Goberno Municipal, despois das consultas ca Consellería de Educación para a desafectación do centro, e despois das consultas co Departamento de Educación acerca das necesidades ou non de destino deste local a uso educativo, pretende levar adiante esa cesión ca Asociación de Persoas Sordas para poder ceder este local. Previamente a esa decisión, a ese convenio ou acordo para poder ceder este local, é necesario proceder a esta modificación do planeamento xeral para poder incorporar este uso e poder chegar a ese convenio ca Asociación de Persoas Sordas. Gracias, Jorge. Rubén Cela, súa quenda. Gracias, señor alcalde. Moi brevemente, simplemente para explicar o noso voto afirmativo a esta iniciativa. Como comentaba tamén o concelleiro, o noso grupo nas diferentes interlocucións que temos levado adiante nos últimos anos ca Asociación de Persoas Sordas de Santiago, tamén se nos ten trasladado esta petición. Eu creo que a asociación fai un uso moi correcto desa escola unitaria, que por outra banda posiblemente non tería un uso, bueno, en que tivo no seu día tanto Protección Civil ou outro tipo de usos. Eu creo que un uso perfectamente correcto por parte da asociación. O que pretenden é facer unha serie de reformas que lles permita realizar as súas actividades nunhas condicións máis dignas, e parece absolutamente razonable que unha entidade sin ánimo de lucro, antes de facer un investimento nunha instalación que non é propiedade súa, que por lo menos teña garantía dunha concesión por un tempo prolongado, non? E tamén é lóxico que por parte dunha administración que vai facer unha cesión de uso por tanto tempo, exixa uns investimentos mínimos que repercutan nunha mellora de instalación cando haxe que devolvela, non? Por tanto, imos votar favorablemente. Gracias, señor Rubén Cela. Paco Reyes, a súa quenda. Gracias, señor alcalde.
Nos o primeiro que queremos facer é poñer en valor as actividades e o compromiso da Asociación de Persoas Sordas de Santiago por todo o que están a facer no seu día a día. Nos estamos de acordo con esta proposta, ademais leva os informes favorables dos técnicos do Concello. O que si gustaríanos sería coñecer con exactitude o tempo da concesión e, por outra banda, habendo obras de acondicionamento, que nas vai a asumir. Moitas gracias. Gracias, señor Paco Reyes. Teresa. Bueno, creo que lo que votamos es la ampliación de usos y, por lo tanto, nuestro grupo sí que está de acuerdo con la ampliación de usos, nada más. Señor Duarte, a súa quenda. Realmente agradecer por parte de todos os grupos de apoio. Hoxe traemos, como decía a señora Teresa Gutiérrez, o cambio da cualificación urbanística da parcela. O que sí podía avanzar é un pouco que estamos precisamente na actualidade facendo unha valoración do estado do inmueble para ver cales son as obras necesarias para acondicionalo, e o convenio que se estaría formalizando sería aquel que permita acometer esas obras por parte da Asociación de Persoas Sordas e que pudera ser un período de tempo que permitira ou que fixera viable por parte da Asociación de Persoas Sordas acometer todas esas obras con seguridade xurídica a través dun convenio de cesión, e que habría que valorar ter previamente o estudio das necesidades de obras dese centro. Por lo tanto, non podemos agora mismo nin adiantar cal sería o período de tempo, nin cales serían exactamente as obras necesarias ou a contraprestación que tería que facer a Asociación de Persoas Sordas. Rubén Cela, algo que engadir? Señor Paco Reyes. Teresa, algo que engadir? Pasaríamos logo a votar o punto 4, que tamén entendo que por unanimidade, señor secretario. Pasaríamos ao punto 5, que é a adhesión á rede estatal de entidades locais pola compostaxe doméstica e comunitaria. Sanduro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e todas. Como xa aprobamos na moción que se aprobou por unanimidade no pasado pleno do día 20 de outubro, na que asumíamos a aposta do conxunto do Concello pola compostaxe de residuos e a reducción da factura de Sogama, e seguindo as indicacións da Directiva do 98/2008 do Parlamento Europeo sobre residuos, transposta no ano na Lei Estatal 22 do 2011, no que exixe que se chega a unha reutilización e reciclaxe dun mínimo de 50% dos residuos domésticos ata 2020, propoñemos sumarnos a esta rede estatal de entidades locais pola compostaxe doméstica e comunitaria que leva funcionando desde o ano 2008 e que une municipios, mancomunidades e provincias que para desenvolver actuacións de reducción de residuos a través da compostaxe descentralizada. Mesmo en Galicia, o Concello de Allariz e a Deputación de Pontevedra xa son socios da mesma. Eso, propoñemos simplemente a adhesión, o compromiso de cumprir e facer cumprir os obxectivos da rede, o compromiso que xa se adoptou en función desa moción que me refería antes de incrementar as experiencias de compostaxe doméstica e comunitaria na política local de residuos, aceptar as normas de funcionamento da rede e abonando as cuotas anuais que no ano 2016 para municipios de entre 50.000 e 100.000 habitantes son 700 euroanos, e designar a miña persoa, o concelleiro de Medio Ambiente, como representante legal na rede. Mais nada. Grazas. Gracias, señor Sanduro. Goretti, San Martín, a súa quenda. Sí, boa tarde. Eu anuncio xa que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta proposta, unha proposta como todas as relacionadas co medio que para nós son absolutamente fundamentais, en que deberíamos de traballar máis intensamente, intentando, polo menos, correr máis, porque ás veces ficamos un pouco atrás por cuestións tamén de débeda con determinados temas que non foron tratados e desenvolvidos suficientemente ben ou que se viron paralizados. É un momento de darle un impulso grande. Quero comezar lembrando, relacionado coas cuestións do medio, que hoxe sabíamos que a Comisión Europea vai levar ao Estado español ao Tribunal de Xustiza por incumprimento de normas, neste caso sobre recollida e tratamento de augas residuais, e un dos concellos xustamente que incumpre iso é o de Santiago de Compostela. Entón, parecenos absolutamente importante que nós poidamos nestes momentos asumir
todo o que signifique compromiso coa compostaxe doméstica comunitaria, mas quero facer algún tipo de pregunta de observación, porque, claro, o acordo número 3, que é o compromiso de incrementar as experiencias de compostaxe doméstica comunitaria na política local de residuos, é un compromiso moi vago, que falta por explicitar a que se refire, a onde vai chegar ese compromiso, que significa, cal é o modelo que ten pensado o goberno, que pensa facer nos próximos tempos. Todo dentro, por suposto, desa coincidencia total, absoluta, do Bloque Nacionalista Galego coas valoracións que se fan sobre Sogama, sobre o que significa, xa non únicamente desa planta que estea por riba da súa capacidade e que envíe esas 200.000 toneladas de residuos sin tratar ao vertedoiro da Areosa, senón tamén que prácticamente o resto dos residuos, como ben sabemos, son, pois, ao final, eliminados mediante a incineración, que, segundo os propios datos de Sogama, só se recuperen para a reciclaxe o 3,3% dos residuos entrantes, non algo que é realmente máis que preocupante, non? Tamén nos parece adecuado a posta en valor evidente de concellos onde se está facendo un traballo importante desde esta perspectiva da compostaxe individual en comunitaria, no caso de Allariz, no caso de Pontevedra, xustamente nunhas xornadas realizadas nesta vila, na vila de Pontevedra en outubro, o que se poñía en riba da mesa que algúns elementos que son fundamentais para que esta compostaxe sexa exitosa, por un lado que os modelos que se ofrezan sexan adecuados aos barrios, ás vilas, aos lugares onde se vayan desenvolver, a calidade da materia orgánica, algo importantísimo, e para iso é fundamental formación, concienciación, facer que a xente saiba que esa calidade desa materia orgánica que se deposite nos composteiros é moi relevante, e o labor de mestras e de mestres composteiros. O certo é que todo iso é tan importante que quixeramos saber máis sobre o modelo que hai detrás desa instalación. Non sabemos se só de momento desas 3 illas de compostaxe, se van ser máis, e como van ser, se o modelo, ese modelo en que parece que é un modelo de illa intelixente, onde aparecen medidores de temperatura, ali foi o que se expuxo justamente nesas xornadas por parte da persoa que representaba o goberno local, ou se vai ser ese modelo de intercambio de depósitos dos residuos nas illas por puntos e por agasallos. Hai algunhas das cuestións que nos parece que o que fan é encarecer estas posibilidades, e outros que nos parecen que son modelos xa un pouco obsoletos, pero era bo aproveitar esta proposta para polo menos coñecer cal vai ser a maneira, como se vai levar, non? E tamén nos gustaría facer unha reflexión sobre o que aparece como exposición de motivos número 5, onde se fala de que o Concello de Santiago levou a cabo durante anos o reparto de centos de composteiros individuais, é unha práctica que se di que é positiva, pero sen control posterior da utilización ou da análise. Desde logo queremos deixar claro que durante os gobernos en que o BNG tivo responsabilidades nesta materia, e onde cando foron implantados 500 composteiros individuais, con uns obxectivos clarísimos: reducir claramente a case o 50% lixo que se enviaba a Sogama, que proviña desa materia orgánica destas vivendas, con todas as vantaxes que coñecemos, e ademais había un seguimento disto, un seguimento a través dun programa asinado con Adega, e foi aprobada unha ordenanza fiscal, como é ben sabido, que rebaixe justamente a tasa do lixo ás vivendas que realicen esta compostaxe individual. É unha ordenanza que, aínda que durante un tempo quizáis non tivo seguimento, o certo é que está en vigor, e o lóxico é que se faga cumprir, que se siga con ese esquema. Sería de xustiza recoñecer tamén, creo eu, que esta práctica foi positiva, e o que foi algo negativo é que se deixase de facer o seguimento disto, que debería de continuar, porque xa digo, hai 500 composteiros instalados. E logo tamén, xa case por último, gustaríanos saber como foron feitos os cálculos económicos a respecto da reducción da factura do tratamento dos residuos, cal é o modelo que máis ou menos que se pretende implantar na cidade, no rural, ou se vai haber algún momento en que esa planificación se expoña aquí, pero poñerlle día e horas, e se pretende ou non a creación dunha planta propia de compostaxe, cal é o modelo da xestión de residuos en xeral, non? E logo unha cuestión que supoño que será un erro, non no apartado C, no que se fala do dióxido de oxígeno, non? E a reducción será, non sei se se refire
dióxido de carbono ou, bueno, pues para que se corrixa despois. Gracias, Loretti. Mila, na súa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. O Grupo Municipal Socialista soamente dicir que efectivamente a normativa e a legislación vixente recolle como obxectivos acadar no ano 2020 o 50% de preparación para a reutilización e a reciclaxe, propoñendo, entre outras medidas, para poder acadalo, algunhas que xa dixemos aquí no pleno anterior, como unha implantación progresiva e gradual da recollida separada de biorresiduos, e reforzar e fomentar a autocompostaxe naqueles lugares onde sexa facilmente practicable. Neste sentido, tendo en conta a relevancia que teñen as entidades locais na consecución destes obxectivos, pois son estas entidades as competentes na prestación dos servicios de recollida e tratamento, así tamén como do seguimento e vixiancia de ditas operacións. Polo tanto, ao Grupo Municipal Socialista parecelle acaído formar parte desta rede estatal de entidades locais pola compostaxe doméstica e comunitaria, e deste xeito o noso voto será favorable a esta proposta. Gracias. Gracias, Mila. Señor Agustín Hernández. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos. A verdade é que poderíamos falar de modelos, poderíamos falar do debate interesantísimo da recollida de residuos sólidos urbanos e da súa eliminación cumprindo a normativa, que é o que fixo a compañeira voceira do BNG nesta materia, pero neste caso o que estamos a debatir é a incorporación nunha determinada asociación. A verdade é que os concelleiros do goberno, probablemente tamén o resto dos concelleiros desta casa, poderíamos estar cualificados en función de diferentes condicións e circunstancias, pero a verdade é que dá a sensación de que os concelleiros deste goberno pretenden pois competir entre eles pola adhesión a diferentes clubes de amigos, non? Temos adoptado un acordo de adhesión do Concello ao denominado Pacto Social pola Auga, coa abstención, co voto en contra do PP, a adhesión do Concello a campaña BDS Global de colectivos palestinos de boicot ao Estado de Israel, coa abstención do Partido Popular, que a corporación se adira ao manifesto para a promoción da saúde e da sanidade pública e universal, coa abstención do Partido Popular, adhesión ao Pacto dos Alcaldes por las Enerxías Sostibles, coa abstención tamén do Partido Popular, inscripción do Concello na rede de cidades amigables coas persoas maiores, como se houbera alguna cidade que non fora amigable coas persoas maiores, esa foi por unanimidade, adhesión do Concello á rede española de cidades polo clima, esa tamén por unanimidade, coa abstención do PP o Pacto Estatal pola Soberanía Alimentaria, tamén a adhesión á rede internacional de cidades da infancia, a inscripción do Concello na rede española de cidades saudables, e, iso sí, a adhesión do Concello a membro observador da Unión das Cidades Capitais da Lingua Portuguesa. Este foi un acordo por unanimidade en función dos beneficios, da utilidade, da necesidade e da, interese estratégico para a nosa cidade por adherirnos a esa rede. A verdade é que, estamos ante unha proposta que non coñecemos en que consiste, non coñecemos que beneficios reporta a cidade, si é redundante, si é contradictoria, si é paralela a alguna que poida ter a FEM ou a FEGAM. En definitiva, estamos incorporándonos a un club de amigos do señor Duro. Dos estatutos cos que conta esta asociación, que son 34 artigos dos estatutos, únicamente no 3 e no 4 fala de actividade e obxectivos. Actividade e obxectivos que, na miña opinión, non justifican a pertenza a esa rede, especialmente se non coñecemos cales son os beneficios. A verdade é que utilizan para justificar esta incorporación como exemplo a Allariz, como exemplo a Deputación de Pontevedra, pero é que tanto Allariz como todos os concellos de Pontevedra están adheridos de forma voluntaria a Sogama. Critican o modelo que utilizan, probablemente por descoñecemento. A verdade é que invitaría a todos, eu obviamente non, que xa o coñezo, pero hai moita xente que non coñece, a coñecer Sogama, porque creo que hai moitas afirmacións na súa proposta que manifestan un tremendo descoñecemento da realidade da recollida e da historia da recollida dos residuos sólidos urbanos en Galicia. Critican, creo que con un estilo cando menos cuestionable, o que fixo o BNG nesta cidade, como suliñou
a voceira nesta materia do BNG, porque, bueno, dá a sensación de que esta moción pois nace de que aquí nesta cidade non había vida antes de Compostela Aberta, pero sí que había vida antes de Compostela Aberta. Neste caso, pois unha iniciativa do BNG que creo que é cando menos recoñecible e valorable e aplaudible, lóxicamente. Insisto, nos descoñecemos cales son os beneficios para Santiago, cal é a utilidade. Creemos que esta iniciativa pois parte dun descoñecemento profundo do plan de residuos da Xunta de Galicia, que, por certo, o digo para que saibamos todos, deixa aberta ese plan de residuos a posibilidade de executar unha planta de compostaxe espalladas, varias plantas de compostaxe espalladas polo territorio, e por que non unha podería ser perfectamente en Santiago. Insisto, poderíamos falar do método, poderíamos falar do sistema, poderíamos falar da filosofía, poderíamos falar de moitísimo, poderíamos traballar, por exemplo, en mellorar a relación cos sistemas integrados de xestión, Ecoembes, Ecobridio, traballar na educación e na formación, diminuir o tanto por cento de residuos impropios neses contedores de recollida selectiva, etcétera, etcétera, etcétera. Nos creemos que hai moitísimo por facer no ámbito da recollida de residuos no tratamento do lixo, pero obviamente consideramos absolutamente innecesario a incorporación a este clube de amigos e, polo tanto, imos votar en contra. Señor Sanduro, a súa segunda quenda. Igual non é momento, pero quizáis este Concello debería pensar algunha vez en ter un fondo de debate efectivamente sobre Sogama e a xestión de residuos, sobre o vertedoiro de Areosa, sobre todos os vertidos dos medicamentos do Sigre que se ciscaron ali no vertedoiro en vez de tratarse correctamente. Eu lembro que neste Concello, corríxame a voceira do BNG lá polo ano 2003, 2005, se levou aquí unha iniciativa de facer unha planta comarcal de compostaxe promovida polo BNG, correctamente promovida, apoiada pola asociación que eu naquel momento presidía, que era a DEGA. De feito, fixemos unha campaña que era en Compostela Compostaxe, apoiando esa iniciativa, e que eu lembre, e corríxame de novo a voceira do BNG, tanto o PP como o PSOE votaron en contra. Eu alégrome que veñan a acollerse a comunidade da compostaxe e que cambiaran os seus criterios. Por informar tamén as preguntas moi brevemente, que non temos espacio nen tempo para falaros eso, xa informei cando presentaran a moción do BNG no pasado pleno que este Concello xa está traballando, xa ten unha comisión técnica traballando nun novo modelo de recollida de residuos que evidentemente incorporará a compostaxe individual, a comunitaria e o quinto contenedor en función das características de cada zona da cidade. Efectivamente, imos desenvolver no momento que cheguen os composteiros e a tecnoloxía o proxecto piloto das 3 illas de compostaxe en Santa Marta, Salgueiriños e Galeras, para comprobar pois as posibles eivas ou correccións que necesite antes da súa extensión pola cidade. E, en definitiva, eu creo que estamos traballando con responsabilidade e con criterio correcto na liña que deberían camiñar todos os concellos deste país. Despois da lista de abstencións que acaba de ler o voceiro do Partido Popular, pois acho que tampouco son moi de facer amigos nin de colaborar con outros colectivos. Nos mantemos que eso sempre enriquece, e por eso seguiremos apostando por traballar en rede naqueles sitios que consideremos que benefician a cidade. Moitas grazas. Gracias, Sanduro. Goretti, algo que engadir? Non? Mila, algo? Señor Hernández, algo que engadir? Pasamos logo a votación, señor secretario. Votos a favor da adhesión á rede estatal a entidades locais para compostaxe, etc. Gracias. 9, 3, 12, 14. Votos en contra. Gracias, 9. Queda, polo tanto, aprobada. Pasaríamos ao punto 6, que despois do falado hoxe e do debatido na Xunta de Portavoces vai ser retirado da orde do día. Eso sí, entendendo que o debate a este punto ten que suscribirse ao traballo que se está a facer de modificación do Regulamento Orgánico Municipal e incluílo nese Regulamento Orgánico Municipal, tamén facer constar a vontade de, mentras iso non acontece, para aliviar de carga de traballo do departamento, ir a redaccións de actas de pleno máis baseadas no espazo
do concreto e agasaxa algunha petición de parte para que non sexa así en algún dos asuntos. Dito isto, pasaríamos ao punto número 7 do día, con a proposición do Partido Popular sobre a posta a disposición das plazas municipais no aparcadero soterrado da Praza Marcial Vilamor Varela, colindante coa Rúa de Olvido. Si fan defensa, doña Teresa. Sí, buenas tardes de nuevo. Bueno, la proposición que traemos a este pleno trata de avanzar en una situación que se mantiene desde hace bastante tiempo y que es preciso culminar por el bien del vecindario de la zona. Se trata de completar la actuación desarrollada desde el año 2007 en el contorno de la calle del Olvido, que llevó a la creación de una nueva plaza y a mejorar de forma importante el enlace entre el Parque de Belvís con el casco histórico por un lado a través de los Pesigos y con el ensanche a través de la calle Curros Enríquez. Es una actuación que se llevó a cabo mediante un convenio urbanístico que permitió recuperar en la época de los gobiernos de progreso, como le gusta decir a nuestro compañero del Partido Socialista, que permitió recuperar para el uso público terrenos de propiedad privada. Posteriormente fue posible la recuperación de la calidad ambiental y la calidad de vida de los vecinos y vecinas, creando una plaza pública en una zona que era un descampado en el que aparcaban los coches, y que fue objeto de muchas demandas de los vecinos. A través del proyecto financiado por el Fondo Estatal de Inversión Local se llevó a cabo la renovación del ámbito, manteniendo su propio carácter de espacio de tránsito entre el Parque de Belvís, con limitación de accesos a través de la calle del Olvido, el acondicionamiento de la calle de la Plaza Central, potenciando las zonas verdes y la permeabilidad, y la apertura de una vía lateral, la dotación de equipamientos y la renovación de servicios. La nueva plaza, que pasó a denominarse Marcial Vilamor Varela, en memoria de un sindicalista vecino de esa calle, incorporó en el subsuelo un aparcamiento con plazas de titularidad municipal, que comparten entrada con otras de propiedad privada. A pesar del tiempo transcurrido desde el remate de esta actuación, aproximadamente unos 6 años, el aparcamiento subterráneo mantiene aún algunos aspectos por resolver. Entre ellos, el reparto de costes entre los propietarios de las plazas privadas y las públicas, ya que, según la información que disponemos, el Ayuntamiento, por lo menos mientras nosotros estuvimos en el Gobierno, no había contribuido a los gastos generales de esta instalación, a pesar de su condición de copropietario. Desde el remate de las obras, en 2010, una treintena de plazas municipales existentes, que son 27 de turismos y 3 de motos, permanecen sin uso. Una situación que hace falta regularizar en beneficio de los usuarios de estas instalaciones, por lo que supone de justo reparto de la participación de su mantenimiento, pero también para el conjunto de las personas residentes y trabajadoras de esa zona que podrían tener oportunidad de acceder a estas plazas hasta ahora inutilizadas. Especialmente se hace urgente ahora que, si finalmente conseguimos sacar adelante la reurbanización de Castrondorro, se eliminarán plazas de aparcamiento en superficie. Tal y como señalamos en el texto de nuestra propuesta, durante el tiempo transcurrido desde la apertura del aparcamiento y en particular durante el pasado mandato municipal, se han dado algunos pasos imprescindibles en la dirección de avanzar en la resolución de esta situación. Así se procedió a tramitar la inscripción de la obra del aparcamiento en el catastro hasta su conclusión. También se tramitó la inscripción en el registro de la propiedad hasta su fase final, tal y como quedó recogido en el informe del traspase de poderes. Y también se iniciaron los trabajos preliminares para la redacción del pliego que permitiría sacar a oferta pública el alquiler de estas 30 plazas que forman parte del patrimonio municipal. En relación con la oferta pública de estas plazas de aparcamiento, conviene recordar que la base sobre la que se estaba trabajando contemplaba la asignación de cuotas reducidas, pero que permitiesen al menos sufragar los gastos comunitarios generados. Y también se preveía que la adjudicación se tuviese en cuenta criterios de cercanía, de renta, favoreciendo las rentas más reducidas con dificultades para acceder a un alquiler en el mercado libre. La gestión de estas plazas estaba previsto que se hiciera a través de la empresa municipal Tusa. Había una cuestión pendiente para poderlo llevar a cabo, pero tras la modificación estatutaria acordada en la Junta Extraordinaria de esta empresa celebrada en enero de este año, se solucionó también este problema. Teniendo en cuenta todas estas consideraciones, nuestro grupo presenta para su consideración en pleno el acuerdo que todos tienen y que ya no me molesto en leer. Gracias, Teresa. Rubén Cela, súa quenda. Sí, moitas grazas. Esta actuación a que fai referencia a proposición do Partido Popular, tal e como comentaba a concelleira,
pois está enmarcada en obras de rexeneración urbana na cidade histórica de Santiago e a súa contorna, que alcanzaban no seu día 7 millóns de euros e que se realizaron pois cando o Bloque Nacionalista Galego tiña responsabilidade no goberno municipal da man da nosa compañeira Olga Pedreiro fronte precisamente á Concellería de Casco Histórico, non? Esa cifra de 7 millóns de euros, por certo, supuxo pois o maior esforzo orzamentario aplicado na zona bella de Compostela en décadas, actuando principalmente ademais en zonas periféricas no ámbito delimitado no propio plan especial, non? Actuouse en zonas como esta da Rúa do Olvido, moi necesitadas de intervencións que na maioría dos casos pois non se beneficiaran de ninguna reforma urbana desde había cando menos 40 ou 50 anos e que polo tanto mostraban necesidades nos servicios básicos as que ursía darlles unha solución. Con esta actuación en concreto, pois o que se conseguía era recuperar este espazo para a veciñanza e a creación dun aparcadoiro subterráneo. Pasaron os anos, 3 alcaldes do Partido Popular, agora un de Compostela Berta, e vemos que se avanzou mínimamente na tramitación legal, mas na actualidade as prazas municipais deste aparcadoiro pois siguen sin sacarse a oferta pública e, polo tanto, continúan sen uso, non? Por ese motivo, consideramos que é oportuna esta iniciativa na medida que tenta axilizar a adxudicación do uso das prazas de titularidade municipal, pois atendendo ademais a criterios de proximidade e de renda, e creemos que hai un instrumento perfectamente válido neste Concello como a empresa municipal Tusa para poder desenvolver pois esa función de asignación e de xestión destas prazas, non? Por lo tanto, o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta iniciativa, se ben é certo que tamén o Partido Popular tivo 4 anos para pôr en circulación estas 30 prazas que levan paradas, como digo, desde o ano 2010. Gracias, señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde. Aproveitando o tempo da miña quenda, gustaríame abordar, primeiro de nada, unha cuestión de orde, que é dicir, doña Teresa, o Bloque Nacionalista Galego é un partido progresista, o PSDG-PSOE é un partido progresista, un goberno de coalición PSDG-PSOE e Bloque Nacionalista Galego é un goberno progresista. Dito isto, entro xa na proposición do Partido Popular. Inaugurado a finais de 2010, este aparcamento integrouse no patrimonio municipal despois do resultado dun convenio urbanístico cos propietarios da parcela. A remodelación da Praza Marcial Vilamor Varela e a construción do aparcamento soterrado foi financiado, se non lembro mal, cos fondos do Plan E, cunha inversión de 1 millón de euros. O Partido Popular, grupo político que hoxe presenta esta proposición, durante os 4 anos do seu goberno con maioría absoluta, non foi quen de iniciar un procedimento que resolvera a xestión das 30 prazas de aparcamento propiedade do Concello. Temos coñecemento de que nos últimos meses de mandato de que non se presente esta proposta, o Goberno tiña intención de facer unha encomenda de xestión á empresa municipal Tusa. O Grupo Municipal Socialista ten as súas dúbidas da viabilidade económica dese modelo de xestón, ou si ben sería máis acertado apostar por un concepto de parque sociocomunitario en réxime de concesión, de modo que a veciñanza da contorna tivese acceso á asignación das prazas por un período de 10 anos prorrogables, constituindo estes unha comunidade de xestión e asumindo os gastos de limpeza e mantemento. O Grupo Municipal Socialista está de acordo en que se proceda a maior brevidade posible a iniciar o procedimento que resolva a posta a disposición destas prazas de aparcamento, sempre motivando o modelo de xestión que se decida e apostando por aquel que sexa máis favorable para a nosa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco Reyes. Señor Jorge Duarte, a súa quenda. Bueno, pois a verdade é que sí, que a sorpresa é para todos cando despois de 2010 este expediente pasa por 4 anos de goberno popular con 3 alcaldes diferentes, sigue estando no mesmo sitio onde estaba. En actualidade está prevista a declaración de obra nova do parking, que é o paso previo a calquer decisión. A declaración de obra nova irá á próxima Xunta de Goberno e é a ferramenta que permitirá determinar cales son as cuotas de cada unha desas 27 plazas de vehículos e 3 de motos que poderemos proceder a partir de aí a facer a encomenda de xestión a Tusa. Como ben di a señora Teresa Gutiérrez, este goberno municipal si deu os pasos, por exemplo, para poderlle facer a encomenda de xestión a Tusa, aprobando unha modificación de estatutos de Tusa o 21 de xaneiro de 2016, porque temos claro cales son os pasos para poder xestionar estas bolsas de aparcamento que entendemos que deben de ser para residentes.
Polo tanto, a próxima semana irá a Xunta de Goberno a declaración de obra nova para poder inscribir no Rexistro da Propiedade e próximamente tamén irá a proposta de encomenda de xestión por parte da empresa municipal Tusa, na que previamente fixemos os deberes modificando os estatutos da empresa. Con respecto aos usuarios, temos claro que haberá que compatibilizar dúas cousas: criterios de renda e criterios de proximidade, sempre tendo en conta que son vivendas para residentes. Non entendemos que sexa necesario crear plazas de aparcamento para xente que veña ao seu posto de traballo e teña un aparcamento. Creemos que o espazo público de aparcamento debe de estar para dar un servicio aos residentes nesa zona. Por lo tanto, os criterios serán que todos aqueles residentes na Rúa do Olvido, Praza de Marcial Villamor, Rúa Castrondouro, Rúa do Pixón, Rúa de Sar, Rúa da Colexiata de Sar, Pesigo de Arriba, Pesigo de Abaixo, nese entorno poderán solicitar as plazas e terán preferencia en función de renta aqueles que non alcancen as 3,5 veces salario mínimo profesional. O criterio será de concesión por períodos anuales, revisables as condicións económicas cada 5 anos, perdón, por períodos de 5 anos con revisión anual das condicións económicas, e creemos que é unha medida que despois de moitos anos, aquí sí me gustaría ter un recordo á concelleira Olga Pedreira, na cal nas súas políticas de rehabilitación e regeneración urbana pois tiña criterios que creo que son os que axudan a poder mellorar a condición de vida dos usuarios do entorno da cidade histórica, creando unha bolsa de aparcamento. Bolsa de aparcamento similar ás que estamos estudiando na actualidade en ámbitos como a Trisca, no entorno da Rúa de Concheiros e no entorno da Trisca. Por lo tanto, o noso voto será favorable porque realmente é unha desas cuestións que despois de 4 anos, este goberno nun ano desbloquea e intentará poñer sobre a mesa a inscripción, sobre a mesa da Xunta de Goberno da próxima semana o decreto para poder proceder á inscripción no Rexistro da Propiedade e posteriormente facer a encomenda de xestión a Tusa. Gracias, Jorge. Doña Teresa. Pues sí, yo discrepo de algunas cosas. Me parece una acción estupenda, fue una acción positiva, pero fue una acción enmarañada. Es decir, cuando las cosas se hacen regular o se cuestionan mal, tiene muchas dificultades jurídicas después. Este es un aparcamiento que tiene una única entrada y luego dentro del aparcamiento hay un subaparcamiento municipal. Esto llevó a que la inscripción en el catastro fuera realmente complicada y llevó tiempo y tiempo de negociación. Lo mismo pasó con la inscripción en el registro. Es decir, nosotros conseguimos inscribirlo en el catastro y dejamos negociado con el registro de la propiedad su inscripción. A su vez, dejamos redactado un pliego, que yo también creo que algunas consideraciones de las que se ha hecho en el pliego pues pueden ser, estar de acuerdo con ellas, como el tema de los trabajadores o no, pero quiero decirte, se avanzó bastante en el trabajo porque algunas cosas, cuando no se hacen correctamente bien, pues tienen sus problemas posteriores. De todas formas, con el empuje de todos llegaremos algún día. Algo que engadir, Rubén Cela, Paco Reyes. Entendemos que por unanimidade, non? A moción queda aprobada, a proposición. E pasaríamos ao punto 8, que a proposición do BNG para crear un programa integral de actividades extraescolares e de conciliación, si fan defensa. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu, antes de nada, tres consideracións previas, non? A primeira, de que esta proposición, pois, certamente é unha proposición que presenta o Grupo Municipal do BNG, pero que nace a raíz dunha petición da Federación de AMPAs de Santiago de Compostela, non? En segundo lugar, que aínda que vai nunha única iniciativa, en formato dunha única proposición, realmente nesta iniciativa abordamos dous ámbitos diferentes, complementares pero diferentes. Por unha parte, as actividades extraescolares e por outra banda, actividades propiamente de conciliación, non? E en terceiro lugar, e para min esta consideración previa máis importante, para o Bloque Nacionalista Galego, como acontece en outros casos, como pode ser o dos comedores escolares, fica meridianamente claro que as competencias neste eido son claramente da Xunta de Galiza, non? E non do Concello.
Porén, dito iso, nós sempre temos defendido, aínda que sexa de xeito transitorio, que aínda que as competencias sexan da Xunta de Galiza, antes de que determinado tipo de actuacións pois as desenvolvan as AMPAs ou directamente pois outro tipo de colectivos, pois entendemos que é preferible que o faga o Concello, porque sempre será unha actuación máis garantista e máis igualitaria, non? Dito iso, a primeira das cuestións ás que facemos referencia, como dicía, é as actividades de conciliación, non? O que entendemos, bueno, pois polas actividades que organiza o Concello pois en períodos vacacionais como é o Nadal, Semana Santa ou as vacacións de verán, non? Nese sentido, basicamente, o que plantexamos son 4 cousas, non? En primeiro lugar, unha maior antelación nas convocatorias, non? Eso non é algo de agora, de sempre prácticamente, pero, bueno, un bo exemplo é isto, non? Estamos a 17 de novembro, as vacacións escolares creo que son o 20 ou 22 de decembro, que decir, estamos a un mes desas vacacións escolares, e é un tempo onde os pais, as nais, pois xa deberíamos poder saber exactamente que actividades hai para poder ter unha previsión, non? Nese sentido, nos facemos unha suxestión que non hai por que tela en conta, pero que desde a perspectiva de que esas actividades están externalizadas, pois posiblemente unha licitación conxunta de todas, o que facilitaría que igual pois a un período podes chegar un pouco tarde pillado, pero se chegas un pouco pillado a Nadal xa tes contratado Semana Santa e Verán e, por tanto, podes publicitar con moito tempo de antelación. A segunda cuestión, que tampouco é de agora, é unha cuestión histórica, é unha maior descentralización, non? Esas actividades están centralizadas en 2 centros, o Reina Fabiola e as Fontiñas. Son as AMPAs que só en verán descentralizan algo máis, tendo tamén actividades en Roxos, en Lavacolla e en Quiroga Palacios, pero só en verán, non? Eso é que isto é a pescada que se morde a cola, non? Por unha parte se di que non hai demanda para descentralizar, pero se non hai oferta tampouco hai demanda, non? En terceiro lugar, unha maior cobertura no verán, porque a efectos deste Concello, e novamente isto non é de agora, ben de antes, o mes de agosto pois non debemos ter que conciliar, e eu creo que habría que dar unha cobertura pois ao conxunto da época estival. E por último, unha cuestión que para mí tamén é moi importante, que é unha revisión nos precios públicos, non? Eu creo que a administración non ten que facer unha competencia desleal, por así dicilo, pero que non é razonable que os precios públicos da administración en non poucas ocasións incluso son superiores ao da oferta privada, e que xa pais e nais que querendo ir á pública pois acaben indo a unha oferta netamente privada porque é máis competitiva en precio que a pública, non? Con respecto ás actividades extraescolares, pois o que propomos basicamente é que o Concello poida diseñar un abano amplo de actividades extraescolares, 10, 15, 20, eso a función de criterio dos técnicos e das técnicas, e que a partir de aí se poñan a disposición das AMPAs, non? Dos centros educativos, e que cada centro pois pode escoller un máximo que se marque desde o Concello, pois de 4, de 5 actividades, non? A partir de aí, toda actividade a maiores, pois sí que sería responsabilidade xa directamente da AMPA. Por que facemos esta proposta? Bueno, pois porque creemos que é un sistema que garantiría unha maior igualdade, quero dicir, agora mesmo que un fillo ou unha filla poida acceder a unha boa oferta de actividades extraescolares depende de que haxa unha boa AMPA nese centro, non? E se hai unha boa AMPA terá unhas boas actividades e a precios competitivos, e se hai unha mala AMPA ou pois menos aplicada, pois terá menos posibilidades, non? Con esa intervención do Concello o que se podería garantir é unha oferta mínima de calidade para o conxunto dos centros, e quen quera maior especialización ou maior actividades, pois aí é onde entraría a AMPA, non? En segundo lugar, creemos que eso podría permitir certas economías de escala, non é o mesmo que un AMPA contrata unha actividade de axedrez ou de coeducación pois para un centro determinado, que o Concello contrate pois para 10, 15 centros o que fixera falta, e por lo tanto que eso se podría ter en conta nos precios, ademais de unha cuestión importante de organizar o Concello. Eso estaría en coordinación cos servicios sociais, e por lo tanto o tipo de bonificacións que se poderían facer non son as que fan hoxe as AMPAs, que en moitos casos se fan con moi boa vontade,
pero vamos a dicirlo con pouco rigor, quero dicir, a AMPA non ten por que saber cales son as situacións socioeconómicas de determinados pais, de determinadas nais, en determinadas cuestións, non? Entonces, eu creo que eso, en coordinación o Departamento de Educación con servicios sociais, pois se podría facer moito mellor, non? En cuarto lugar, creo que sería un maior garante pois dun mellor contido e máis transversal, non? En cuestións como o idioma, eu creo que é fundamental o compromiso, apoio e promoción da difusión do noso idioma nese tipo de actividades, en ámbitos, como comentaba antes, máis transversais, como a coeducación, como demais. Eu creo que unha oferta do Concello pois garantiría moito mellor ese tipo de cousas, non? E desde logo que sí que garantiría pois unha maior variedade e transversalidade a hora de poder escoller, non? Entre actividades físicas, artístico-culturais, lingüísticas, creativas, bueno, o que fora, non? E por último, a outra cuestión a que queríamos facer mención é as bolsas de actividades extraescolares, non? Neste pleno aprobouse, foi unha das demandas que puxemos nos en riba da mesa, tamén a elaboración das bolsas para as actividades extraescolares, non? Pero creemos que o procedimento para a concesión desde logo é moi mellorável, non? A finais de outubro os servicios sociais do Concello ainda non publicaran pois as listas de nenos e nenas os que se les concedía unha bolsa de axuda, polo que había nais e pais que ainda non sabían se poderían mandar os seus nenos e nenas a esas actividades, non? Creemos desde logo que é excesivo que o Concello lle pida seguros e documentos ás AMPAs para a concesión das bolsas, convertendo pois a tramitación das axudas pois nun quebracabezas, non? Para órganos que hai que entender que non son profesionais como as AMPAs, que non son contábeis nin administrativos, para exercer pois funcións burocráticas pois que non están ao alcance de todos, non? Nese sentido, nós tamén queremos hoxe instar o Concello pois a proporcionar, pois non sei se un seguro de responsabilidade civil para estas actividades extraescolares e desde logo que sí que se asilice pois o procedimento de suscripción das crianzas nas actividades. E outro punto importante a ter en conta nas bases que regulen o servicio de actividades extraescolares pois é aplicar máis e mellor diferente tipo de excepcións e bonificacións en casos como familias monoparentais, cando os dos proxenitores atopen en situación de desemprego, etc. Moitas gracias, Rubén Cela. Señor Gonzalo Muiño. Boa tarde, alcalde, compañeiras, compañeiros de corporación. O ámbito local, pola súa proximidade á vida da cidadanía, é o marco ideal para a promoción e a xestión de recursos e servizos para a conciliación. Facilitar a conciliación dende o Concello, pois, entre outras cousas, supón contar coa implicación e a participación das familias, implicar as empresas e outras organizacións locais no desenvolvemento de novas formas de traballar, promover un proceso cidadán de debate e de cuestionamento de actitudes e posicionamientos conducente pois a un maior equilibrio na asunción do reparto e do coidado para facilitar a conciliación. É certo que a conciliación familiar e laboral supón todo un reto na nosa sociedade, que se agrava nas horas non lectivas do día e máis pois, nas vacacións escolares. Así nos lo transmitiron pois, na xuntanza que mantivemos ca Federación de Nais e Pais de Santiago, na que noutros temas nos expuxeron pois, a necesidade de crear un programa integral de actividades extraescolares e de conciliación laboral e familiar. O noso grupo municipal pois, entende que o principio de transversalidade define concretas políticas de conciliación local, pois se implicamos a todas e cada unha das delegacións do Concello, pois seguro que conseguimos unha visión de conciliación máis integral. Por eso, dende aquí, pois pedimos que este reto se convirta en unha das prioridades pois, desa macroárea que, segundo parece, pois vai poñer en marcha o Goberno de Compostela Aberta, non? Xa que a mellor inversión pois sempre é que se fai nas familias. En sí, pois a proposición do Grupo Municipal do BNG pois solicita únicamente a inclusión nos orzamentos de 2017 a licitación dun concurso para crear un programa integral de actividades extraescolares e de conciliación de Semana Santa, verán e Nadal, así o di pois a resolución, non? Por iso nos queremos preguntar, neste caso o BNG,
si isto realmente é que se ten que sacar a concurso, a licitar a concurso solamente pois que se unha empresa quen elabora o programa. Nos entendemos que quen ten que elaborar pois ese programa pois se ten que facer desde o Concello, a partir de aí pois estude pois a mellor modelo de xestión para leválo adiante. Gracias, Gonzalo. Por parte do Partido Popular. María. Grazas, alcalde, perdón. Boa tarde a todas as concelleiras e os concelleiros. Efectivamente, como ben dio o voceiro do BNG, esta petición inclúese no marco dunha rolda de reunións que todos os grupos políticos tivemos coa Federación de AMPAs. Parabéns ao BNG polo seu desenvolvemento. Parécenos unha iniciativa moi positiva e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. En calquer caso, é importante para o suposto improbable de que se execute esta proposta, exiximos que é tan importante o que está moi ben desenvolto, e dai as miñas felicitacións, non pode ser máis completo, o que é importante tamén o como, e isto último debe ser, pois, como di a proposición, a iniciativa, a través dun concurso público que garanta a obxectividade na súa contratación e, dese xeito, sirva de control ao abuso das facultades discrecionais deste goberno a través de contratos menores. Máis nada, grazas. Gracias, María. Manolo Dios. Grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Moitas grazas a Rubén Cela pola súa proposición que nos dá pé a falar e a reflexionar en pleno dunhas actividades que, co paso dos anos, están a converterse nun complemento formativo de primeiro nivel, ademais dun mecanismo eficaz de conciliación da vida laboral e familiar, moi demandado, como é o das actividades que organizamos durante as xornadas non lectivas das vacacións co alumnado. Propón o BNG, en síntese, a redacción dun programa integral de actividades extraescolares e de conciliación promovido pola Concellaría de Educación e Cidadanía e licitado en un proceso de licitación do servizo. Permítame que empece por distinguir o que son actividades extraescolares complementarias de conciliación, porque non sempre se utiliza a terminoloxía correctamente e a veces pode levar a confusión. As actividades extraescolares son aquelas que teñen lugar fora do horario escolar, logo do remate da sesión da mañá e o comezo da sesión da tarde, naqueles casos onde existe, e tamén aquelas outras que se realizan antes ou despois das actividades docentes regradas. Polo contrario, as actividades complementarias son aquelas que teñen lugar con carácter gratuito dentro do horario de obrigada permanencia no centro e coa finalidade de complementar as actividades curriculares. Como sabe, na actualidade, e desde hai xa bastantes anos, esta Concellaría desenvolve un programa de conciliación precisamente durante as vacacións de Semana Santa, verán e Nadal. Resalto este aspecto das vacacións de Semana Santa, verán e Nadal, tradicionalmente en dous colexios públicos, o de As Fontiñas e no da Raíña Fabiola, en horario de mañá e de tarde, incluídos os servicios de madrugadores e de comedor escolar, entre 7:30 e 4:30 da tarde. En realidade, é o único programa de conciliación que oferta os servizos de madrugadores e de comedor escolar en Santiago con carácter xeral e universal. Son, tal e como se afirma na proposición do BNG, actividades realizadas maioritariamente, me consta, en lingua galega, de coñecemento do medio natural, patrimonial, xogos cooperativos, hábitos saudables, resolución pacífica de conflictos, actividades de expresión artística, fomento da creatividade, lúdicas, de lecer, relacionadas con materias como audiovisual, o teatro, o circo, idiomas, informática, movemento, deportes, etc., que buscan, sobre todo, reforzar aspectos curriculares, pero tamén desenvolver a educación nos valores cívicos e democráticos,
mellorar a convivencia, para contribuir e complementar a calidade da escola pública. Trátase de actividades cunha relación calidade-precio moi aceptable, xunto coas bolsas de axuda que ofertamos para as familias con máis dificultades, primando precisamente as familias numerosas, monoparentais e con escasos recursos. Me permito decirlles que por primeira vez este ano concedemos 220 bolsas que xa están publicadas en resolución provisional do 17 de outubro. É a primeira vez que isto acontece neste Concello. Falamos, polo tanto, dun programa do Concello que mellora cada ano tanto en matrícula como en servizos e que non ampliamos aínda a novos centros escolares porque significaría un incremento notable de recursos públicos dos que non dispoñemos lamentablemente. É intención desta Concellaría asegurar a continuidade dos programas de conciliación citados nos períodos de Semana Santa, verán e Nadal nos termos e condicións citados, mellorando na medida do posible a oferta de actividades e os servizos de madrugadores e de comedor escolar. Compartindo a reflexión xeral feita por Rubén Cela na súa proposición, tomaremos nota do que realmente solicita, faremos o correspondente estudio para intentar dar resposta tendo en conta as actuais posibilidades organizativas do Departamento e o propio orzamento dispoñible. Respecto do anuncio destas actividades, quero decir que públicamente están anunciadas desde hai varias semanas, os pais teñen coñecemento de que se van a realizar no próximo Nadal e irán á Xunta de Goberno deste venres. Mañán van á Xunta de Goberno, pero quero aclarar que xa foron informados e xa saleu públicamente en roda de prensa aquí no Concello. Bueno, por todas estas razóns que acabo de comentar, a nosa posición vai a ser de abstención. Señor Rubén Cela, a súa quenda. Moitas grazas, señor alcalde. Grazas polos votos favoráveis e tamén pola abstención. Eu simplemente matizar aquí un par de cousas. A primeira, algo que facía referencia ao concelleiro, que para min é moi importante, non? Eu creo que na sociedade actual cada vez as actividades extraescolares, as complementares, as actividades de conciliación, pois cobran unha maior importancia, non? E cobran unha maior importancia máis nunha triple vertente, non? Nesa vertente de formación complementar a formación reglada, na vertente da conciliación da vida familiar e laboral, e tamén nunha cuestión que para mí non é menor, iba a dicir a dignificación, pero non é a palabra, quer dicir, en dotar o ensino público de condicións competitivas en igualdade con determinado tipo de ensino privado, non? Hai pais e nais que acaban decidindo a opción de meter os seus fillos en determinado tipo de centros privados fundamentalmente pola oferta complementaria de actividades, e por lo tanto eu creo que é moi importante que o ensino público tamén teña unha oferta complementaria de actividades á altura das demandas de hoxe en día. En segundo lugar, con respecto ás actividades de conciliación, nos non puxemos en ningún momento en cuestión nin o contido nin a forma. Nos constanos que se fai con moita profesionalidade, que son moi boas, que certamente a relación con respecto ao que se oferta e o precio posiblemente sexa moi razonable, pero nos o que dicimos é, primeiro, que ten que haber unha maior antelación na comunicación. Eu, vaime permitir o señor concelleiro, que os pais saiban que se van facer, non é que estén debidamente anunciadas, quero dicir, os pais, eu creo que a ningún pai, a ninguna nai se lle pasa pola cabeza que o Concello este ano de repente non vai ter actividades en Nadal. A cuestión é que non hai un catálogo onde saber exactamente que actividades van ser, con que características e demais. Non, eu creo que eso hai que ir mellorando
e nese sentido a nosa proposta de poder facelo todo nun único paquete e que, polo tanto, si se chega un pouco asustado a campaña de Nadal, xa tes contratado Semana Santa e, polo tanto, en Semana Santa vas poder publicitar con un mes, con 2 meses de antelación, o que se vexa necesario, non? E, por último, facía referencia en varios apartados o señor concelleiro o tema orzamentario, non? E posiblemente esa é unha das cousas que tenemos que falar tamén no trámite de negociación e de aprobación do orzamento en 2017. Eu creo que estas son as cousas que pagan a pena, non? Moitas veces adicamos moito tempo a falar de investimentos, por certo, que unha parte importante nunca se acaban por executar, e eu creo que hai outro tipo de partidas que ao final condicionan a vida de moitas persoas. Antes facía referencias ás 220 bolsas. Eu decía que o mecanismo é mellorable, pero desde logo creo que unha moi boa noticia que 220 familias con dificultades económicas poidan acceder en igualdade de condicións os seus fillos a determinado tipo de actividades extraescolares, non? Por lo tanto, posiblemente hai algúns destes apartados que haxa tamén que revisar e dotar debidamente económicamente para poder en anos vindeiros poder dar unha oferta mellor e máis completa. E por último, con respecto ao que serían propiamente as actividades extraescolares, eu sei que esta é unha proposta un pouco híbrida, non? E para mí incluso contradictoria, non? Contradictoria con respecto ao que defendemos como modelo. Eu creo que debería ser a Xunta de Galiza que tivera unha oferta conxunta para todo o país de actividades extraescolares. E sería ótimo esas economías de escala que falaba antes a nivel do Concello, non lle quero contar como serían a nivel do conxunto do país, non? En calquera caso, mentras eso non é así, desde logo eu prefiro que leve a batuta disto o Concello que as AMPAs, e ademais as AMPAs cada unha no seu centro correspondente. Por lo tanto, grazas polo apoio, e agora o que agardo que se poida materializar este acordo que imos tomar hoxe. Gracias, Rubén. Algo que engadir, Gonzalo? Sí, señor Cela, quería que me contestara realmente. Sí. Creo que a pregunta que fai o señor Muiños é moi oportuna, porque posiblemente o texto da resolución do acordo pode inducir a erro, non? Nós non estamos falando de que sí ou sí isto hai que externalizalo, como saberán, e polas nosas intervencións en múltiples puntos neste pleno, non somos uns ardos defensores da xestión directa, non? Se o Concello de Santiago tivera mecanismos para ter unha xestión directa de todo o programa, pois mellor que mellor. Se non pode ser da xestión das actividades propias directas, pero sí que pode ser o diseño do programa global, pois por suposto que se os técnicos do Departamento de Educación poden facer ese traballo, por suposto que non se externalice. O que plantexábamos aí era simplemente que se poida viabilizar, e entendemos polo coñecemento que temos das limitacións de personal do propio departamento que agora mesmo, como pasa xa cas actividades de conciliación, o único mecanismo sería por esa vía, pero se o diseño do que sería o proxecto global se pode facer desde o departamento, desde logo que non se externalice. Gonzalo, queres engadir algo? Sí, que tal como estaba realmente redactada a proposta de resolución, podía dar a entender que así nos o pensamos de que realmente o que se estaba buscando era convocar un concurso para que algunha empresa se externalizara quen fixera así o programa. Nos coidamos eso, que dentro da nosa casa hai técnicos suficientes para elaborar este programa. Nada máis, xa quedou agora clarexado. Gracias. Nada, está todo moi ben, grazas. Concha. Perdón, Manolo. Non. Como te vi animada, Concha. Claro. Non, simplemente comentar que efectivamente cando se fixo público o programa de conciliación de Nadal xa se deu conta dos días, das condicións, é dicir, todos os datos, é dicir, que eso é público, non é que yo comentáramos nos a Federación de AMPAs, é unha cousa que é pública. É certo que vai a Xunta de Goberno de mañá e vai ir a anterior, por diferentes razóns non pudo chegar, sairá mañán publicado, pero quero decir que xa é público, que está feito a mediados de novembro, cun mes de antelación, e sobre todo do que se pretende dar tranquilidade aos pais e as nais, as familias. Respecto da descentralización,
Créame o señor concelleiro que o intentamos en varias ocasións, pero nas ocasións que o comprobamos a demanda existente en algún deses centros que comentaron, pois non chegaba a 6 alumnos. Entonces resulta absolutamente moi pouco rentable do uso de diñeiro público abrir un centro escolar para atender a 6 cativos e cativas. Polo tanto, nós no momento en que teñamos unha garantía de demanda o vamos a abrir, porque estamos encantados de facelo. É dicir, que se abrimos Fontiñas e abrimos Raíña Fabiole, porque temos unha demanda consolidada que aumenta incluso cada ano. En cambio, en outros lugares, pois, o temos feito en Quisas, vamos a volver a facelo este ano, pois nos encantaría que houbera, pero lamentablemente até agora non existe. E despois eu insisto que eu son partidario de planificar e que o faga o departamento e que podamos mellorar o servizo tanto de conciliación como un programa de actividades extraescolares, pero me gustaría, e eu creo que son conscientes da propia realidade do departamento e do coste orzamentario que tería programar e organizar e xestionar un programa integral de actividades extraescolares. Non me refiro ás de conciliación, me refiro ás extraescolares. A min me encantaría, pero o volume de recursos que teríamos que destinar tería que ser unha decisión que tomáramos como goberno, incluso como pleno, porque é unha cantidade moi importante. Hai concellos como Coruña e outros que se organizan a través dunha dotación económica fixa que se dá ás federacións de AMPAs, e son as propias AMPAs as que organizan en torno a unha cantidade concreta, pero a min non me parece nin a mellor maneira de facelo, nin que teñan garantías de calidade. Por lo tanto, vamos a estudialo e vamos a buscar algún tipo de alternativa para facelo realidade. Bueno, señor secretario, pasamos logo a votación. Votos a favor da proposición para crear un programa integral de actividades escolares, conciliación, proposición do BNG. Gracias. 3, 9, 12, 14. Abstencións. Gracias, 9. Non hai 14 máis 9 de 23, faltan 2. Falta a Branca, non maneira. Falta Branca e falta... O punto número 9 a proposición do PSOE sobre o desenvolvemento do dial de conexión co novo enlace a P9 hacia a Cultura entre a avenida de Manuel Fraga e Ibarne e a rúa dos Sandino. Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. O pasado 5 de outubro se formalizou o convenio entre a Administración Xeral do Estado, a Xunta de Galicia, a Axencia Galega de Infraestructuras, a Fundación Cidade e Cultura de Galicia Autopista do Atlántico para a construción dun novo enlace de autopista AP9 de acceso a Santiago de Compostela e ao complexo da Cidade da Cultura. En virtude deste convenio, o Ministerio de Fomento comprométese a executar e financiar con 4,2 millóns de euros as obras do novo enlace, que unha vez rematado vai quedar integrado na concesión da autopista, polo que vai ser conservado e explotado pola sociedade concesionaria da AP9. Do mesmo xeito, a Xunta de Galicia vai poñer a disposición do Ministerio de Fomento os terreos dos particulares que resulten necesarios para a construción do novo enlace, para o que vai ter que efectuar as expropiacións que se valoran en aproximadamente 0,3 millóns de euros. Pola súa parte, a Fundación Cidade da Cultura vai por a disposición do Ministerio de Fomento os terreos da súa titularidade que sexan necesarios para a execución das obras. Este novo enlace entre a autopista AP9 e o complexo da Cidade da Cultura vai cumplir dos obxectivos. Por unha banda, ter unha conexión directa entre estas dúas infraestructuras que son estratégicas para a nosa cidade e que a través dese novo enlace se poda acceder á nosa cidade de Santiago de Compostela. Na actualidade, o complexo da Cidade da Cultura dispón dunha única conexión directa que se estrutura directa co casco urbán de Santiago. Dita conexión está conformada pola avenida de Manuel Fraga e Ibarne, que partindo da ubicación prevista para o novo enlace coa AP9 vai desembocar na Rúa das Fontes do Sar e vai conectar co barrio de Fontiñas no seu borde sur.
O Grupo Municipal do PSDG-PSOE considera que esta única conexión da cidade de Santiago de Compostela con este novo enlace da P9 non aproveita en toda a súa potencialidade as oportunidades que supón a construción do mesmo. Se o pexón vixente, redactado e aprobado por un goberno de progreso, PSDG, PSOE e BNG, contemplaba unha segunda conexión entre a cidade da Cultura e o barrio de Sar, conectando con mesmo na Rúa do Sandino, que estamos a falar aproximadamente de 650 metros de longitude. Este novo vial entendemos que é moi importante para zonas da nosa cidade como Sar, como Angrois, Arins, Oeixo, Santas Mariñas. Os veciños destes lugares non só contarían con acceso máis directo á cidade da Cultura, senón que tamén disporían dunha mellor e máis accesible conexión co autopista P9, descargando de tráficos percorridos actuais e, polo tanto, cumprindo o segundo obxectivo previsto no convenio que citamos ao principio desta exposición. Por todo iso, nos presentamos para a súa aprobación que por parte do Concello de Santiago de Compostela se desenvolvan todas as xestións precisas, tanto por propia iniciativa como instando a outras administracións, para que se proxecte e execute un novo vial previsto no Pexón e que conecta a Rúa do Sandino co complexo da Cidade de Cultura e co novo enlace da autopista AP9. Moitas grazas. Gracias, Paco Reyes. Señor Rubencela, a súa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Para o BNG, o acceso á cidade da Cultura dende a autoestrada AP9 nunca foi, e non o é agora, prioritario, non? Si que o é, pola contra, a execución da obra do enlace orbital entre a conexión da autoestrada AP9, a autovía de Lavacolla e a Nacional 550. Deste xeito, esta actuación que propón o Grupo Municipal do PSOE, o que sí que fai é complementar o convenio asinado en outubro entre o Estado, a Xunta, a Axencia Galega de Infraestructuras, a Fundación Cidade da Cultura e a Autoestrada do Atlántico, polo que Fomento se compromete a executar e a financiar as obras para a construción dese novo enlace da autoestrada P9 de acceso en Santiago á altura da Cidade da Cultura. Para nós, sin ser isto unha prioridade, o que sí que é certo que unha vez que se vai a facer esa obra, ou polo menos previsiblemente se vai a facer, o que non nos parece correcto é que se enfoque como unha entrada e saída da autoestrada á Cidade da Cultura, sino que creemos que como se debe enfocar é como unha entrada e saída nova a Santiago de Compostela, non? E polo tanto, pois é importante que esa entrada e saída pois dea unha boa comunicación pois a barrios como Dangrois, a Santa Mariñas, a Arins ou o barrio de Sar, non? E nese sentido, pois a actuación que propón o Grupo Socialista, que por outra parte pois xa estaba recollida no propio planeamento do Concello, pois parecenos a caída. Moitas gracias, señor Agustín Hernández. Moitas grazas, e permítame facer en primeiro lugar unha pequena reflexión. A verdade é que nós estamos aquí para facer oposición constructiva, créanme, ao goberno, e non a un grupo minoritario, cada vez máis minoritario, da oposición. Non sei, a verdade, señor Reyes, se o Partido Socialista é progresista ou foi. A verdade é que dame absolutamente igual, pero o que podo constatar é que son cada vez menos. E a vista está, bueno, é certo, a vista non todos están, pero eso tamén está a vista. Xa entrando no tema, a verdade é que dende o Grupo Popular valoramos a proposta que presenta o Grupo Socialista porque somos conscientes de que de cara ao futuro é preciso completar o novo enlace da AP9 coa Cidade de Cultura que está a impulsar a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento. Non é unha proposta nova, como suliñou o portavoz, posto que está recollida na revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal do ano 2008. A proposta que trae o Grupo Socialista refírese, por certo, a un tramo da estrada AC261 que é actualmente de competencia municipal dende a ponte de Marzana ata a ponte do Sar, e que, por certo, sigue a espera polas milloras no seu firme e beira rúas acordadas por unanimidade hai un ano neste mesmo pleno a instancias dunha moción do Bloque Nacionalista Galego. Por tanto, pois aproveito para lembrar esa moción e pedir o seu cumprimento. Con todo, neste momento, consideramos que a prioridade é executar o enlace da P9 e, pois, congratulámonos dende o noso grupo coa aprobación hoxe mismo do decreto por parte da Xunta de Galicia de expropiación dos terreos adicionais necesarios para completar a actuación que está recollida nun convenio asinado entre o Ministerio de Fomento, a Consellería de Cultura e a Consellería de Infraestructuras.
É esta unha actuación de gran relevancia que supone un investimento cifrado en 4,2 millóns de euros e que camiña firme para o seu inicio ao longo do vindeiro ano 2017. Concordamos co Grupo Socialista na conveniencia de que o Concello vaya adiantando tamén noutras actuacións que axuden a complementar as actuacións xa en marcha, como poidera ser este acceso dende o Gallais ata o vial do Sar. Porque efectivamente trátase de unha nova vía recollida no Plan Xeral entre o Sistema Xeral Viario da cidade que lle asigna a Xunta de Galicia. É certo que no Plan Viario Comarcal aprobado pola Xunta de Galicia ese vial aparece recollido dentro dos viais de competencia municipal, pero nos creemos que en todo caso compre acordar o seu desenvolvemento para que poida ser unha realidade coa fórmula e coa participación que se estime máis convinte e, por suposto, se é posible, coa participación da Xunta de Galicia. Mesmo sería interese formular a prolongación deste trazado de conexión da AP9 co barrio de Sar cunha nova vía recollida tamén, por certo, no Plan Xeral de Ordenación Municipal e asignada, esta sí, a Administración Municipal, que lle dé a continuidade dende o cruceiro de Sar ata Lamas de Abade e que permita conectar coa AP9 tamén e facer unha conexión máis efectiva coa SC11. Con todo, este plantexamento debería levarnos a todos a considerar que estamos ante unha proposta ben intencionada, pero que se debería enmarcar nunha estrategia global en orde a priorizar de forma aceitada todas as infraestructuras viarias pendentes neste Concello. Esa estrategia global foi a que defendeu o Grupo Popular hai máis dun ano, o 7 de setembro de 2015, neste mesmo pleno, baixo o nome de Pacto Institucional polas Infraestructuras e que foi, por certo, aprobado cos únicos votos do Partido Popular, pero aprobado, aínda que coa abstención dos demais grupos. Aquela proposta, que o Goberno faría ben en cumprir, sinalaba que o Pleno do Concello de Santiago insta ao Goberno Municipal a dar os pasos necesarios para articular unha proposta realista, posible e axustada ás necesidades da cidade, coa finalidade de establecer un pacto municipal polas infraestructuras que fixe as actuacións prioritarias na materia e que sexa asumido polo conxunto das forzas políticas representadas na corporación. A proposta que presenta hoxe o Grupo Socialista ven a poñer de manifesto a conveniencia e a oportunidade dun referente no que enmarcar as grandes actuacións en materia de infraestructuras, a súa priorización e tamén o seu desenvolvemento. Pero, como Goberno, o mesmo que en tantas outras cosas sigue sin cumprir os acordos do Pleno e non asume o seu papel na planificación do futuro da cidade, fai que xurdan este tipo de iniciativas. Porque resulta evidente que non se está a traballar na posta en común dos grandes proxectos da cidade, fixando as prioridades e os pasos a dar para a súa consecución. Santiago é evidente que ten aínda moitas infraestructuras pendentes na súa planificación que compre analizar, que compre priorizar e xestionar en función dos avances acadados e das propias necesidades con criterios de racionalidade, de mobilidade, en definitiva, de eficacia e de eficiencia na procura do interese xeral. E para iso, o mellor sería articular e fixar unha proposta conxunta coa participación de todos os grupos para garantir un acordo estable, duradeiro e tamén financiable. Iso é o que nos propuxemos a través do Pacto Institucional polas Infraestructuras, un acordo que evitaría os continuos debates sobre a prelación na asunción de determinados proxectos. Por eso, inda que valoremos a proposta do Grupo Socialista, que mesmo coidamos que podería incluir a continuidade do itinerario desde o cruceiro do Sar ata Lamas de Abade, ímonos abster por considerar que o desenvolvemento de novas vías estruturantes debería facerse no marco dun plan institucional polas infraestructuras que o Goberno debería poñer en marcha, tal e como abordou o Pleno por proposta do noso grupo hai máis dun ano. Moitas grazas e máis nada. Gracias a usted, señor Duarte. Boas tardes de novo. Tendo moi claro que a autopista a AP9 para esta cidade supón unha gran axuda para a mellora da mobilidade dentro da cidade polo seu carácter de vía de circunvalación e desafogo do tráfico no centro da cidade. Entendemos que a inversión ou a actuación prioritaria que esta cidade demanda, tal e como decía o compañero Rubén Cela, é precisamente o orbital, e creemos que aí deben de ir dirixidos os máximos esforzos por parte deste goberno municipal, porque entendemos que sí melloraría as condicións das áreas industriais do norte da cidade. É certo que esta conexión no entorno da Cidade de Cultura, conexión que para nós é unha conexión que facilitaría o tráfico e a accesibilidade ao entorno do barrio de Fontiñas e do barrio do Sar, o enlace da AP9 Sar-Fontiñas, é algo que está contemplado no Plan Xeral e que entendemos que axudará a mellorar a mobilidade e a
desafogar a entrada de vehículos ao centro da cidade por ter unha vía alternativa. Entendemos que debemos de facer as xestións necesarias ca Xunta de Galicia para impulsar a colaboración no desenvolvemento desta vía, tendo claro que os esforzos deben de estar dirixidos a mellorar a comunicación no entorno do orbital, as áreas industriais, pero creemos que esta vía é unha demanda da cidade para mellorar a mobilidade, aínda que non teña o carácter, como decía anteriormente, de outras prioridades. O noso apoio a esta iniciativa e desde aquí o compromiso do Goberno Municipal de xestionar co resto de administracións que poderían ter competencias no desenvolvemento desta vía, porque supón unha gran millora na mobilidade para o barrio de Sar e tamén, como decía, este vial Sar-Fontiñas para o barrio de Fontiñas. Moitas gracias, Jorge. Señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde, pois como fixen noutra intervención vou empregar parte do tempo da miña quenda para unha cuestión de orden, co permiso do presidente da corporación. Home, me gustaríame decir que leccións do Partido Popular, no que fai referencia ao número de concelleiros, poucas ou ningún. Mire, que non se voceiro do Partido Popular foi hai pouco alcalde desta cidade, o terceiro en 4 anos. Por certo, ocupaba o número 25 da lista electoral do Partido Popular, polo tanto, o Partido Popular sí que sabe de correr a lista electoral, sí que saben de iso. E o señor alcalde, insisto, o terceiro en 4 anos, foi acompañado de 9 concelleiros non electos, é dicir, non lles resultaba dabondo a súa lista electoral, tiveron que nomear 9 concelleiros electos. Por certo, o mesmo número de concelleiros electos que teñen neste momento. Non sei se terá que ver unha cousa ca outra, non? Por outra banda, con respecto á paralización de infraestructuras, pois non imos facer agora o debate, pero digo eu que alguna responsabilidade tería quen foi conselleiro de infraestructuras e medio ambiente en os gobernos do Partido Popular na Xunta de Galicia entre o 2009 e o 2014. Dito isto, entro no debate que nos ocupa verdadeiramente. Quero agradecer a aqueles grupos pois que apoian a nosa proposta, compartir efectivamente a importancia que nós tamén lle damos ao remate do orbital, compartir tamén os argumentos empregados polos tres, tanto polo Bloque Nacionalista Galego como por Compostela Verde, por suposto polo Partido Socialista, que estamos aproveitando unha oportunidade que se ten presentada e que, dende logo, o máis importante desta obra vai ser efectivamente o descargar de tráficos percorridos actuais e, polo tanto, servir de entrada e de saída á cidade para unha parte moi importante dos nosos veciños e veciñas. Polo tanto, insisto, moitas grazas polo apoio e boa tarde. Moitas gracias. Algo que engadir, señor Rubén Cela, señor Agustín Hernández. Bueno, a verdade é que simplemente para facer algo de historia, a verdade é que os compañeiros máis eu que estamos aquí demos no seu día un paso ao frente para resolver un problema que tiña esta cidade como consecuencia de erros propios e de erros alleos, fomos quen de dar o paso bastante máis rápido do que parece que pretende dar o paso agora ao Partido Socialista, pero nada máis. Moitas grazas. Señor secretario, se pasamos a votación. Votos a favor da proposición do Grupo Socialista sobre o enlace coa P9. Votos a favor. Gracias, 14. Abstencións. Gracias, 9. Moi ben, queda logo aprobada. Entraríamos ahora... tendo en conta que, por acordo de Xunta de Portavoces, retírase da orde do día a declaración institucional do punto número 13, un mellor estudo e poder aproximar posicións, entraríamos agora no que é o paquete de accións de contas e quedaría un punto dentro do apartado das proposicións, que sería o da comparecencia da concelleira Marta Lois a petición do Partido Popular. O punto D sería a dación de conta dos reparos efectuados pola intervención ao primeiro semestre do exercicio 2016. O punto 11 sería a dación de conta do informe de execución orzamentaria do terceiro trimestre do 2016. E o punto 12, a dación de conta das resolucións da alcaldía, das concellarías delegadas e acordos da Xunta de Goberno da cidade.
que, como sempre, están a disposición dos homes e mulleres desta corporación. Eu sería partidario, se non teñen problema, en rematar este apartado ca comparecencia de Marta Lois e logo facer unha parada, señor secretario. Sí, sí, vale. Entón, pasaríamos a comparecencia da concelleira delegada de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo acordada na sesión plenaria ordinaria do 20 de 2016. En principio estaría a xustificación da petición por parte do Partido Popular. Quen a vai facer? Vale. Grazas, alcalde. Boas tardes a todas e a todos. O noso grupo ten solicitado a comparecencia da Concelleira de Igualdade, Desenvolvemento Económico e Turismo para que poida informar das actuacións levadas a cabo desde o Concello dirixidas a promover e impulsar a actividade turística do ano e medio, de case máis xa de ano e medio que levamos de mandato, e sobre todo para coñecer as previsións que o Goberno manexa para o ano que ven e para os anos que restan ata o horizonte do ano santo 2021. Porque, baixo a nosa consideración, nestes 12 meses de goberno de Compostela aberta, non hai ningún avance do Departamento de Turismo que nos permita decir que se está traballando nas cuestións que ocupan e preocupan ao sector. Segundo o seu propio programa, Compostela Aberta ia hacer unha auditoría cidadá do plan estratégico que vende a rematar no 2015, ia crear un foro multisectorial do turismo, ia crear un observatorio do turismo. Tres ideas que, baixo o noso punto de vista, eran positivas e que levan a pensar que, efectivamente, para marcar directrices de política turística, un ten que coñecer un balance do que se fixo ata agora, rodearse doutros para recibir experiencias, problemas, preocupacións e ideas en xeral, e finalmente hai que ter un instrumento que permita seguir a evolución do que se está a pasar para seguir implementando melloras ás solucións ás cuestións que vayan surdindo. Pois ben, nada disto se fixo neste tempo. Non hai auditoría, nin sequera temos un balance do ano 2015 turísticamente falando. O foro limitouse a reeditar a versión do Consello Municipal de Turismo e o Observatorio segue a ser por analoxía, entendemos, o convenio co CETUR. Que preocupa a Santiago? Pois a Santiago lle preocupa a política aeroportuaria. E teño que recoñecer que tiña escrito unha breve intervención neste senso, pero que non vou a dicir nada ata oír a súa comparecencia, na que espero explique a política aeroportuaria de Compostela Aberta para a nosa cidade. Que lle preocupa tamén ao sector? A moratoria de hotéis. E tamén un dos puntos destacados do programa de Compostela Aberta. De momento, parece que a moratoria segue, pero non deixamos de ver como establecementos de hostelería e restauración, mesmo con amplos aforos, seguen abríndose na cidade histórica. Acaso a presión turística só aportan os hotéis? Compostela Aberta di no seu programa que vai penalizar a especulación sobre os prezos do casco histórico e fomentar o lugar dos baixos comerciales para ofrecer un novo modelo turístico, un modelo de restaurantes e tendas de souvenir, polo visto nestes anos. Que accións fixeron encaminadas a este fin? É un plan estratégico. O Concello organiza vende organizar en setembro unha primeira xornada que, segundo a propia presentación do alcalde, pretende ser o arranque para empezar a falar dun novo plan estratégico. E sinto, señora Lois, pero non sentimos vergoña allea a comprobar que nesta xornada, a menos de 24 horas do seu inicio, non tiña un programa pechado. Eso sí, sabíamos de 3 convidados que viñan a falar como expertos en diferentes campos do turismo, un do Concello de Barcelona, un de Generalitat de Cataluña e unha persoa da FEM. E nos preguntámonos, é Cataluña e Barcelona concretamente o espello no que mirarse? Barcelona e Santiago teñen algo que ver? Realidades e problemáticas absolutamente distintas. Non sería mellor ir a mirar cidades semellantes a nosa, algunha das cidades patrimonio, San Sebastián, Burdeos? Temos algún complexo con Cataluña? Mesmo a señora concelleira estivo nunha xornada sobre turismo urbano en Barcelona fai uns días compartindo experiencias con outras urbes europeas de dimensións moi diferentes a Santiago e realidades máis diferentes aínda. Ter un documento que redefina os retos e as accións para cada é fundamental, chámese plan estratégico, de acción, folla de ruta, pero tampouco vayamos a perder o norte. Incolsa ten técnicos cualificados que de seguro poderían avanzar moito nun documento destas características, porque ninguén mellor que eres viron e coñecen a evolución da cidade. Que experiencias novas achegaron vostedes nestes primeiros 17 meses? Pois sinto, pero somente atopamos 2. Pokémon Santiago, aplicación de Pokémon Santiago e Santiago Territorio das Mulleres. De verdade vostede cree que era necesaria a aplicación Pokémon Santiago? Ten calculado cantos turistas máis viñeron grazas a ela? Ten calculado cantas persoas máis coñeceron o extenso territorio cidadán por esta aplicación?
Canto foi o importe destinado a ela? En que términos de rentabilidade cree realmente vostede que serviu de algo? Porén, citas culturais que xa tiñan unha impronta da cidade, desa cidade que pretendemos que sea un destino de turismo cultural, que xa contaban cun público fiel, como decía, que agrandaban a nosa imaxen, foron eliminadas da raíz, sin máis. Porque sí que isto é verdademente un exemplo de transversalidade. Esa que tanto lles gusta a vostedes falar. Eventos que serven para traer público á cidade ao tempo que os propios veciños e veciñas gozan dunha senda cultural, social, de ocio de alto nivel. É de todos coñecido que os números cuánticos en Santiago 2016 foron récord de turistas, de peregrinos, de pernoitas, de viaxeiros aeroportuarios. Pero vivimos da inercia e non podemos permitirnos o luxo de perder a iniciativa, de ir adiantándonos o que vai a vir. Este ano tivemos eventos importantes como Guomes, congresos de máis de 3.000 personas. Son todos números claros, pero que grazas aos compromisos acadados polo Partido Popular no seu mandato. Que teremos nos vindeiros anos? O Guome, señor alcalde, asinou vostede, non sei baixo a fórmula xurídica, pero, bueno, asinou vostede. Pero saberá perfectamente quen o deixou preparado, non fai falta. Sí, o sei, sí. Sí. E a pasta tamén. A pasta Sabemos tamén, sí. que para cada evento de alto nivel internacional hai que traballar o medio e longo prazo, sen descuidar as oportunidades que poidan ter. Por iso, non poden vostedes caer na autocomplacencia, xa vemos que sí. Estes datos son produto dun traballo longo, de longo percorrido, das diferentes administracións, local, autonómica, estatal, xunto evidentemente co sector privado. En este sentido, se houbera unha tarefa que compete exclusivamente ao Concello, sería a de reter a eses turistas e visitantes máis tempo nesta cidade, ser anfitrións, ofrecer argumentos para alongar a estadía e seguir creando a necesidade imprescindible de coñecer Santiago e fidelizar aos turistas e visitantes. E como non percibimos no seu traballo, no traballo en xeral deste goberno, pois ningunha destas actuacións, esperamos respostas concretas ás preguntas concretas que formulamos na solicitude presentada hai máis dun mes, co que espero que entre viaxe e viaxe, que últimamente parece que vostede adoita facer turismo, tivera tempo para reflexionar e preparar a súa intervención. Nada máis, moitas grazas. Marta Lois, Sí. 10 minutos para a súa comparecencia. Vale, boa tarde, señor alcalde, boas tardes, compañeiras e compañeiros da corporación. O Partido Popular plantexa 11 preguntas na súa solicitude da miña comparecencia no Pleno Municipal e, bueno, como comprenderán, en apenas 10 minutos tratarei... Marta, baixa un poquinho o micro para que se che escoite, pero non se escoita. Non se escoita. Decía que nesa petición de comparecencia se levan a cabo 11 preguntas na solicitude e que vou a tratar de facer unha síntese porque non vou a poder entrar polo miúdo en cada unha das preguntas. Pero casi todas as preguntas xiran en torno ao turismo e vou tentar contestalas contextualizando dende unha doble vertente. Por unha banda, atendendo as reflexións necesarias de fondo para pensar hoxe o turismo en Compostela e, por outro, describindo tamén a situación turística actual, cos obxectivos que fixamos e as estrategias que pretendemos desenvolver ou que estamos desenvolvendo para conseguilos. En primeiro lugar, para o grupo de goberno é prioritario pensar a cidade e o turismo dunha maneira unitaria, asumindo que non se pode concibir a actividade turística á marxe da cidade. Porque o turismo non é un sector económico, unha industria pechada e independente, sino que forma parte dunha realidade múltiple e transversal, que incide precisamente no conxunto da cidade e que afecta a vida económica, pero tamén a vida social, cultural e territorial. De alguna maneira, cando falamos dos turistas, das turistas, dos visitantes, que son tamén cidadáns e cidadánas temporais da cidade, que fan un consumo específico según os seus intereses e a duración da súa estancia. Polo tanto, as políticas municipais de turismo na actualidade deben incluir de forma evidente a prioridade tamén de xestionar os impactos dos fluxos turísticos, impactos que se poden valorar en termos ambientais, en termos de mantemento, de inspeccións, de seguridade. E, polo tanto, deben orientarse estas políticas municipais de turismo tamén hacia a necesidade de innovar en formas de coordinación, de coproducción destas políticas, tamén con distintos axentes e con distintas administracións públicas. Polo tanto, dende este marco máis amplio, os retos da xestión do turismo son retos, reitero, de cidade. Debemos un pouco superar, ir máis alá da discusión de falar do modelo turístico para centrarnos máis na construción da cidade desexada. Compostela é unha cidade, como sabedes, que se distingue
pola continua capacidade de sorprender no marco da cultura, da música, do camiño, do coñecemento das persoas. E todos estes ámbitos son motores da cidade e do seu territorio. A actividade turística segue contribuindo, sen lugar a dúbidas, ao éxito económico de Santiago, pero debe facelo tamén aportando na mellora da calidade de vida da veciñanza, con mantemento dos espazos e os barrios da cidade. Este é, polo tanto, o marco de reflexión que Compostela Aberta, o Grupo de Goberno, desexa imprimir sobre a base do impulso do turismo. Pero, por outra banda, é preciso atender os datos dos que dispoñemos desde este ano e que amosan que 2016 está sendo un gran ano, dende que imos a conseguir probablemente os obxectivos marcados dende Turismo de Santiago. E vou asinalar algúns deles. Ata setembro levamos 1.096.743 pernoctas, un 6,3% máis que o ano pasado. É o mellor dato na serie histórica do INE, mesmo por riba dos datos do ano santo de 2010. Imos camiño de superar claramente o obxectivo de 1.300.000 pernoctacións. O aeroporto de Santiago, señora María Antón, suma ata outubro 2.160.834 pasaxeiros e pasaxeiras. Falamos, en este caso, dun 9,3% máis que o ano pasado. Pero o máis relevante é que supón un aumento de 36.102 persoas respecto ao ano 2011, ano no que se conseguira o récord do aeroporto ata o momento. A falta apenas de 2 meses, imos camiño de lograr o obxectivo de Turismo de Santiago, de rondar os 2.500.000 por primeira vez na historia do aeroporto de Santiago. Este ano 2016 xa é o ano con maior número de persoas que fixeron o camiño de Santiago da historia, superando o récord que tiña o ano santo de 2010. Estamos tamén en liñas de acadar o obxectivo das 280.000 compostelas entregadas ao ano. Estas cifras, señora Antón, dan conta claramente que estamos vivindo un gran ano dende o punto de vista turístico, con máximos históricos en diferentes indicadores. E estes datos son en boa medida consecuencia do traballo que facemos tamén dende Turismo de Santiago, na promoción da cidade como un destino internacional de calidade. Na promoción, neses viaxes que vostede di que fago de turismo, son viaxes de traballo e viaxes de promoción. Polo tanto, reflicten o compromiso do Goberno municipal co sector turístico de Santiago e que efectivamente é un dos piares da economía da nosa cidade. Pero estes datos, como tamén ben decía vostede, non nos fan caer na autocomplacencia. Por iso estamos traballando na elaboración dun plan estratégico de turismo que concrete os principais obxectivos e liñas estratégicas para os vindeiros anos co horizonte do ano santo 2021. Este documento será resultado dun traballo participado e non só estará aberto á participación dos diferentes grupos municipais, senón que é máis importante, estará aberto a toda a participación do sector turístico, pero tamén da cidadanía en xeral, a través do Consello Municipal de Turismo da cidade. Esa é a nosa intención. Temos que lembrar, como lembra, que o 27 de setembro de 2016 constituíuse o Consello Municipal de Turismo, que levaba sen reunirse nesta cidade dende xullo de 2010, casi 6 anos. Con anterioridade tamén mudouse o regulamento e fixose un regulamento para que a participación fose máis inclusiva. En calquera caso, máis alá dos obxectivos específicos e das estrategias concretas que se marquen nese plan, a nosa intención nos vindeiros anos é desenvolver unha estrategia de turismo en Santiago moito máis ordenada e sostible, que permita construir ese modelo de cidade, esa cidade desexada, que reduzca a estacionalidade actual e que aumente tamén a estadía media, poñendo en valor os múltiples atractivos que ten Compostela e que en moitos casos tamén quedan ocultos pola sombra da catedral. Ben, froito dese interés, e como vostede sinalou, non vou abondar, sí que se celebraron, como ben sabe, as xornadas do Foro Santiago Turismo Ordenado, que foron unhas xornadas para abrir, para impulsar ese debate, crear un diálogo, un espacio de reflexión sobre a promoción dun turismo ordenado e sostible. E tamén asistimos, sí, señora María Antón, asistimos a Barcelona, convidados a un encontro internacional de cidades sobre a xestión do turismo urbano, e participamos nunha mesa con cidades da nosa escala e cidades maiores
actores nunha mesa onde estaba tamén representada a cidade de San Sebastián, onde estaba representada a cidade de Barcelona e a cidade de Ámsterdam, onde aprendimos boas prácticas, onde compartimos problemas e desafíos e, polo tanto, donde fomos a trasladar tamén cales son os problemas, retos, desafíos da xestión do turismo nunha cidade tan importante como Compostela. Tratando de contestar de maneira máis pormenorizada ás preguntas, que obxectivos concretos formulamos como Goberno para a acción turística? Os obxectivos concretos van a vir definidos por o plan estratégico no que, como decíamos antes, se está traballando. Pero o obxectivo final que se persigue é o que acabo de apuntar, transformar a estrategia turística da cidade. No ano 2017 contaremos cun novo plan estratégico de turismo para a cidade. O Goberno municipal comprométese a debatir, a consensuar o documento no marco do Consello Municipal de Turismo. Cales, respecto ás accións que se teñen acometido no Concello no actual mandato na procura de recuperar o peso do turismo nacional e incrementar a internacionalización, voulle sinalar a longa ou importante lista de actividades que levamos facendo dende Turismo de Santiago. Desenvolvéronse neste ano múltiples accións que sería imposible explicar aquí en un minuto. 11 feiras internacionais, 8 en Europa, 2 en Asia, 1 en Estados Unidos, 12 fan trips e press trips, 8 presentacións propias, 7 workshops. Ademais, co Grupo de Cidades Patrimonio da Humanidade participamos en 14 feiras internacionais, en 24 presentacións domésticas internacionais. O vindeiro luns hai unha presentación do documental de Santiago de Compostela para Cidades Patrimonio da Humanidade. En calquera caso, a maiores desto, os datos do INE ata setembro apuntan dúas cousas relevantes en relación á pregunta. Por unha banda, sumamos 569.659 pernoctacións domésticas, que representa un crecemento do 5,2% respecto ao ano pasado, sendo ademais a mellor cifra dende o 2012. E, por outra banda, sumamos 527.084 pernoctacións internacionais, que representa un crecimento do 7,6%, e vai camiño de marcar un novo récord histórico que precisamente o do ano pasado. Respecto aos estudios e xestións se teñen feito dende o Concello e con que resultados, decirlle a representante do Grupo Municipal do Partido Popular que coñece respecto á política aeroportuaria e as relacións coas compañías aéreas. Vostede coñece ben, ou debería coñecer, a importancia que ten tamén a discreción en esta materia e, polo tanto, neste tema comprenderá que manteñamos a discreción necesaria debida para poder crear un clima de confianza coas diferentes compañías. Pero, en calquera caso, podo decirlle que en Turismo de Santiago hai unha estrategia definida de traballo respecto ao aeroporto de Santiago, que está amosando, como ben vostede sabe, bons resultados. Por exemplo, en 2016 lograse rondar... Marta, como a primeira quenda son 10 minutos e a segunda quenda son 10 minutos, acabas de finalizala, se queres podes seguir contestando as preguntas e logo se detraen da segunda quenda de intervención. Vale. No 2016 lograse rondar por primeira vez os 2,5 millóns de pasaxeiros e pasaxeiras, superando o máximo 2011. De cara a 2017 confiamos en que se podan consolidar estas cifras. Neste sentido, tamén cabe destacar a boa nova que se presentou públicamente onte, a importancia da chegada dunha compañía aérea como Lufthansa, un fito que supón un gran paso tamén para o aeroporto de Lavacolla. Cantas conexións e con que resultados se teñen levado a cabo para a celebración de eventos e congresos? De novo, é imposible resumir en menos de un minuto as múltiples accións que se desenvolven. Solamente vou mencionar o WOMEX, o impulso político que lle deu este goberno. Non me vou a meter aquí se algunha ex-compañeira do Partido Popular que tiña ese contrato en riba da mesa tivo interés en desestimalo no seu momento, e como foi a vontade do grupo de goberno sacalo adiante coa grande colaboración da Diputación da Coruña e en menor medida da Xunta de Galicia, que quede claro, polo tanto, tamén aquí. Outro evento importante de gran interés turístico no marco do turismo e congresos foi a celebración de Semergen no pasado mes de outubro. Vou rematando. Que liñas? Sí? Vale. Vale. Que liñas de acción se teñen desenvolvido e se van a desenvolver para tratar de ampliar as pernoctas? Bueno, en Turismo de Santiago, como decíamos antes, estamos traballando arreo no deseño de novos produtos turísticos encaminados directamente a conseguir aumentar a estadía media na cidade, e precisamente un dos nosos obxectivos. Iremos presentando tamén estes produtos no seu momento.
Respecto ás solicitudes que se teñen presentado para a autorización de licencias de novos establecementos hostaleiros dende a moratoria acordada, a suspensión dos usos hosteleiros e residencial comunitario foi aprobada, como ben saben, na Xunta de Goberno do 27 de novembro de 2015 e publicado no DOGA o 3 de decembro. Dende o 27 de decembro presentáronse 7 licencias, 3 de hotéis, 2 de hostal e pensión e 2 de apartamentos turísticos. Que medidas se adoptaron dentro do Concello para potenciar a oferta conxunta dos concellos de área Santiago? Limítome a decir que dentro do Concello continuamos a traballar normalmente en área de Santiago en colaboración cos concellos que voluntariamente se adheriron e a posible incorporación de outros concellos é unha decisión e competencia dos concellos interesados, non do Concello de Santiago. E, para pechar, cantas grabacións na cidade se teñan autorizado dende a Film Commission e que previsións se manexan para o futuro? A Santiago de Compostela Film Commission non ten a función nin a capacidade para autorizar ningunha grabación na cidade. A súa función é dobre, promocionar a cidade como destino audiovisual e tramitar os permisos precisos ante a administración ou entidade a que en cada caso lle compete autorizar a grabación. Polo xeral, as ocupacións de espacio público para a realización de grabacións audiovisuais ou rodaxes deben ser autorizados por a Consellería de Medio Ambiente e Convivencia. Unha vez aclarado eso, cabe dicir que no 2015 a Film Commission xestionou a rodaxe de 30 producións audiovisuais na cidade e no que vai de ano do 2016 a Film Commission colaborou ou está a colaborar con 35 producións audiovisuais de 6 países distintos, entre os que se pode destacar 2 programas de televisión estadounidenses, 2 documentais británicos, un vídeo de realidade virtual dunha produtora china, un programa dunha televisión danesa e un programa dunha televisión alemana. Onte mesmo tivemos unha recepción pública aquí con motivo da celebración da xornada do Pitching, Ideas para Innovar, onde se atendeu tamén a todo o sector vinculado coa produción audiovisual. Creo que, en principio, con estes minutos demais contestamos de maneira sintética as preguntas que nos realiza a representante do Partido Popular. Moitas grazas. Gracias, Marta. Empregaches 4 minutos e medio, co cal terías para segunda quenda 5 e medio. Vale. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu intentarei limitarme aí o tempo, pero é posible que nunha intervención deste tipo faga falta uns segundos máis. En calquera caso, que non vou facer é unha retaíla de datos, non? De ocupacións, de ratios, de precios ou de pasaxeiros, non? O que quixera simplemente nesta intervención é intentar fixar un par de ideas, non? Eu creo que hai 2 elementos que son obxectivos e que non son moi discutibles, non? O primeiro deles é que a hostelería e o turismo pois xogan un papel clave na estrutura económica de Santiago, non? E que o turismo en concreto é un sector absolutamente estratégico para Compostela, como pode ser estratégico o naval para Ferrol, a automoción para Vigo ou o sector agrogandeiro para Lugo, non? E é estratégico en termos económicos, do que representa para o PIB local, e tamén en termos laborais, tanto nos postos de traballo directos que crea como os postos indirectos, lamentablemente non sempre nas mellores condicións. O segundo elemento que eu creo que é indiscutible é os datos deste ano, non? Eu creo que os datos deste ano non son bons, son moi bons, e é unha cuestión obxectiva. Porén, tamén teño que dicir que creo que neses moi bons resultados a aportación deste goberno relativo como sería relativa se foran moi malos resultados, non? Eu creo que os datos turísticos son acumulativos e calquera persoa que analice eses datos con un mínimo de objetividade pois sabe que non responden a unha acción no corto prazo. En calquera caso, a mí o que me gustaría dicir é que uns bons resultados que teñen unha parte importante conxuntural non nos deixen de poder ver algúns dos problemas estruturais que existían e siguen a existir neste sector, non? Eu creo que en Santiago colectivamente temos pendente un debate en serio, profundo, apartidario e a medio prazo entre a administración, o sector e o tecido asociativo da cidade, no que abordar cando menos 3 cousas, non? Como debe ser o instrumento do futuro para a promoción turística de Santiago, cal é o modelo de turismo que queremos e que hai que facer e que hai que deixar de facer para chegar a ese modelo, non? Todo eso, certamente, como comentaba a concelleira, debería estar recollido pois nun plan estratégico que, por certo, debería partir da revisión do anterior plan, que creo
que é un moi bo plan, que se ten revisado polo menos parcialmente e que desde logo creo que sigue tendo moitas cousas aproveitables. Eu creo que o primeiro dos apartados, a revisión a fondo do instrumento, implica unha revisión a fondo de Incolsa, non? De como mellorar o mecanismo de participación do sector neste instrumento, como mellorar a interrelación con outras administracións, sexa Diputación, Xunta, Estado, cales poden ser as novas vías de ingreso, non? A interventora repítenos sempre eso de que, tal e como está configurado, máis que unha empresa privada ou que debería ser un organismo autónomo, non? Como se pode corrixir iso e incluso que novas competencias podría ter. Por que non pode xestionar en cosa, por exemplo, directamente unha instalación como o Palacio de Congresos? Con respecto ás prioridades dese novo plan, para nós hai evidentemente 4 ou 5 que son cruciais. A primeira, como atraer un turismo de calidade. Eu creo que o obxectivo non é tanto cuantitativo, sino cualitativo, non? Como ter un turismo de maior valor engadido e de menor impacto negativo, como comentaba antes a concelleira, e tendo en conta tamén o perigo que coleva unha posible masificación. O segundo elemento clave é a desestacionalización, non? Eu creo que este mes de outubro é un bo exemplo, tanto co WOMEX como co Congreso Médico, os datos están aí, pero eu creo que hai moitas outras cousas. Por certo, a respecto do Congreso dos Médicos, outra cuestión a tomar nota, quero dicir, eu creo que é importante dar o debate sobre a necesidade de ampliación tamén do Palacio de Congresos para poder acoller determinado tipo de eventos, non? Que un Congreso Médico teña que montar unha megacarpa cos gastos asociados que leva eso, pois porque tiña moito interés en facelo en Santiago, pero eso non é competitivo con respecto a outras cidades, non? E eu creo que temos que ter como cidade unha política tamén máis agresiva na atracción e na captación, agresiva no sentido positivo e proactiva, non? E, por suposto, tamén a diversificación. Temos falado moitas veces, eu creo que hai ámbitos como o gastronómico, que máis alá de iniciativas como Santiago Tapas ou no seu día o Fórum Gastronómico, eu creo que teñen todavía moito percorrido. Falaba vostede do cine, podíamos falar do deporte. A mí unha cousa que me chama a atención, creo que temos todo por facer nese nivel en Santiago. A cidade de Pontevedra, tendo unhas características moi diferentes a nós, pois ten multitud de probas internacionais, incluso mundiais de triatlón, de outro tipo de cuestións, que teñen demostrado unha alta rendabilidade. A terceira cuestión, a internacionalización, eso é evidente, os datos de Lavacolla son moi bons, pero hai que ter en conta que seguimos por debaixo do 50% da capacidade. A noticia de Lufthansa creo que é das mellores noticias que ten non o aeroporto de Lavacolla, sino o sistema aeroportuario do conxunto do país desde hai moitos anos, pero en calquera caso creo que queda moito por andar nese sentido e tamén no ámbito do ferrocarril, non? A cuarta cuestión, o aumento da estancia media e da rendabilidade, porque seguimos a ter unha das plantas hoteleiras en relación custe-beneficio mellores do Estado. O turismo interior, que eu creo que é outra das cuestións que nos queda pendente. Hai moitísimos galegos e galegas que non coñecen realmente Santiago de Compostela e hai toda unha serie de atractivos complementares, desde o Castelo da Rocha aos los petroglifos, a toda unha serie de cuestións complementares. E por último, e remato, unha maior profesionalización con respecto a un sector tremendamente precarizado, e iso ten que ver tamén ca desestacionalización. Non se pode ter un chef profesional nun restaurante que pecha 5 ou 6 meses o ano. E por último, unha loita tamén contra os establecementos ilegais ou alegais, non? Que hai moita competencia ilegal, a comezar tamén, por certo, pola propia Iglesia Católica. Témolo denunciado aquí moitas veces, o non cobro do IBI de establecementos que teñen funcións comerciais. Gracias, Rubén Cela. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Novamente, boa tarde. Quero comezar esta intervención manifestando a satisfacción do Grupo Municipal Socialista polo récord de visitantes que tivo a nosa cidade neste ano. Contabilizamos os meses de xaneiro a setembro, superando incluso os datos do ano santo 2010. Con todo, isto non supuso un incremento igual nas pernoctas, que significaron tan só un incremento con respecto do ano santo 2010 do 0,3%. Por tanto, o crecemento está a converternos paulatinamente nunha cidade de visitas por unas horas e non nun destino turístico para pernoitar e desfrutar da cidade por espazo de días.
Estes resultados debéronse a un conxunto de causas predicables do comportamento turístico de toda España, como foron un repunte da demanda estranxeira que en todo o país situou o turismo estranxeiro moi por enriba dos valores máximos dos últimos 15 anos. Iso propiciado, entre outras cousas, pola inestabilidade dos nosos competidores turísticos do Mediterráneo, aínda que hai que reseñar que o ingreso por turista estranxeiro caeu neste ano un 7,4%. Outro factor que motivou o incremento de visitas na nosa cidade foi, sen dúbida, o Ano Santo Extraordinario da Misericordia, acontecemento relixioso que pouco ou nada tivo que ver co goberno de Compostela Aberta. Díganos senón que programa cultural, museístico, artístico ou de competicións deportivas foi programado por parte do goberno para potenciar o interese da cidade máis alá do camiño e os atractivos habituais da nosa cidade. Para mostra, o dato de nivel de execución da partida de fomento do turismo do orzamento do Concello a 30 de setembro deste ano, o 7,6%. E isto lévanos ao motivo desta comparecencia e obrigarlle a explicar neste pleno cal é a política de promoción turística que Compostela Aberta está a desenvolver en Santiago. Cal é o seu plan estratégico de turismo para esta cidade? Téñeno? Acaban de respostar que non. Porque alguna explicación ten que dar relativa a que xunto aos datos positivos do número de visitantes existen toda unha serie de sombras na situación do turismo da cidade. Porque neste ano a porcentaxe de ocupación por habitación foi menor que en todos e cada un dos anos de gobernos progresistas con alcalde socialista na serie temporal dende 2005 e particularmente comparado co 2010. Porque esta estadía media é a máis baixa de toda a serie histórica dende o 2005. Porque o número de viaxeiros españois foi inferior este ano ao de 2010. Porque o número de pernoctas de nacionais foi o máis baixo da serie histórica dos anos de goberno de progreso, a excepción do ano 2007. Porque o número de persoal empregado é o menor comparado con todos os anos de gobernos progresistas desde o 2005. Porque no primeiro cuadrimestre deste ano o ingreso medio por habitación disponible foi de 18 euros, mentres a media do Estado foi de 51 euros. Porque mentres en Santiago para o primeiro cuadrimestre deste ano a variación no emprego foi de 2,5%, a menor de todas as cidades histórico-monumentais coas que competimos en España, no conxunto do Estado e para os destinos urbanos a variación do emprego foi do 6,5%, máis do dobre que en Santiago. Porque o gasto medio dos turistas en 2015 con respecto ao 2010 foi un 17% menor e dos excursionistas case un 30% menor. Por tanto, a vista de todos estes datos, non entendemos a lectura tan autocomplacente que fai o goberno de Compostela Aberta do sector turístico de Santiago. Poucos datos melloran os anos dos gobernos de progreso PSDG, PSOE, BNG. Respecto dos datos do aeroporto, por suposto que nos felicitamos do incremento de pasaxeiros nestes 10 meses de ano e esperamos celebrar que a 31 de decembro superemos a cifra máxica de 2,5 millóns de pasaxeiros. Pero os datos acumulados a outubro do incremento do número de pasaxeiros e de operacións son inferiores á media do Estado. E mentre se dá unha disminución nas operacións de carga en Lavacolla, a media do Estado mostra un incremento do 11%. Pero a Concellería de Compostela Aberta tennos que explicar como este aeroporto vai xestionar a perda de 2.000 prazas pola supresión dos voos a Forteventura e Lanzarote este Nadal, ou a perda do destino de Alacante en inverno, ou a retirada de Turkish Airlines do noso aeroporto para operar en Oporto, ou a perda da conexión con Düsseldorf, ou informarnos sobre cando van comenzar a operar os destinos que nos asinou o Comité de Coordinación Aeroportuaria: Bos Aires, Caracas, Estocolmo, Marsella, Manchester, Montevideo, Nantes, Nova York e Oslo. Como pensan solucionar a falta de conexión regulares entre o aeroporto de Santiago e as principais cidades galegas? Aprobouse neste pleno unha moción do PSDG nese sentido, pero non sabemos que fixo o goberno para darlle cumprimento. Quere explicarnos se pensan presentar e cando ese plan estratégico de turismo para Santiago? Como van reducir a estacionalidade do turismo da nosa cidade? Teñen algún proxecto para promover festivais de música, de teatro, de cinema con proxección internacional? Para desenvolver competicións deportivas de ámbito nacional ou internacional? Teñen previsto un plan estratégico cultural e de museos para a cidade? Para cando? Teñen unha estrategia para dar a coñecer o patrimonio arquitectónico para facilitar o incremento da duración da visita a estancia media en Santiago? Como van modificar a Asociación de Santiago un destino exclusivamente religioso e de peregrinaxe? Que proxecto de promoción teñen para aproveitar turísticamente a cidade da cultura?
Como AGE, a Nova e Esquerda Unida votaron no Parlamento de Galicia que non se rematase a Cidade de Cultura e con iso que Santiago non tivera un Palacio da Ópera para incorporarse ao circuito internacional. Como Compostela Aberta, van a apoiar que no seu momento se remate de bandito Palacio da Ópera? Con respecto a Incolsa como instrumento de promoción turística da cidade, teñen algún deseño de empresa máis aló de cambiar a xerente? Vai continuar sendo o Concello financiador o 85% das actividades de Incolsa? Nalgún momento vai funcionar como auténtica entidade mercantil obtendo recursos económicos do mercado e da prestación de servizos? Teñen previsto a incorporación do sector empresarial do turismo e hostelería ou accionariado de Incolsa? Mentres tanto, pensan convocar nalgún momento o Consello Consultivo da Empresa para canalizar a participación do devandito sector privado nas decisións estratégicas, así como en accións comerciais específicas concertadas? Por certo, está o Goberno Municipal a traballar na preparación do vindeiro Ano Santo 2020? Realizaron vostedes algunha xuntanta coa Consellería e Ministerio correspondentes para tratar de impulsar a promoción exterior do Ano Santo 2020? Porque xa é hora de comezar a traballar nisto. Moitas grazas. Bueno, dou unha explicación porque na intervención de María Antón sobrepasou 1 minuto e medio, Rubén Cela 30 segundos e Paco Reyes 1 minuto e medio, fomos flexibles, vale? Porque no, en teoría, bueno, 5 minutos, sí, María Antón. Grazas, alcalde. Bueno, pois boas tardes de novo. Como era previsible, señora Lois, a súa intervención pois non aclara nada. E como era previsible, pois mucho ruido e pocas nueces. E insisto, vostedes non aportaron nestes 17 meses nada que non se estivera xa facendo en Incolsa, asistencia a ferias, Framtris, Prestrip, etc. Eu sí que vou intentar facerlle unha radiografía turística do que foi o goberno de Compostela Aberta en 17 meses. Tardaron máis de 2 meses en constituir o Consello de Administración de Incolsa, desde o 13 de xullo ata o 22 de setembro. Despediron a xerente aducindo falta de confianza despois de que o seu argumento de democratización caera por seu propio peso, xa que a persona despedida foi contratada nese goberno de progreso que temos aquí co señor Reyes de Bandeira e baixo a batuta do Bloque Nacionalista Galego. A confianza, señora Lois, é un elemento absolutamente subxetivo. Nomearon a unha xerente en funcións dun xeito arbitrario. Non convocaron a praza de xerente ata o 23 de febreiro, o que supuxo que hasta o 8 de xullo, case un ano despois da súa entrada, Incolsa estivera ao pairo. Aprobamos un novo regulamento, efectivamente, en xuño de 2016, pero a súa primeira convocatoria e única, o 27 de setembro, foi para a súa constitución e o nomeamento dos expertos. Non houbo máis consellos. Vímonos a briga de pedir esta comparecencia, porque o instrumento e canle de visibilidade e acción do goberno de Incolsa está instalada na inercia, por moito que vostede diga. Os 10 consellos de administración de Incolsa que se teñen celebrado só serviron para 3 cousas. Unha, para tratar cuestións relativas ás herencias heradas polo seu setarixmen. Este é un novo término de neolengua que serve para describir a súa política de personal en xeral. Dar cumprimento á sentencia relativa ao tren turístico, ese que agora funciona sen ningún tipo de respaldo xurídico e legal dende o 1 de outubro, e aprobar os orzamentos. E xa, todos os concellos de Incolsa estiveron relacionados, sobre todo co primeiro tema. Tivemos que enterarnos no pleno de febreiro que vostedes tiñan asinado desde decembro o convenio con Área Santiago, e do resto das actuacións non temos coñecemento máis que pola prensa. E mal coñecemento, porque todas estas actuacións que vostede acaba de describir da Field Commission non as coñece nadie, ninguén. Encima comunican mal. E aquí quero facer unha paréntesi para un comentario sobre a súa política aeroportuaria, esa que fan con tanta discreción. Porque non entendín que o alcalde saíra onte na prensa pedindo a coordinación dos aeroportos, reprochando a Vigo a súa axuda ás aerolíneas e reclamando un papel de liderado da Xunta de Galicia, ao mesmo tempo case que vostede saía en rolda de prensa anunciando as boas novas das conexións de Santiago con Frankfurt e Múnich que vai operar Lufthansa dende marzo de 2017. Desculpe, pero ou o alcalde é un cínico ou vostede non se coordinan e logo como vai ser posible que se coordinen as cidades? Ou acaso tiña vostede moita presa en facer este anuncio para que saíra xusto hoxe nos xornais, hoxe que ten vostede a comparecencia neste pleno? O que amosa é que tanto que vostedes estaban reclamando unha cousa, facían outra. Normal, por outra banda. Xa non nos colle de sorpresa que vostedes fagan todo o contrario do que predicaron. Porque temos constatado que a transparencia non é o seu forte. Vostedes que chegaron aquí dicindo que ian a derrubar os muros de Raxoi para converterlo nun pazo de cristal, resulta que non hai ningunha entrada en toda a páxina web de Incolsa desde que vostedes chegaron
relativa a contratos, licitacións, a Casa Tesorente, contratos, licitacións, etc. Ningunha soa. Mire, vostedes carecen dun proxecto para a cidade e, dende logo, carecen dun proxecto turístico. Van picando de aquí e de ali para entender que fan, pero non, porque, mire, non se pode ir a Fitur a presentar a Festa da Unlla como un elemento singular de Santiago, un ano justamente que a Festa da Unlla son 15 minutos de poxa. Non se pode ir a apostar, ou decir que se aposta polo entroido do Ulla, o mesmo día que se presenta todo o Carnaval de Galicia e vostedes no Obradoiro presentan 3 pistas de baloncesto, limitando toda esa acción promocional. E, ainda por riba, lles din os xenerais do Ulla que deben de vir sin cabalo, que é dun dos elementos singulares dos xenerais do Ulla. Non se pode dicir que se aposta polo turismo cultural e suprimir citas de máis de 10 anos como o Festival de Músicas Contemplativas ou o Viestelae. Non se pode ter infrautilizado o segundo elemento máis visitado da cidade, a Praza de Abastos, como consecuencia da súa inoperancia. Pero non se sinta que toda a responsabilidade é súa. Os seus compañeros de goberno non axudan nada, pois é certo que o turismo é o máis transversal dos sectores económicos, é sensible ante calquera eventualidade económica ou social. Eu compro de pé a pá todo o seu primeiro discurso, toda a súa intervención, a primeira intervención a compro, porque é así. Pero por que digo que non axudan? Porque estamos en Fochancas City, unha cidade onde os expedientes de disciplina que afectan ao sector hosteleiro e de restauración desaparecen nos caixóns e teñen varas de medir diferentes para as mesmas infraccións. Unha cidade onde hai un desorden de utilización do espacio público, venda ambulante, persoas sen teito, recollida de lixo. Tómense en serio a responsabilidade de ser e de ter o turismo desta cidade. Santiago sorprende, sí, pero o seu goberno sorprende todavía máis. Grazas. Bueno, como ven sendo normal nas comparecencias, vou facer uso da quenda do grupo de Compostela Aberta. Intentaré axustarmos 5 minutos. De vostede pura poesía, Mariando. De verdade, pura poesía. Xa non só por alusións e adxetivos calificativos, que non falo de insultos, senón pola capacidade que ten para elaborar discursos apocalípticos que seguramente acredita neles. Eu comenzaría contextualizando unha cuestión, porque sí que comparto un análise que fai Rubén Cela, non? Creo que os datos dunha cidade a nivel de modelo turístico non son atribuibles únicamente a un elemento ou a unha liña política, sexa local, sexa galega, sexa do sector privado, tanto os bons como os malos, todos son prorrateados en ese sentido, non? E eu creo que despois ese discurso tan apocalíptico que vostede fai respecto á cidade, imos logo á realidade e comprobamos que as cifras de política aeroportuaria e de peregrinos son de ano récord, e digo eu, bueno, menos mal que a pesar da apocalipse da final do mundo en Santiago de Compostela estemos nun ano récord en política aeroportuaria e en peregrinos, e cunha trayectoria que eu supoño que se vai a manter polo menos nos vindeiros exercicios, especialmente no ano que ven, non? E polo tanto eu creo que a aportación que fai o Concello e a aportación que fai o Departamento de Turismo e en especial Incolsa e a súa concelleira pois tamén teñen un peso específico, igual que teñen peso específico outro tipo de aportacións. Logo ten vostede bastante capacidade de misturar unhas cousas con outras, non? Eu quero aquí aproveitar para felicitar a Incolsa, ao persoal técnico de Incolsa e a concelleira polo anuncio feito, que sí que creo que ten unha gran importancia e que supoño que vos enche de alegría a todos e a todas os concelleiros desta corporación, como foi o que se fixo onte de Lufthansa, non? Porque coido que non é menor dentro da conectividade internacional e constame que é un acordo a custo cero para o Concello e despois dun traballo, eu creo que moi serio feito polo Departamento de Incolsa. Por lo tanto, eu creo que nos deberamos alegrar. Facer interpretación, se un anuncio este tipo, despois dos meses de traballo, se coordina para
facelo coincidir con este pleno non sei se é conspiranoico ou delirante, entre outras cousas porque hai unha seriedade e unha serie de acordos que a propia empresa que incluso levamos adiando ao anuncio días polo compromiso adquirido ca propia empresa de facelo nun día na que a propia empresa acordou, que foi este mércores, non? Por lo tanto, pensar que incluso nos preocupa tanto as súas solicitudes de comparecencia como para coordinar este tipo de anuncios resulta absolutamente curioso. E logo, teñen unha gran facilidade para endilgarnos a maternidade e a paternidade de todo o que acontece malo na cidade, negar o seu exercicio e logo reivindicar esa maternidade ou paternidade en determinados momentos puntuais nos que ven algún rédito político. Teñen unha gran facilidade. E eu podo recoñecer traballos previos e acertos positivos do pasado que xeran inercias na cidade, pero tamén negativos. Agora ben, decir que a cuestión do Congreso Médico de Samergén é unha cuestión que nos ven dada cando foi traballada, e eu mismo estiven en contacto meses antes para a organización do evento, decir que o UEM é algo que nos ven dado cando todos e todas somos moi elegantes nunha cuestión. Mire, señor Agustín Hernández, cando houve o traspaso de poderes, o UEM que fora anunciado para esta cidade non estaba asinado. Non me diga que teño cara e gárdeme. Non estou faltando para nada a verdade. Entón, gárdeme o respeto. Non é para nada mentira. Porque a propia señora María Antón sabe quen asinou o contrato de Womex. Sabe quen asinou e quen xestionou o contrato do UAMES e sabe que o UAMES estivo en grave risco de perderse. Decir e anunciar que o financiamento do UAMES estaba apalabrado é faltar a verdade cando o 40% da aportación do UAMES foi municipal, o 40% foi gracias ao compromiso da Diputación e o 20% da Xunta. E hubo que traballalo moito no último ano. Eu creo que hai que ser mínimamente, razonables. E nós non temos ningún tipo de necesidade de decir isto. O que pasa é que a verdade é que teñen moitísima cara. Moitísima cara. E que me diga vostede que mentir algo que é verdade, que lle podo demostrar documentalmente, resulta sorprendente. E eu non teño ningunha culpa, non teño ningunha culpa. Me pode deixar intervir? Porque de verdad que teñen a característica o Grupo Municipal Popular de intervir e de interrumpir as intervencións de todos os grupos desta Cámara. Son os millores da clase. E nós os interrumpimos. Acabamos de escoitar a señora María Antón e foi de todo menos respetuosa. Entón, por favor, home. Entón, non sei, decir, sí, acabou o tempo, igual que acabaches ti nas túas dúas intervencións, e o tempo limito eu, porque de momento estamos aquí na alcaldía e no grupo de goberno. Xa sei que vostede ten moito donde mando, pero non lle toca, señora María Antón, non lle toca. É dicir, aquí non lle toca. Aquí os que somos considerados así estranxeiros e furtivos, si gañamos unhas eleccións, o sentimos moito, pedimoslle disculpas. Entón, polo tanto, eu creo que hai que ser un pouco leais á verdade en estes momentos, e non se está sendo leal á verdade. E logo, remato, eu non teño culpa de que a anterior responsable política da área de turismo do seu partido non deixara pechado o UAMES. Tampouco teño culpa de que a anterior responsable de turismo do seu partido vai a declarar judicialmente para decir que a xerente de Incolsa non facía labores de xerente. Igual que no proceso dos eventuais do Partido Popular foron outras concellalías. Non teño ninguna culpa da irresponsabilidade que hai co interese público desta cidade. Porque eso é así. Pero miren, por riba deste tipo de miserias, a cidade vive en ano récord, vai mellorar a conectividade internacional, e é unha labor de todo, sector privado, público, sexa autonómico tamén, de turismo de Galicia, de Incolsa, sí, pois sí, estamos en uns bons momentos, que ven como nos alegramos pola cidade e non vamos a facer política partidaria, que non somos tan cativos como para facela, así que felicidades e a seguir traballando en ese sentido.
retomamos logo a sesión plenaria co punto número 15, que é o de rogos e preguntas, e comenzando polos rogos e por orde de rexistro. O primeiro sería do Partido Popular para a reposición dun sinal informativo na travesa de Fonseca. Claudio Montiel, a súa quenda. Boas tardes a todos. O manteñemento da señalización existente no núcleo histórico debe ser unha labor prioritario non só polo seu carácter informativo, senón tamén polo que significa de reflexo do coidado e atención dun elemento integrado no ámbito monumental catalogado como Patrimonio da Humanidade. Na confluencia da Rúa do Franco coa travesa de Fonseca, unha das zonas de maior tránsito da zona histórica, atópase un sinal informativo que ata hai pouco tempo indicaba a dirección de importantes elementos e instalación como son a Plaza do Obradoiro, ou a Catedral Museo, o Centro Internacional de Acollida de Persoas Peregrinas e o propio Pazo de Rasoy. E dicimos indicaba porque na actualidade apenas se pode intuir boa parte da súa información ou levar algún tempo estragado, quizás pola acción probablemente algún vehículo dos que a miúdo empregan este lugar para o reparto de mercadorías na zona. Aproveitando que durante este mes se vai a manter cortada esta rúa entre o Franco e a Avenida de Padrón para a reparación do pavimento, sería un bo momento para reparar cuanto antes este sinal por parte do Concello, independientemente da posible reclamación patrimonial que se poderá considerar. En consecuencia, formúlase o seguinte rogo: que o Goberno local acometa a reposición a maior brevidade do sinal informativo existente na confluencia da travesa de Fonseca da Rúa do Franco para que se manteña a súa propia función e non contribuya a estragar a imaxe do núcleo histórico. Gracias. Moitas gracias, Claudio. Marta Lois. Grazas, tomamos nota do rogo e trasladamos a Incolsa para a reposición do sinal. O seguinte rogo é un rogo do Partido Popular tamén para a señalización que facilita o acceso e localización do Colexio de Educación Especial da Barcia. Pepa, a súa quenda. Boas tardes, compañeiros e compañeiras. Boas tardes, alcalde. O Colexio de Educación Especial da Barcia, que está na parroquia de Laraño, é un centro de referencia na atención das necesidades educativas asistenciais deste concello. Na actualidade presta un servizo a preto dun medio cento de estudiantes con diferentes graos de discapacidade. O seu principal acceso faise por la rotonda da estrada AC543 no lugar de Lamas, a través da estrada que comunica co Pedrido Carballal. Nesa rotonda sí que existe un sinal informativo bastante importante que indica a dirección dese colexio, pero a partir dese lugar non existe ningunha outra indicación que sinale o camino a seguir. Polo tanto, faise moi complicado encontralo para todas aquelas persoas que non coñezan a zona e poder dar con el. Entendemos que para facilitar o acceso, como mínimo, sería necesario colocar unha indicación no lugar de Piñeiro, onde é preciso desviarse da vía principal. Por todo isto, tendo en conta estas circunstancias e recollendo unha solicitude ao sentir realizado no Consello Escolar de dito centro, presentamos o seguinte rogo: que o Goberno local faga xestións precisas para a instalación dos sinais indicadores que se consideren necesarios a efectos de facilitar o acceso e localización do Colexio de Educación Especial da Barcia, dándolle continuidade á información que ofrece a sinal existente na rotonda da estrada AC543 á altura do punto kilométrico 1,8 en Laraño. Moitas gracias. Gracias a usted, Pepa. Xanduro, a súa quenda. Daremos as órdenes precisas. O terceiro rogo é do Partido Socialista relativo á cesión dun local para a FAMPA. Gonzalo Muiño. Boa tarde de novo. O Grupo Municipal Socialista mantivo unha xuntanza coa Federación de Asociacións de Nais Pais de Santiago, na que ademais de tratar temas vencellados co ensino público da cidade, como foi a Escola Municipal de Música, comedores, as actividades extraescolares e de conciliación, nos manifestaron a necesidade de contar cun espazo propio no que poder traballar e desenvolver as súas iniciativas, así como celebrar as súas xuntanzas de traballo.
Tendo en conta que o Grupo Municipal Socialista pois presentou hai meses unha moción neste pleno co fin de que se recuperara a actividade na antiga sede da Mancomunidade inmóvel situado na rúa de Oblatas, unha iniciativa socialista que ademais foi aprobada pero a día de hoxe non atendida polo Goberno de Compostela Aberta, é polo que presentamos a este pleno o seguinte rogo, que o Goberno Municipal estude a posibilidade de ceder á Federación de Asociación de Nais e Pais de Santiago un espazo para levar a cabo as súas xuntanzas e actividades, valorando como posible ubicación pois a antigua sede da Mancomunidade e da Asociación Sarulla. Nada máis e moitas gracias. Manolo, Dios. Moitas grazas, señor alcalde, e moitas grazas, Gonzalo, polo teu rogo. Dicirche que somos coñecedores desta petición da Federación de AMPAs desde hai tempo e estudiamos, de feito, varias posibilidades, todas elas vinculadas de alguna maneira ao espazo educativo e escolar. A inicialmente prevista, que eu pensaba que iba a ser factible, que era a coñecida como Casa do Conserxe no CEIB Ramón Cabanillas, pois non é no novo CEIB Ramón Cabanillas, non foi posible pois porque a reclama tamén a propia AMPA do centro, o propio centro, para facer algunhas actividades, etc. Entonces, dicirlle que sí, que estamos estudiando e facendo xestións para darlle unha alternativa, probablemente a teñamos en breve, dependendo de como se resolva unha negociación que está en curso, pero en principio non contemplamos esta ubicación que vostede propón, porque nos parece que pola propia actividade da Federación de AMPAs debería estar vinculada o máximo posible á actividade educativa e escolar, e este espazo non nos parece o máis axeitado para unha Federación de AMPAs. En calquera caso, vamos a darlle unha solución en breve. O cuarto rogo é do Partido Popular sobre a rehabilitación da praza do contorno entre o IES Endesar e a rúa Curros Enríquez. Maite. Hola, gracias, boa tarde. Na confluencia das rúas Curros Enríquez, Bernardo Barreiro de Vázquez, existe unha praza pública que, a pesar das súas reducidas dimensións, cunha superficie de pouco máis de 1000 metros cadrados, mantén un uso intensivo fundamentalmente como consecuencia da proximidade do Instituto de Ensino Secundario de Sar, que se sitúa a súa beira. Veciños próximos a ese parque teñense dirixido a este grupo municipal e, ao parecer, teñen remitido tamén escritos a outras instancias municipais para solicitar unha actuación de rehabilitación dese contorno. As queixas céntranse na reparación de pavimentos, tanto na praza como nos alrededores dos colectores de lixo soterrados da rúa Curros Enríquez, a limpeza de mobiliario e instalacións, melloras nas zoas verdes, asentamento de reixas, de sumideiros e a procura dunha solución ás filtracións e humidades que padece o garaxe situado no subsolo da propia praza e que, ao parecer, poden guardar relación co mantemento da superficie desta área del CER. Ante esta situación, formulamos o seguinte: que o Goberno local avalíe e acometa as melloras precisas na praza pública e no contorno das rúas Curros Enríquez, Bernardo Barreiro de Vázquez Varela e do Instituto de Ensino Secundario de Sar, tendo en conta as peticións realizadas pola veciñanza. Moitas grazas. Gracias, Maite. Jorge, a súa quenda. Somos conscientes do estado de deterioro dese espazo público coa renovación do contrato de mantemento e a posta en funcionamento do contrato de mantemento é unha das accións prioritarias en canto a renovación de pavimentos en espacios peonís que acometeremos nas próximas datas. E o último dos rogos é do Partido Socialista sobre a posta en funcionamento do servicio de renda de bicicletas ou a retirada definitiva das estacións base. Gonzalo Moiño. Boa tarde de novo. No ano 2008, o Concello de Santiago, cun goberno de progreso, decidiu pôr en funcionamento un servicio de préstamo de bicicletas co obxectivo de potenciar este medio de transporte alternativo aos vehículos de motor. Este servicio desenvolveuse amparado pola asinatura dun convenio de colaboración entre o INEGA e o Concello de Santiago, acordando a posta en funcionamento de 7 estacións de préstamo: estación de autobuses, Multiusos Fontes do Sar, Santa Isabel, Praza Roxa,
área central, campus sur e outra no campus norte. No ano 2012, e baixo a desculpa da crise económica, o goberno do Partido Popular decide abandonar a aposta polo uso da bicicleta e, consecuentemente, eliminar este servizo, pero deixando instaladas as estacións en desusos que, co paso do tempo e tal como se pode apreciar nas imaxes que achegamos, atópase nun estado absolutamente lamentable, perxudicando a imaxe que debe dar pois a nosa cidade. Por todo o exposto e polo que o Grupo Municipal Socialista presentamos ao Pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Goberno de Compostela Aberta decida entre a posta en funcionamento do servicio de renda de bicicletas da nosa cidade, apostando así por este medio de transporte con ventaxas non só para as persoas, senón para o cuidado do medio ambiente, ou ben retirar definitivamente as estacións base que se atopan abandonadas en un estado lamentable. Jorge. Tal e como xa comentamos algunha vez, está moi claro por parte deste goberno municipal unha aposta polo transporte en bicicleta na nosa cidade, estando previsto pois, o desenvolvemento dun plan de mobilidade ciclista e certas ordenanzas para o calmado de tráfico e facilitar a convivencia dentro da nosa cidade entre o transporte en bicicleta e o transporte de vehículo. Dentro desa prioridade de fomentar o transporte en bicicleta, entendemos que hai 4 puntos prioritarios que son aqueles que servirían aos viaxeiros que veñen do exterior, 2 aparcamentos disuasorios, máis estación de autobuses e estación de ferrocarril, nas que entendemos que é necesario ter ese transporte para os usuarios que deixarían un cambio de mobilidade pasando de autobús, ferrocarril ou vehículo ao transporte en bicicleta. Púsose experimentalmente na Semana de Mobilidade este modelo, entendemos que un modelo no cal debemos apostar, pero é necesario cambiar todo o que é o software, as tarxetas de funcionamento, e de feito queremos facer un sistema que poda ser compatible co de outras cidades, de tal forma que a través desa tarxeta podamos utilizar sistemas como de Coruña ou de outras cidades. Por lo tanto, a ubicación das que hai na actualidade non son as máis aceitadas, entendemos que non deberían de manterse como tal, entendemos tamén que hai 75 bicicletas na actualidade que se fixo unha revisión para o proxecto do plan de mobilidade da Semana de Mobilidade, e entendemos que durante o ano 2017 poñeremos en marcha un transporte de mobilidade que dé continuidade ao transporte ferrocarril, autobús e vehículo privado, e ademais que posibilite o aluguer para tamén os propios visitantes da nosa cidade. Está pendente de desenvolver exactamente o modelo, sí que basándose na intermodalidade que creemos que é un factor a desenvolver e a priorizar. Gracias, Jorge. Pasaríamos ahora as preguntas para a resposta oral no pleno. A primeira do BNG sobre o comenzo das obras de urbanización do ámbito da Rúa Baliño número 11. Rubén Cela. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Na Rúa Baliño hai un tramo sen urbanizar nun estado actualmente absolutamente lamentable de abandono, onde non hai beira rúa, onde hai unha escaleira que está a medio construir. É un espazo perigoso para os nenos, para as nenas que atallan a escola de Monte dos Postes. Os propietarios dos edificios lindeiros fixeron frente ás súas obrigas e pagaron as súas respectivas cuotas de urbanización xa no ano 1999. Neste Concello acordouse aprobar a redacción dun proxecto de urbanización para o ámbito UA11 do Periconcheiros, Cotaredo e San Lázaro. A veciñanza solicita que despois de tanto tempo se remate a urbanización e o acondicionamento do entorno correspondente ao edificio sito na Rúa do Baliño número 11. E polo que preguntamos ao Grupo de Goberno cando o Goberno Municipal ten previsto comezar esas obras de urbanización no ámbito da Rúa Baliño número 11 e cando o Goberno Municipal vai satisfacer as demandas das veciñas e veciños desta rúa. Gracias, Rubén. Jorge Duarte. Como ben sabe Rubén, por conversas que tuvimos previamente, é unha preocupación clara deste goberno. Hai algún veciño hoxe asistindo ao pleno porque realmente é unha reivindicación moi clara que as aportacións que fixeron no seu momento para desenvolver dentro da unidade de actuación 11 as aportacións económicas para facer a urbanización dese ámbito e dese entorno leva máis de 10 anos sin que se acometan esas obras. Desde o goberno municipal este ano contratamos, e de feito está en redacción na actualidade, ao equipo de arquitectos do USES máis arquitectura, teñen un prazo para execución
executando o proxecto de urbanización de 2 meses que estaría a finais de ano posiblemente redactado. A idea é, de feito, de unha partida orzamentaria prevista no capítulo de planeamento, está adscrito a ese departamento para poder acometer as obras de urbanización, para o cal se conta con un importe de 78.000 euros para o ano que ven. Por lo tanto, a idea sería ter rematado o proxecto de urbanización este ano, primeiro do ano que ven, 2 meses desde fai pouco, e a partir de aí poder executar no ano 2017 con fondos de planeamento esta obra. A seguinte pregunta do Partido Popular sobre a posta en marcha do rexistro de edificios, así como as inspeccións e os informes tramitados conforme a ordenanza reguladora de 2015. Teresa. Bueno, esta es en realidad una repregunta, entramos en el momento de la marmota. En el texto de la pregunta recordamos la entrada en vigor de la ordenanza reguladora de informe de evaluación de edificios que se había aprobado al final del mandato anterior y que entró en vigor con este mandato. Esta ordenanza no responde a un capricho del Partido Popular, sino que se redacta para dar cumplimiento, por un lado, a la LAUGA de aquel momento y a la Ley de Rehabilitación, Regeneración y Renovación Urbana. Estas imponen a los ayuntamientos la obligación de regular mediante la ordenanza municipal el deber de inspección periódica de las edificaciones para determinar su estado de conservación, el cumplimiento de la normativa vigente sobre accesibilidad universal y el grado de eficiencia energética. Además, se redacta para cumplir con el deber legal para regular el cumplimiento del deber legal de conservación de los edificios y para ver también el cumplimiento de los requisitos exigibles en materia de accesibilidad universal. En la disposición transitoria primera de la ordenanza, además, se fija un calendario de realización de las inspecciones de edificios, obligatoriedad de inspección. En el año 2015 tenían que hacerse, desde la entrada en vigor, todos aquellos que tuvieran 70 años. En el año 16, los que tengan entre 60 y 70 años. Y en el año 17, los que tengan más de 50. Así como todos aquellos que quieran solicitar una ayuda para rehabilitación o mejora de sus viviendas. Para ello, y conforme a la disposición adicional primera, el Ayuntamiento debe crear, en el plazo de 2 años, aún están a tiempo, 16 de junio de 2017, el registro de edificios y regular su organización y funcionamiento. Este registro es de carácter interno y la finalidad es un poco cumplir y ver el seguimiento y que la gente pueda inscribir sus inspecciones. Hace 13 meses, en el pleno de octubre de 2015, pregunté por esto mismo, y la respuesta fue vaga, pero al menos el concejal habló de hacer campañas informativas a través de prensa y asociaciones vecinales, aunque nada de creación de registro. A día de hoy no tenemos constancia de estas campañas e informaciones. La realidad es que los propietarios de los edificios desconocen la obligación de hacer estas inspecciones. No sabemos siquiera si el Concello los está exigiendo en aquellos edificios que piden alguna licencia de obras de rehabilitación. Esperamos que sí. Por estas razones preguntamos qué pasos se han dado el Gobierno para poner en marcha y regular la organización y funcionamiento del registro de edificios. ¿Cuántos informes de evaluación de edificaciones de más de 70 años se han tramitado? ¿Cuántas inspecciones se han realizado al respecto? ¿Y cuántos particulares han presentado para registrar en cumplimiento de este requisito para concurrir a subvenciones? Lo que sí que sabemos es que hay particulares que han intentado registrar informes de evaluación y el Ayuntamiento les ha dicho que no los podían registrar, lo cual no resulta tampoco muy razonable. Nos gustaría la respuesta a estas preguntas. Gracias. Bueno, vou intentar ser bastante claro porque é un tema de complexa legalidade. Na actualidade a validez xurídica da ordenanza de informes de evaluación dos edificios que está aprobada desde o 5 de xuño do 2015 en Santiago de Compostela. A raíz da sentencia do 21 de xaneiro de 2016 do Tribunal Constitucional que anula as competencias para legislar sobre este tema das CITES e dos informes de evaluación de edificios exercidas polo Goberno Estatal tras un recurso da Generalitat, queda un vacío competencial no cal faise moi difícil para este goberno, igual que para outros moitos gobernos municipais en todo o Estado, facer medidas impositivas que obriguen por parte das comunidades de propietarios a tomar estas medidas. As CITES, posteriormente, as informes de evaluación de edificios, veñen recollidas na Lei do Solo de Galicia, do 2010, en concreto, a necesidade de facer os informes técnicos de edificación, que
Posteriormente, na revisión da Louga no 2016 non fai ningunha referencia á necesidade por parte dos edificios a facer este control chamado ITE anteriormente a partir da Lei de Renovación, Regeneración e Rehabilitación Urbana, informes de evaluación de edificios. Como decía, temos un baleiro de legislación autonómica que non obriga aos propietarios a ese deber de pasar o control. Que a sentencia do Tribunal Constitucional de 21 de xaneiro, no cal di que a capacidade para legislar sobre estes controles non é estatal, polo tanto, o que se contemplaba na Lei 8/2013, na Lei de Regeneración, Renovación e Rehabilitación Urbana, queda anulado e igualmente no texto refundido do ano 2015 o Real Decreto 7/2015. Por lo tanto, na actualidade, para un concello non hai ningunha normativa que posibilite o desenvolvemento dunha ordenanza específica do noso concello que obrigue aos concellos a pasar dito informe. Ao desaparecer na Lei do Solo de Galicia aprobada en marzo de 2016 calquer referencia e a estar anulados por parte do Tribunal Constitucional os artigos que facían referencia ao informe de evaluación de edificios, no momento hai un baleiro xurídico que imposibilita ter unha decisión clara non só a este goberno municipal, sino a gobernos municipais de todo o Estado acerca da competencia para exercer ese control e esa obriga dos cidadáns, e ante ese vacío legal por parte deste Concello Municipal creemos que non debemos de tomar unha medida impositiva de obriga de cumprimento dunha ordenanza da cal a seguridade xurídica da aplicación na actualidade é bastante dudosa. Pregunta do Partido Popular sobre a retirada das barreiras exteriores no túnel do Hórreo. Señor Brunete. Gracias, señor alcalde. Boa tarde. Corresponde agora falar dun túnel. Oye, non vou falar do goberno de Compostela Berta, que tamén é metafóricamente un túnel lúgubre, un túnel sen saída durante os próximos 2 anos e medio. Vou falar do túnel do Hórreo, non? Como é ben visible, hai varias semanas foron retiradas as barreiras deste túnel, manténdose únicamente as bases. En principio, salvo informe técnico en sentido contrario, a retirada das barreiras implica unha reducción da seguridade, no caso de que se produzca algún incidente, pode supor tamén un incumprimento da normativa estatal, concretamente do Real Decreto 635 do ano 2006. O túnel é evidente que é unha infraestructura moi sensible que require moita atención en materia de seguridade, de aí que chame a atención pois a retirada e a non reposición hai unhas semanas das barreiras. Supoñemos que tiradas por algunha razón lóxica, supoñemos que non estamos ante unha nova instalación artística do concelleiro de Convivencia. Digo isto porque, bueno, é ben sabido, xa comentamos neste pleno, que o concelleiro no seu momento transformou un semáforo nun ready-made, nunha obra de arte conceptual sen maior utilidade, e supoñemos que non faría o mesmo co túnel de Hórreo, que por un motivo artístico deixase as bases sen barreiras, aínda que, bueno, con este goberno non é imposible descartar nada. Pero supoñemos que a causa será máis racional e quixéramos coñecela, sobre todo quixéramos coñecer os tempos, en que momento se retiraron e que momentos serán respostas. Xa que non tivemos moita fortuna cando presentamos hai uns meses unhas preguntas escritas con ocasión das retencións derivadas das obras de Conxo, pois volvemos agora, ou facemos agora esta pregunta a ver se temos un pouco máis de sorte e se nos poden explicar cales foron as razóns e sobre todo cales son os tempos de reposición, se é que se van a repoñer as barreiras. Nada máis, grazas. Gracias, señor Brunete. Señor Sanduro. Pois efectivamente falamos de túneles, de luces ao final do túnel despois dos 4 anos máis vergoñentos da historia municipal desta cidade. Pois chegamos a él. Ben, en informe emitido con data 21 de xullo, a empresa CAPS, antes coñecida como Telvent, mantedora desta instalación, indica que se produciu unha repentina baixada da barreira do carril esquerdo da boca do túnel sentido a Coruña, procedéndose a retirar a mesma e retirando por seguridade o resto dos mastros das barreiras. A propia empresa fixo unhas probas de laboratorio na parte electrónica das barreiras sin atopar ningunha avería. Por reiterar esa seguridade, enviouse toda a parte electrónica a sede do fabricante Green Venter na República Checa, onde fixeron máis probas e onde volven a constatar que non se reproduce ese problema que se detectou o día 17 de xuño, pero que como é unha unidade antiga, fixeronlle algún axustos menores de software e indican que está totalmente funcional, lista para instalación. De calquera xeito, a empresa mantedora do túnel CAPS
indica que sería idóneo instalar nestas barreiras un sistema de corte de alimentación eléctrica que manteña as barreiras bloqueadas mentras non exista unha acción desde o centro de control para baixalas. Dado que na situación actual, por estes problemas, non se pode garantir que a barreira non se baixe de forma incontrolada, xa que non dispón dese sistema de seguridade, non se instalaron. Agora mesmo está na parte de tramitación a compra dese sistema de control, que no momento que chegue instalarase e logo poñeremos outra vez en funcionamento as barreiras. Moitas gracias. A seguinte pregunta é do Partido Popular sobre o incumprimento do envío do informe de execución do programa Urbana Norte aos grupos municipais. Teresa. Bueno, esta también es como el Día de la Marmota, pero peor, porque lo que ha ocurrido que con ella pone de manifiesto no solo la poca consideración que el Gobierno tiene con el Pleno Municipal, que iba a ser el centro de la vida municipal, sino también con los grupos de la oposición. En el Pleno de febrero pregunté, hice una propuesta de mi grupo municipal que se aprobó por unanimidad para que en el plazo de 2 meses se elaborara y se entregara a cada uno de los grupos un informe balance final sobre el programa Urbana Norte, con el grado de ejecución de la totalidad del programa con desagradación por partidas, la situación de las actuaciones contempladas y que no estaban terminadas a diciembre de 2015, una primera evaluación de la efectividad de las actividades y la información financiera del proyecto. Esta propuesta, por nuestra parte, era intencionada porque, conociendo la premura con la que piden en la Unión Europea los informes finales, pues pensamos que si hacíamos esta pregunta, igual el Gobierno lo tendría preparado con anticipación. Lo mismo que hicimos con la EDUSI más adelante, en diciembre, con el único interés de que esta ciudad no tenga problemas con los fondos. Como he dicho, no pensando en el grupo de Gobierno, sino en el bien de la ciudad. Bueno, el caso es que transcurrieron 2 meses y, como era de esperar en ustedes, pues a pesar de haber votado favorablemente, no nos entregaron el informe. Preocupados por el retraso, porque los 2 meses se habían convertido en 9, volvemos a preguntar el día 8 de noviembre y nos encontramos con que ayer la concejala de Economía y Hacienda nos remite por mail un informe final junto con un escrito que indica el importe certificado y que nos dice que el informe fue enviado antes del 30 de septiembre en plazo. En relación con el informe que hemos podido analizar de ayer a hoy, por tanto no detenidamente, comprobamos que no se desglosa lo realmente certificado en cada área temática, que nos parece que no sea sorprendente recoger lo certificado en cada acción, en cada una de las acciones, pero bueno, lo mismo pasa con los indicadores, viene un párrafo al final. En lo referente a la ejecución económica, se han dejado de ejecutar 1.524.792 euros, si bien es cierto que como hubo un paso de cofinanciación del 70 al 80%, en términos FEDER se han perdido 76.474 euros. Advertimos que en este periodo de fondos habrá auditorías de verificación de funcionamiento y que a día de hoy no están en uso ni Vista Alegre fase 1 ni el Centro Sociocultural del Romaño y creemos que no funciona el wifi de los parques. Pero lo más grave es la justificación de los posibles problemas, página 6 del informe, que indican que el principal problema en la ejecución fue la inestabilidad política a partir de las elecciones locales del 2011 y que esto afectó a las obras sin terminar. Más adelante, en la página 7 se dice que el retraso de muchos ejercicios, en muchos ejercicios de aprobar los presupuestos conllevó a que las actuaciones se fuesen postergando. El informe se contradice a sí mismo, ya que al ir explicando las actuaciones resulta que la mayor parte de ellas están ejecutadas entre 2012 y 2015. Como no aporta ningún cuadro con lo ejecutado por nacionalidades, y únicamente nos remitimos al texto. Nosotros tenemos algunos cuadros de ejecución y, por ejemplo, a finales de 2013 estaba ejecutado el 42% y, desde luego, a finales de 2014 todo estaba en ejecución. En cuanto a las obras sin rematar, ambas tenían plazos para rematar en 2015 y se empantanaron con la llegada de este Gobierno. Pero independientemente del contenido de este informe, que no esté firmado... Es que esta é unha pregunta, bueno, digo... Es que esta pregunta... Bueno, pues lo pero que bueno, que xa pasou un minuto, eu son flexible, bueno, pero... En este caso, mi pregunta se convierte en un rechazo a que directamente nos envíen pasen 9 meses, nos envíen un informe ayer y encima pretendan eliminar la pregunta del orden del día. Con lo cual, pues no contesten si no quieren, porque pouco hai que contestar. Non pretendimos eliminar nada. No. É dicir, porque eso primeiro non é competencia nosa. Nos o que de que como se xa for enviado, si se retira a pregunta, pero se ustedes non queren, como se pode ver, pues se mantén. Nos non temos competencia para retirala, se o Partido Popular non quere, como se expuxo na Xunta de Portavoces. Entón, queres contestar algo, María?
Claro. Es que la pregunta era el informe. Non sei. Brevemente, un minuto. A pregunta era pedir o informe final, que creo que é a dúbida que nos quedamos todos con esta intervención, que era a pregunta, non? Era pedir o informe final de Urbana. O informe final de Urbana tiñamos de prazo no Concello o 30 de setembro para enviálo ao Ministerio. O informe que enviamos ao Ministerio foi o que lle facilitamos pois a toda a oposición. Se hai algunha pregunta, algunha necesidade de coñecer detalle de algunha acción específica, pola nosa parte podemos pois buscar esa información, as memorias, os informes técnicos das accións que se teñan interese en coñecer con máis detalle, máis nada. A seguinte pregunta e a última do Partido Popular en relación coa edición dun díptico sobre o Samaín en Compostela. María Antón. No. Era diputada. Pois efectivamente sabemos que chegaron os iluminados a Santiago de Compostela, ao goberno de Santiago de Compostela, e temos produtos tan interesantes como estas. Señora Lois e señor Dios, xa que este folleto está asinado por ambos os dous, vou a entender que concordan na súa razón de ser e aproban en responsabilidade solidaria o seu contido. Non sei se vostedes tiveron ocasión de ler a acta do pasado febreiro que os aprobamos, pero por si acaso vou a lembrarles as verbas da concelleira a propósito dunha proposta que fixo este grupo sobre a creación dun bono museo. Dicía a señora concelleira que Compostela Aberta aposta por unha rede municipal de museos, que é o obxectivo da área de acción cultural, lástima que non este a señora Novo, pero que non ian a poñer o carro diante dos bois, xa que unha rede de museos non é un folleto, nin é unha web común, nin tampouco un bono compartido, bla, bla, bla. Que desbotaban unha visión exclusivamente instrumental, poden seguir todo na páxina 38 da acta de hoxe, que non ten desperdicio. Supoño que este folleto seguiu paso a paso as súas verbas e que temos unha estrategia, unha avaliación, uns datos para deducir que o Samaín debe ser imprescindible para este concello e sacar este folleto que non di nada. Non poderían ter aproveitado a ocasión para alo menos incluir as actividades que se fixeron polo Samaín nos centros socioculturais, nas asociacións de veciños, no Toural, propiciadas polo Concello, propiciadas pola súa concellería. Señora Lois, señor Dios, teñen que tener cuidado coas súas verbas, porque acaban por ser rendelas, igual que as liñas vermellas, que encorsetan, que atan, e que despois ou a Lara Croft ou vai a darnos moitos momentos de gloria como hoxe. E por iso preguntamos o motivo deste folleto, o custe, a autoría intelectual, a tirada, a distribución deste díptico titulado Samaín en Compostela, promovido polo Concello para, segundo se declara no seu interior, poñer en marcha un Samaín original, fermosísimo e exemplar. Incógnito, engado eu. Quizáis é a primeira mostra de que vostedes están traballando para o futuro, non como noutras ocasións que sabemos que de futuro nada, porque do Güemes e o Severgen vostedes non tiveron ningunha responsabilidade. Manolo. Moitas grazas. Celebro que entre as súas múltiples ocupacións esteña a práctica do comentario de texto. Si tuvera que calificalo, lle diría necesita mellorar como docente. É que interprete desde a súa perspectiva un díptico titulado efectivamente Samaín en Compostela, da autoría prácticamente total do mestre cedeirés don Rafael López Loureiro, a quen debemos a recuperación dunha tradición propia, en moitos casos perdida, noutros conservada celosa, como é a do tallado de Calacús, Cabeiras de Cabaza, en tempos de outono. O díptico é unha contribución certamente humilde á difusión e promoción dunha tradición propia, pero tamén pretende, vostede non o cita, clarificar a confusión que, sobre todo nos últimos anos, se ten producido co Halloween. O díptico acompañábase dunha carta explicativa, pero en calquera caso, sí que figura no texto, vostede non o viu, unha proposta de acción educativa de ámbito escolar relacionada coa celebración dos magostos e do outono e outra relacionada co comercio e co turismo, como é un concurso de escaparatismo que o xurado fallou a semana pasada e que foi comunicado públicamente na web municipal. Pode ser que vostede non se enterara.
Houbo moitas actividades nos centros escolares, como dixen, entre elas obradoiros impartidos polo propio Rafael López Loureiro, que tamén fixo nos soportais da Rúa do Vilar, onde aproximadamente 30 familias cos seus cativos e cativas aprenderon a talar calacús para a delicia da cidadanía que os observou. Hai imaxes na web municipal, pode velas. Tamén houve unha conferencia pública do citado Rafael López Loureiro no Cersia. E remato, o custe, señor Antón, foi tamén moi humilde, 410,76 euros, para unha tirada de 1.500 exemplares, distribuídos a todos os centros escolares de Santiago e as escolas infantís, tamén aos comercios, obviamente, e entidades culturais, AMPAs e comunidade educativa. Teña a seguridade de que o ano que ven o faremos mellor, con máis tempo, con máis iniciativas, involucrando a máis concellarías, e para o que confiamos na súa colaboración e no seu apoio, tal e como fixo o Grupo Provincial do Partido Popular recentemente na Diputación Provincial, apoiando unha iniciativa similar proposta por este deputado. Moitas grazas. Bueno, rematadas as preguntas, pasaríamos a toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais, que como cada pleno enténdense aprobadas pola vía de urxencia, incluída unha que non figuraba dentro da relación e que hoxe debatimos en xunta de portavoces, que presenta tamén o Partido Popular sobre o servizo de incineración no tanatorio municipal de Boisaca. Pasaríamos por acordo de xunta, antes de debatir as que faltan, a ler as declaracións institucionais que teñen xurdido da Xunta de Portavoces en torno a unha proposta que fixo o BNG, que se baseaba en a prol da ampliación da acreditación por violencia machista, a creación do Estatuto do Feminicida, a toma de medidas contra as consecuencias sobre as mulleres da desigualdade económica. Hai tamén unha declaración institucional pactada a raíz dunha moción do BNG sobre a transferencia da AP9, e tamén hai unha declaración institucional pactada en xunta de portavoces sobre unha proposta presentada por Compostela Aberta para acordar unha declaración en apoio á Declaración de París para por fin a epidemia do SIDA. Señor secretario, non sei se pode ler a parte resolutiva, a parte dispositiva, e se dá lectura ás declaracións institucionais. Bien, comenzamos, si le parece, por la declaración institucional 25 de novembro, Día contra a Violencia Machista. A parte dispositiva dio o seguinte: instar ao Parlamento Galego a incluir no plan de traballo da Comisión non permanente do Estudo para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres, por proposta dos grupos parlamentarios que integran, a persoas expertas no ámbito xurídico co obxecto de poder avaliar a inclusión do término feminicidio na Lei Galega 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral de violencia de xénero, así como outras posibles modificacións legislativas. Segundo, instar a Xunta de Galicia a continuar mellorando os servicios de atención psicolóxica, información, inserción laboral recollidos na Lei Galega 11/2007 27 de xullo para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero e garantir que o Servicio 016 de atención ás mulleres estará operativa e con medios reais durante todos os días do ano, ás 24 horas do día. Esta sería a primeira das mocións. Despois pasaría a declaración institucional do Concello de Santiago en apoio á Declaración de París para por fin a epidemia do SIDA. A verdade que, señoría, que ainda que esa parte dispositiva é bastante longa. O sea que quero decir que me vai a levar 10 minutos a lectura. Pero vamos, que conste en acta, non sei se queren que lean. Bueno, pues nada, empezamos a leerla entonces. Para non se consta en acta, lo damos por lido. Vale, pues que conste en acta, señor secretario. Está incluído o punto. Sí, sí, sí. O punto G ten que estar. O digo supoño que sería inocente, Concha. Señor, no, Javier, pero é moi breve. Dá lectura da P9. Sí, é bastante breve.
O Pleno do Concello de Santiago acorda instar ao Goberno Central e ao Ministerio de Fomento a retirar a desconformidade coa tramitación da proposición de lei orgánica de transferencia de titularidade e competencias da AP9 á Comunidade Autónoma de Galicia, aprobada por unanimidade do Parlamento de Galicia. Instar a todos os grupos políticos con representación nas Cortes Xerais a axilizar a súa tramitación e aprobada nos termos consensuados no Parlamento de Galicia, e trasladar este acordo aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galicia e nas Cortes Xerais, ademais do Goberno Central e a Presidenta do Congreso dos Deputados. Máis nada. Gracias, señor secretario. Pasaríamos logo a debatir as últimas 4 mocións que quedan no pleno día 2. A primeira do Partido Popular para a execución de melloras no ámbito do SUM7 en Pontepedriña, na rúa Souto Paz, Restollal e Travesa da Estrada. Se trata de una moción que recoge demandas trasladadas por los vecinos del barrio de Pontepedriña en un ámbito de suelo urbanizable programado, donde en los últimos años han construido bastantes viviendas. Son actuaciones de muy pequeña entidad que consideramos que, dada la baja ejecución del presupuesto y teniendo en cuenta que no requieren proyecto, sino únicamente una memoria evaluada, y algunas incluso se podrían hacer por los servicios municipales, pues se podrían acometer fácilmente. Las demandas se concretan en el espacio urbano de encuentro entre el sub-7 y la zona de urbano consolidado que existen entre las calles José Antonio Souto Paz, Restollal y Travesa da Estrada, y ahí, como decía, se produce el encuentro entre los edificios edificados al amparo del sub-7 con casas antiguas que se encuentran que se encontraban construidas previamente. Estas actuaciones podrían mejorar significativamente la calidad de la vida de las personas del barrio. Hay algunas que son de pluviales. Al hacer las nuevas calles, algunas de rejillas de pluviales quedaron fuera de su posición funcional, es decir, quedaron en medio de la calle, de tal forma que no recogen el agua. El agua, como hay unos desniveles importantes, se canaliza a través de las calles y a veces es bastante difícil digamos, cruzar. Simplemente se trataría no de eliminar esas rejillas que quedaban fuera del lugar, pero hacer algunas nuevas rejillas en la parte alta, al lado de la acera. Bueno, de todo esto tengo algunas cuantas fotos que luego os podría facilitar. Hay una parcela sin edificar en la calle Alejandro Pérez Duguín, entre las calles Manuel Vázquez Cacharrón y Josefa García Segret. Los matorrales de esta calle pues invaden completamente la acera. En este caso lo que habría que hacer es requerir al propietario que la limpie. En referencia a la iluminación de los viales que conviven el suelo urbano consolidado y el suelo urbano programado se realizó conforme al proyecto de urbanización, pero esto genera alguna distorsión en algunas zonas de convivencia, concretamente en la calle Alejandro Pérez Luguín, en el tramo comprendido entre Josefa Segret y Travesía de Restollal, en la acera hay una iluminación singular que responde a las viviendas existentes por ser suelo urbano consolidado. Allí se crea una zona libre, la zona libre 54, que queda hundida con respecto al espacio de la calle. Allí eso se ha resuelto con un fondo de saco y una escalera. La iluminación cuenta con farolas al tresbolillo orientadas a la calzada. Esto genera un déficit de iluminación en la zona de la escalera, con el agravante de que, como está más bajo, pues genera una zona de sombra. Sabemos que durante la obra el báculo situado al lado tenía 2 luminarias. Consideramos que la instalación de una segunda luminaria mejoraría la seguridad en la zona de la escalera y también podría hacerse directamente por la empresa que da servicio a esto. En cuanto a la seguridad y a la vía peatonal y al vial, el ámbito general se ha resuelto con multitud de escaleras, algunas incluso formando ángulos. Cuando vas por la parte de arriba se perciben poquísimo las escaleras y resultan peligrosas. Nos parece que algún elemento de balizamiento o alguna barandilla podría mejorar la seguridad. Además, hay en general pocos itinerarios accesibles. Concretamente, en la zona que indicamos antes, que se había resuelto con una escalera, al lado hay una guardería. Yo algún día que pasé veo que la mayoría de la gente que sale con los carritos pasa por la carretera. Si se pudiera realizar una pequeña rampa, que son 4 escalones y además hay un espacio bastante amplio,
pues nos parece que sería muy mejorable. Por último, en esa zona, hace unos meses, hubo la caída de un coche, también por falta de balizamiento. Yo creo que colocar algún elemento de balizamiento que indique la separación entre ese fondo de saco y la calle principal, pues mejoraría la zona. Y por último, está el tema de la Marquesina. Justo a esa altura hay una parada de autobús, en el número 31. Esa parada de autobús es de las pocas que no tiene marquesina, bueno, está entre dos que sí que tienen marquesina. Muchas veces los conductores de autobús ni siquiera perciben que hay personas en esa parada y se saltan la parada con bastante enfado por parte de los usuarios. Pues nos parece que es un lugar en el que también debería de colocarse una marquesina. Y estas son un poco las demandas recogidas al habla con los vecinos. Nada más. Gracias, Teresa. Non sei se Rubén, Goretti. Sí, eu moi breve para non alongar innecesariamente a sesión, simplemente explicar a posición de voto do noso grupo. Nós estamos de acordo co análise de necesidades que traslada a Conselleira do Partido Popular en base a interrelación cos veciños e veciños da zona. Entendemos que son todas actuacións menores que non requiren dun excesivo esforzo nin técnico nin económico e, por lo tanto, imos votar favorablemente a esta moción. Gracias. Señor Paco Reyes, Gonzalo Muiño. Boa tarde de novo. Facer unhas pequenas observacións nesta moción do Partido Popular. Respecto á Marquesiña, pois todos sabemos, tal como se atopa esta parada, sería necesario, me parece que son 80 metros pola parte de atrás para deixar ese espacio, e 20 para adiante, máis eso, 2,5 metros, me parece que é o que ton a Marquesiña, non? Entón, a mellor solución, pois como se fai noutras zonas, o mellor pois que a parada en si de autobús, para unha vez se instale, pois o mellor pois que sexe unha zona de embarque, e así pois se solucionaría pois este problema e non habería pois ningún problema para instalala, non? Os que formamos parte do Consello de Administración pois de Tusa, pois a nosa obriga pois o mellor é seguir reclamando, como xa temos feito en distintos consellos de administración, a ver que pasa con distintas marquesiñas. Non recordo que xa levamos aquí en algún pleno fai 3 anos a solicitude de instalación da marquesiña na zona da Praza da Merced, pois vamos a seguir solicitándoa, igual que esta, que creemos pois que realmente pois é necesario, non? Con respecto a Roza, realmente pois non é soamente pois nesa parcela, non, que realmente se atopa nun estado lamentable. A carón desa zona hai parcelas municipais, recordo ahora pois a parcela que está ao lado do pabellón do Restollal, donde realmente é unha parcela municipal e somos nosos que temos que dar exemplo e tamén pois desbrozala, non? Respecto pois a seguridade peonil e de viabilidade, tal como decía a compañeira pois Teresa Gutiérrez, é unha zona de multitud de escaleiras, comprobando in situ realmente arrasante, hai pouca visibilidade, hai esa zona escolar, como ela decía, pois poñer unha rampa en si é un costo pequeno, non? Nós tamén este tipo de actuacións as levamos reclamando, como aquí xa temos presentado en distintos parques da cidade. Recordo no pleno pasado que fixemos un rogo para que tamén estes problemas de accesibilidade se fixeran tamén nun parque en Santiago. Entón, me imagino que este tema de pequenas actuacións, a ver se realmente pois se levan adiante e realmente pois non fan caso, neste caso por Compostela aberta, non? O mesmo pasa que as melloras de iluminación, non só na contorna da guardería, o cal sería de fácil solución, como ben dixeches antes, senón que realmente pois os veciños de outras zonas da cidade tamén non o teñen transmitido, non? Por temas ao mellor de que non se desbrozou convenientemente as árbores, pode ser nas zonas de Vite, Guadalupe, Almáciga, ou tamén podemos falar de outra zona carón dali, como o aparcamento Luis Iglesias, que son zonas pois que estaban a sufrir o mesmo problema, non? Respecto á canalización de pluviais, a mellora das solucións non solamente pois sería eso que decías, non? Cuidamos que sería con 20 xa
facer unha reurbanización da beira rúa en sí do Restollar realmente é necesaria, hai moitos altibaxos, é unha zona onde se solucionarían todos os problemas de accesibilidade, arreglaríamos este tema xa dos pluviais. É unha das propostas, ademais, que foi nos famosos orzamentos participativos, unha demanda veciñal, e coidamos que sería atendida, non? Obviamente, o noso voto vai ser favorable a toda esta demanda, e o único que na seguinte intervención, xa que foron, como así ben dixo Teresa Gutiérrez, que en sí son pequenas intervencións de pouco custe, me parece que esta zona toda foi recepcionada polo Concello de Santiago a finais de 2010 e houve tempo máis ou mellor que suficiente de 2011, 2015 tamén a facer algún tipo de actuacións aquí, non sei, pero de todos xeitos o noso voto vai ser favorable. Nada máis, moitas gracias. Jorge Duarte. Boas tardes de novo. Bueno, este escrito que presenta o Partido Popular con peticións veciñais é un máis da veintena ou máis de asociacións e de escritos que temos de todas as asociacións que nos poñen en evidencia pequenos problemas que moitas veces son cuestión de mantemento, de rozas, e que imos abordando en función da capacidade que temos cos contratos de mantemento, de desbroces, para poder abordar estes problemas. En concreto, neste escrito falase de obras de canalización de pluviais que poderían abordar obras máis que a veces teñen unha intervención máis importante. Priorizamos na cidade, na actualidade, obras no saneamento para evitar inundacións. Estamos intentando priorizar en todas as actuacións aquelas que poden ser máis necesarias e unha demanda máis importante. Cando falamos das rozas e son parcelas que non son municipais, desde este Concello se inician os expedientes de disciplina para que se limpe por parte do propietario. Falamos de melloras de iluminación, de melloras de certos servicios que estamos intentando responder con toda normalidade en toda a cidade. O que sí temos claro é que moitas veces todas estas demandas, que son demandas históricas, decía ahora Gonzalo, a reurbanización deste ámbito é de 2010, e esa demanda sigue, e nós seguimos recibindo moitas veces os escritos que nos presenta a Asociación de Veciños en moitos barrios da nosa cidade dicindo: tomade, porque o mesmo escrito que se presentaba no 2010, no 2011 e sigue no mesmo estado. Imos abordando esas actuacións, priorizando en función da capacidade que temos en canto a contratación esas prioridades, porque temos que ter moi claro que podemos traer ao pleno hoxe e aprobar as demandas dos veciños de Pontepedriña, mañán os de Conso, mañán os de outro barrio, pero que temos desde este goberno municipal que priorizar os fondos dos que dispoñemos para ir facendo aquelas obras que son máis necesarias e que poden facer máis fácil a vida dos cidadáns. Dentro das que hai en concreto nesta demanda, entendemos que hai un problema de accesibilidade nunha urbanización que entendemos que ten tan só 6 anos, 7 anos, moitas desas, e que creemos que sí que hai que ir acometendo esas obras de accesibilidade en función da disponibilidade de fondos. Con respecto á reurbanización do Restollar, bueno, eu creo que unha das demandas históricas da cidade, que creo que non é o momento de entrar, pero entendemos que sigue sendo unha infraestructura que é dimensionada con 7 carriles, que non é o que demanda a cidade para unha vía urbana, e que creo que hai que abordala con maior profundidade. Por lo tanto, nós, neste caso, imos absternos porque entendemos que escritos como este poderían estar entrando en todos os plenos, e o que entendemos que como goberno municipal o que nos corresponde é priorizar con seriedade aquelas demandas que hai en todos os barrios, da forma que podamos responder e xestionar mellor os fondos deste Concello para dar demanda a todos os cidadáns desta cidade. Non porque hoxe chegue Pontepedriña, actuaremos en Pontepedriña. Creemos que a xestión dos fondos públicos require actuar con cautela e priorizando claramente cales son as inversións. O noso voto será a abstención. Gracias, Jorge. Teresa. Bueno, simplemente yo creo que a veces nos olvidamos de que en el pleno municipal tenemos que hablar de la vida municipal. A mí me pidieron los vecinos que lo trajera y lo traigo porque los vecinos me lo trajeron. Pero es que además, analizando las cosas, algunas cosas que pidieron no las puse porque costaban mucho dinero. Pero las cosas que incluí no cuestan prácticamente dinero. Muchas son temas de servicios que simplemente molestarse en que lo hagan. Bueno, pues yo creo que realmente, de verdad que no estamos trayendo algo que sea desquiciante ni eso. Entonces me parece que yo creo que
Quiero decir, esto es lo que tenemos que hablar en este pleno y yo considero que, pues, que sería bueno apoyarlo, nada más. Gracias, Teresa. ¿Algo que añadir, Rubén o Gonzalo? Pasamos a votación. Señor secretario, votación. Votos a favor da moción presentada polo Grupo Popular sobre melloras no ámbito do SUN 7. Gracias, 12 a favor. Abstencións. Gracias, 11. Non, 14 a favor e 9 abstencións. Vale, pasaríamos a unha moción de Compostela Aberta sobre os centros de internamento de persoas estranxeiras. Hai unha emenda presentada polo BNG e outra emenda polo PSOE que tes que clarexar, Concha, ou si aceptas ou cal aceptas ou cal é a natureza das emendas. Vale, a túa quenda, Concha. Moi boa tarde, señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros. Respecto das enmendas, obviamente está aceptada a emenda do BNG, foi un erro, e a emenda do PSOE non é aceptada. Si podo propor que se voten os puntos, os acordos de un en un, pero non aceptamos a emenda de supresión. Comenzo a exposición de motivos. Actualmente existen no Estado 7 centros de internamento de estranxeiros: Madrid, Barcelona, Valencia, Algeciras, Murcia, Las Palmas e Tenerife. Os CIEs non son centros penitenciarios. A súa función é reter persoas migrantes en situación administrativa irregular, privándoos de liberdade un máximo de 60 días á espera, na maioría dos casos, da súa expulsión. Na práctica, son centros de detención de persoas que non cometeron ningún delito. A opacidade que envolve a súa xestión, sumado ás reiteradas denuncias relativas á violación de dereitos fundamentais das persoas internadas nos CIEs, como o dereito de asistencia sanitaria, dereito de defensa xurídica ou dereitos de asilo e refuxio, provoca que o Grupo Municipal de Compostela Aberta manifeste a súa preocupación pola violación dos dereitos humanos nestes centros. Como saben, a noite do 19 de outubro, un grupo de 39 internos no CIES de Aluche, a donde son derivadas as persoas procedentes de Galiza, iniciaron unha protesta no CIE que derivou en importantes incidentes. Desde o comenzo, nin siquera a Corporación do Concello de Madrid, nen os servizos de emerxencia tiveron acceso á información sobre o que acontecía e tampouco se lles permitiu facilitar a mediación no conflito e organizar, en caso de ser necesario, a intervención dos servicios municipais de emerxencias. Por suposto, tampouco as entidades cívicas, sociais e que traballan cos dereitos humanos puderon acceder nin recoller información do que estaba sucedendo. Concluída a protesta, producíronse diferentes denuncias de malos tratos por parte das persoas internas e das entidades cívicas que traballan con persoas migrantes dentro e fora dos CIEs, expresando explícitamente o seu temor de que o Ministerio de Interior utilizase esta protesta para forzar a expulsión dos internos que a iniciaron ou participaron nela. Esta mesma semana, no CIE de Murcia, produciuse a fuga de algo máis dunha dúcia de persoas e as mesmas forzas de seguridade denunciaron que a situación nestes centros era insoportable, sin ninguna garantía de seguridade para os traballadores e traballadoras, menos aínda para as persoas internas, dadas as condicións de ocupación e sociosanitarias en que alí se vivía. O internamento administrativo de persoas migrantes é cuestionado polas organizacións internacionais de dereitos humanos e polas organizacións sociais que traballan con persoas migrantes, denunciando que non se pode reter a unha persoa polo único feito de cruzar unha fronteira ou non ter documentación administrativa. Ninguna persoa pode ser retida por estar nunha situación administrativa irregular ou ilegal. Os concellos somos as administracións máis próximas á cidadanía. Todas as persoas son veciñas e veciños, con papéis e sen papéis, regulares ou irregulares. E debemos promover o desenvolvemento democrático e a igualdade de acceso e disfrute de dereitos, e reclamar a garantía dos principios e dereitos constitucionais e internacionais recollidos na Declaración Universal de Dereitos Humanos ou na Declaración de Dereitos de Asilo e Refuxio.
Por iso, o Concello de Santiago de Compostela quere expresar a súa posición a favor do peche dos CIEs, como aprobamos xa nunha moción no pleno de novembro do ano pasado, e traemos a debate e a aprobación deste pleno os seguintes acordos. En primeiro lugar, e dada a relevancia dos feitos acontecidos a madrugada do 19 de outubro, solicitar ás autoridades que corresponda o esclarecemento dos mesmos, así como das consecuencias que se derivaron e das actuacións que se produciron durante as 72 horas seguintes. En segundo lugar, instar o Goberno do Estado a que inicie un proceso que conduzca ao peche dos centros de internamento estranxeiras que demostraron durante estes anos non conseguir os seus obxectivos institucionais e non respectar os dereitos humanos de veciñas e veciñas das persoas que os habitan. E mentres non se pechan, exixir ao Goberno do Estado que non se expulse durante o tempo que proceda a investigación os 39 internos que protagonizaron a protesta do 19 de outubro. Exixir ao Goberno do Estado que se adopten as medidas que sexan necesarias para garantir o respecto absoluto dos dereitos humanos nos CIEs, exixir transparencia na xestión cotiá destes centros e facilitar o acceso das entidades cidadás dedicadas ao apoio da poboación migrante. Exixir unha atención social, sanitaria e xurídica realmente efectiva e adecuada ás necesidades das persoas ali internadas. E, finalmente, exixir ao Congreso dos Deputados a inmediata posta en marcha dunha mesa ou comisión parlamentaria que comece o proceso de traballo de cara a reformular a normativa referente á estranxeiría, incluindo o peche dos centros de internamento de persoas estranxeiras. Gracias, Concha. Rubén Cera. Moitas grazas, señor alcalde. Novamente, moi brevemente, exclusivamente para explicar a posición do voto do noso grupo, que será afirmativo. Non? Hai un ano, o Foro Galego de Inmigración contou co apoio do Bloque Nacionalista Galego para a presentación e aprobación precisamente no Concello da Coruña dunha moción para que dita cidade e o resto de cidades galegas fosen declaradas libres de deportacións e de centros de internamento para estranxeiros e estranxeiras. Non? A moción pretendía o compromiso dos concellos e da veciñanza coas persoas estranxeiras que pola mera situación de irregularidade administrativa sofren en algunhas ocasións persecucións policiais, traslados e ingresos nos CIEs e logo lamentablemente as intoleráveis deportacións forzadas e ás veces violentas aos seus propios países de orixe. O BNG mostraba daquela solidaridade cos veciños e veciñas da Coruña, facémolo agora cos veciños e veciñas de Santiago, teñan ou non papéis, estexan ou non censados e censadas, e tamén co resto do país que sufre este tipo de abusos. Por lo tanto, imos votar favorablemente. Gracias, señor Paco Reyes. Grazas, señor alcalde, novamente. Boa tarde. Efectivamente, xa en novembro do ano pasado debatemos neste pleno unha moción nun sentido similar. O Partido Socialista, en relación aos centros de internamento de estranxeiros, o que plantexa é que o que hai que facer por parte do novo Parlamento é derogar a disposición adicional da Lei Orgánica de 2015 de Protección de Seguridade Cidadá, que pretende legalizar as denominadas devolucións en quente no espacio fronterizo entre Ceuta e Melilla e o territorio do Reino de Marrocos. Segundo, entendemos que hai que modificar o actual modelo de centros de internamento de estranxeiros. De acordo co principio de proporcionalidade, en cada proposta de internamento deben ter en conta as circunstancias individuais, en especial o risco de incomparecencia por carecer de domicilio ou de documentación identificativa, as actuacións do estranxeiro tendentes a dificultar ou evitar expulsión, así como a existencia de condena ou sanción administrativas previas, procesos penais ou procedimentos administrativos sancionadores pendentes. Para salvaguardar o carácter non penal destes centros, así como os dereitos das persoas internas, é imprescindible revisar o regulamento de funcionamento e réxime interior e reforzar os medios que permitan o adecuado control xudicial dos mesmos. Tense que revisar a composición exclusivamente policial do personal destes centros e garantirse as condicións necesarias de hixiene e saúde, así como atención ás persoas internas mediante servizos de intérprete, asistencia psicosocial e sanitaria e acceso dos servizos de defensa xurídica. Hai que eliminar as trabas ao acceso a estes centros por parte das organizacións non gubernamentais de apoio a inmigrantes acreditadas pola Administración. Tamén é imprescindible mellorar procedimentos administrativos que permitan axilizar as concesións e renovacións de autorizacións, especialmente as de arraigamento e reagrupación familiar.
Entendemos que é preciso elaborar unha estrategia de acollida e integración de persoas refugiadas en coordinación e colaboración cas comunidades autónomas e as corporacións locais. Entendemos que se ten que aprobar o regulamento de desenvolvemento da Lei Reguladora do Dereito de Asilo e a Protección Subsidiaria, permitindo que se poidan aplicar todas as figuras xurídicas que están pendentes de desenvolvemento e do mesmo xeito incorporar as novidades introducidas pola modificación das directivas que conforman o Sistema Común de Asilo Europeo. Agradecemos neste caso a Compostela Aberta que quen presenta a moción que permita a votación dos seus puntos por separado. Moitas gracias. Gracias, Paco. María Antón. Pois, grazas, alcalde. Boa tarde de novo a todas e todos. Eu vou empezar polo final para chegar ao principio. O voto deste grupo vai a ser de abstención e a razón son as mesmas as que esgrimimos no pleno de novembro do ano pasado. Poden ler a acta para eso. Pero vou a decir algo. Eu estou a barallar que vostedes, Compostela Aberta, Bloque Nacionalista Galego e PSDG danlle este tema, pois as súas formas lles quitan toda a credibilidade. O seu é postureo puro e duro. Compostela Aberta copia a iniciativa da Coruña, pero non a lee co rigor que debera, e así resulta que Santiago de Compostela acaba abogando pola veciñanza da Coruña que está supostamente nun CIE. Solidariedade Atlántica, ou é que vostede preparan os plenos nunha asamblea de mareantes? O Bloque Nacionalista Galego emenda a moción, porque esta vez si tivo tempo de lela, e así emenda o erro de Compostela Aberta, para que non lle pase como a eles en novembro do ano pasado, cando presentaron unha moción moi similar a esta, contendo parágrafos que aludían ao personal contratado que desenvolvemento dos exercicios de transporte que realizaban identificacións de usuarios baseadas no seu perfil racial. E finalmente, pero non por iso menos importante, o Partido Socialista. E desculpe, señor Reyes, pero non entendo a súa emenda. Pide que se retire o acordo B, aquel que insta ao Goberno a iniciar un proceso que conduza ao peche dos centros de internamento de persoas estranxeiras, pero mantén todo o demás. Entendemos entón que vostede mantería os CIES. Algo lóxico se temos en conta que foi o señor González quen os incluíu no noso ordenamento xurídico no ano 85, e que foi o señor Zapatero quen abriu precisamente este CIE da Luche no ano 2005. Claro, vostede se debate entre o ser e o estar. E agora os temos aquí, os tres grupos, facendo demagoxia, cun tema serio, sensible, buscando titulares unha vez máis. Eu lle preguntaría á concelleira e agradecería a súa resposta para saber se ela fixo algo en cumprimento da moción que se aprobou no pasado mes de novembro neste pleno, esa moción que presentara o Bloque Nacionalista Galego no ámbito das súas competencias, que era o primeiro punto desa moción, e se realmente instou a alguén para dar cumprimento do mandato deste pleno. Podería entón enviarnos escrito ou escritos ou comentar as tarefas que fixo para ese fin. Grazas. Moitas gracias, María Antón. Concha, segunda quenda. No, sencillamente para non practicar ningunha demagoxia máis da necesaria. Efectivamente, preparamos mocións compartidas con outros concellos e grupos. Si temos querencia por xerar rede con aqueles que comparten ideas e principios fundamentales como os dos dereitos humanos, si, sin problema, aquí en Coruña. Veciños teñen en Coruña, porque hai unha asociación, a CEN, que recibe persoas refuxiadas e migrantes acreditada polo Goberno do Estado e que non hai ningunha en Santiago de Compostela. Reconocido, sí. Sobre a moción do pleno pasado, desafortunadamente non teñen os concellos competencias en materia de migración, en materia de asilo e refuxio, nin de interior. Por eso non podemos tomar moitas máis accións que a que aquí tomamos, facer unha instancia a quen si ten competencias para que vaya cumprindo e dar o noso apoio á visibilización, sensibilización e toma de conciencia sobre a situación que se vive dentro desos centros de internamento e viven as persoas que están no noso país como migrantes ou estranxeiras. Iso facémolo no que podemos. Un exemplo, outro día presentando o informe de vulneracións de dereito de saúde das persoas migrantes que están en situación irregular. Un exemplo. Algo que engadir, señor Vencela? Algo que engadir?
Sí, señor alcalde, non pensaba intervir, pero diante da intervención da concelleira do Partido Popular vexome obligado a clarificar algunhas cuestións. O que fixo o goberno de Felipe González Calei do 85, como ela sabe perfectamente, foi quitarlle o carácter no penal precisamente a estes centros. E o que fixo Zapatero foi precisamente na lei do 2009 que antes de que o xulgado emitira autorización para proceder ao internamento, primeiro se tiña que escoitar ao interesado e ao Ministerio Fiscal, cosa que non fixo o goberno Aznar. Segundo, que en caso de enfermidade grave do estranxeiro se podía denegar por considerar contraproducente o internamento da persoa, cousa que non fixo o goberno de Aznar. Terceiro, que mentras o Parlamento Europeo fala de que se pode ter internadas estas persoas por un período de 6 meses e mesmo no seu caso de 12 meses, a lei de Zapatero, como di vostede, establexou un límite máximo de 60 días, cosa que non fixo o goberno Aznar. Por outra parte, tamén a lei Zapatero estableceu que se crearan nos CIOs os servizos de asistencia social e sanitaria con dotación suficiente, cosa que non fixo o goberno Aznar. E tamén dixo que a autoridade xudicial velaría polo respeto dos dereitos fundamentais dos estranxeiros ingresados, cousa que non fixo o goberno de Aznar. Con todo isto, nos anunciamos que, exceptuando o punto 2, nos imos votar a favor de todos os outros puntos porque coinciden na modificación da xestión dos centros de internamento para estranxeiros e nos imos abster no segundo punto da eliminación dos días. Pois o resumen é que o señor Reyes o Grupo Socialista está a favor dos CIES e que a señora Fernández non fixo ningunha actuación na aprobación da moción do mes de novembro do ano pasado. Grazas. Señor secretario, en teoría a votación é por separado, pero creo que só vai haber un cambio no punto 2 da moción. É dicir, se lle parece ao señor presidente, votamos en bloque os demais puntos, sin citar tampouco o contido, sino a moción, excepto o número 2. Votamos logo por separado. Me parece ben. Bueno, pois votos a favor da moción sobre os centros de internamento, a excepción do punto 2 da mesma, votos a favor. Gracias, a ver se non acerto ahora. 14 votos en contra, abstencións, gracias 9. E agora votos a favor exclusivamente sobre o punto 2 da moción, votos a favor, entendo que hai 11 e abstencións, entendo que son 12. Gracias. Pasaríamos a penúltima das mocións que ten que ver con a moción do Partido Socialista sobre a Escola Infantil Municipal Xardín da Infancia de Santa Marta. Grazas, señor alcalde. O primeiro que me gustaría é darlle a benvida a este salón de plenos a Chus e Ana como representantes da Asociación de Nais e Pais do Xardín de Infancia Santa Marta, pedirlle desculpas polo tempo que tiveron que esperar ata chegar a esta moción e agradecerlles dende o Grupo Municipal do PSDG-PSOE que tan amablemente nos enseñaran no seu momento a escola e nos explicaran toda a labor que están a facer nela cos nenos e cas nenas. Entrando xa na moción, pois lembrar, como todo o mundo pois sabe, que a Escola Infantil Municipal Xardín da Infancia Santa Marta ten o seu domicilio na Rúa Escultor Ferreiros en Número e que non está integrada na rede de garderías municipais. Que unha resolución, tamén lembra todo o mundo, do 98, o Concelleiro Delegado de Urbanismo otorgou á Asociación de Pais e Nais do Xardín de Infancia Santa Marta licenza para a apertura dunha escola infantil. Que a actividade ven desenvolvéndose satisfactoriamente dando atención educativa a rapaces de 0 a 3 anos, a súa vez favorecendo pois a conciliación da vida laboral e familiar dos seus pais e nais. Neste curso hai, se non lembro mal, 19 nenos e nenas matriculados neste xardín de infancia. O Concello de Santiago de Compostela no 77 asumiu e levou adiante o compromiso de desmontar, trasladar e instalar 2 albergues do barrio de Guadalupe, á beira do campo de baloncesto da Choupana, con rede de sumidoiros, luz e auga para o Xardín de Infancia de Santa Marta. Durante 3 décadas, o Concello de Santiago viu prestando servizos de xardinería e mantemento non estruturais a través das súas brigadas e das empresas concesionarias responsables dos mencionados servizos. A xestión desta gardería é un exemplo de autoxestión dunha AMPA, Asociación de Pais e Nais do Xardín de Infancia de Santa Marta, o que supón un proxecto educativo baseado nunha educación infantil de calidade, proporcionada por persoal cualificado e que naceu como un proxecto social aberto a toda a veciñanza do barrio de Santa Marta e a Choupana. Neste momento,
Entendemos que é necesario regular a colaboración entre a Asociación de Neis e Pais do Xardín de Infancia de Santa Marta e o Concello de Santiago de Compostela. Situación que entendemos podería solventarse a través da asinatura dun convenio, pero que este exixe previamente iniciar un procedimento que resolva definitivamente o problema respecto da titularidade da parcela onde está situada a guardería. Segundo o catastro, a parcela é propiedade da Asociación de Veciños José Antonio, polo que existe unha presunción a favor da citada asociación, aínda que a día de hoxe, polas investigacións que nos puidemos facer, non está registrada esta asociación, nin se está a abonar o IBI correspondente alo menos dende o ano 2000. Polo tanto, nos entendemos que cabe estudiar a aplicación do artigo 1959 do Código Civil, é dicir, da posible prescripción adquisitiva do dominio extraordinaria e regulada. Con posterioridade a esta adquisición do dominio, sería convinte asinar un convenio entre o Concello de Santiago de Compostela e a Asociación de Nais e Pais do Xardín de Infancia de Santa Marta, co obxecto de fixar as obrigas do Concello de Santiago respecto do mantemento da estrutura da escola infantil, así como dos investimentos que necesita infraestructura para o cumprimento da normativa do proxecto docente, mantendo o modelo de xestión por parte da AMPA que leva xa 18 anos funcionando coa satisfacción dos usuarios. Polo tanto, nos o que solicitamos é que se vote un acordo para que o Concello de Santiago inicie o procedimento de prescripción adquisitiva do dominio, a fin de que se declare ao Concello propietario da parcela catastral onde está situada precisamente a escola e dos bens inmobles e instalacións situados na mesma, e con posterior adquisición da propiedade se asine ese convenio entre o Concello de Santiago, o Concello, de Santiago, a Asociación de Nais e Pais do Xardín de Infancia de Santa Marta, para permitir e asegurar que se manteña o mesmo proxecto educativo que se ven realizando nesta escola infantil. Moitas grazas. Moitas gracias, Paco. Señor Rubencela, súa quenda. Moitas gracias, señor alcalde. Novamente, de xeito telegráfico para xustificar a nosa posición de voto, eso si antes tamén darlle a benvida a representantes da AMPA, non? Nos estamos de acordo ca literalidade da proposta de acordo e, polo tanto, imos votar favorablemente o mesmo. Gracias, Rubén. Por parte do Partido Popular, Maite Cancel. Boa tarde. Bueno, boa tarde a representantes da AMPA. Nos, por suposto, tamén imos votar favorablemente esta proposición, esta moción presentada por PSOE, nos termos que está arriba da mesa, entendendo que favorece a conciliación destas familias nesa zona. Gracias. Jorge Duarte, a súa quenda. Desde o Concello somos conscientes da problemática desta escola infantil por ter coñecemento desde fai aproximadamente un ano, facer unha visita ao Concelleiro de Educación máis eu no mes de abril para ver o estado da gardería. En canto ao tema da titularidade, podemos os anunciar que desde o día 8 de novembro está a nome do Concello de Santiago por fin xa registrada no catastro recoñecida a titularidade. Na actualidade, as xestións que está facendo o Concello serían segregar esta parcela para diferenciar o uso asistencial do que son as pistas deportivas e tamén para facer unha modificación puntual do planeamento e asustalo á realidade. Isto non é ningún obstáculo para decir que a titularidade a día de hoxe é do Concello e poder facer un documento de recoñecemento da xestión, da cesión a Asociación de Pais e Nais, hoxe representada por Chus e Ana, que están no público, para poder facer ese documento de recoñecemento de cesión en precario durante os últimos anos e poder, a través dese documento, poder acceder a axudas públicas ou axudas de empresas privadas, tal e como nos puxeron no seu momento. Ademais, este recoñecemento permitiría que a escola infantil entrase dentro do listado de edificios de titularidade pública municipal que poderían ser obxecto de reparacións a través do contrato de mantemento. Con respecto ao mantemento das zonas asardinadas, non debería de haber problemas se pasas esa queixa no Departamento de Parques e Xardíns, porque entendemos que é un espazo público xa na actualidade e que non debería haber ningún motivo. Con respecto ao futuro, entendemos que o objetivo deste goberno municipal, así expresado polo concelleiro en outras ocasións, é non renunciar a dotarnos dunha escola infantil do tamaño que require a cidade e o barrio en Santa Marta, que poda ser un edificio de nova construcción e poder integrar dentro desa xestión a Asociación de Pais e Nais, que leva unha trayectoria moi solvente ao longo dos últimos anos e unha trayectoria probada en canto á súa independencia e a súa boa educación dos rapaces no entorno de Santa Marta. Por lo tanto, votaremos a favor. Algo que
Dar as grazas polo voto favorable dos diferentes grupos e pedir que o máis brevemente posible se lle poda chegar a asociación de nese país da escola pois o título de dominio a favor do Concello e firmar o antes posible ese convenio. Moitas gracias. Entendo que por unanimidade, señor secretario. Acórdase logo a moción. E quedaría a última das mocións presentada polo Partido Popular sobre o servizo de incineración no tanatorio municipal de Boisaca. Quen fai defensa da mesma, señor Brunet? Gracias, señor alcalde. Boa tarde de novo. Como ya sabe el gobierno inerte de Compostela Berta, desde hace varias semanas en el tanatorio municipal ya no se presta el servicio de incineración. Parece que el horno crematorio se ha estropeado definitivamente, parece que resulta necesario adquirir un nuevo horno e incluso parece que hay que realizar una obra en las instalaciones. Ciertamente corresponde a la sociedad mercantil que gestiona el tanatorio acometer estas actuaciones, pero también corresponde al gobierno municipal exigírselo. De manera imprevista, muchas familias se ven obligadas a desplazarse a otras localidades gallegas, a La Coruña, a Ferrol, a Pontevedra, para incinerar el cuerpo de sus allegados. En una situación emocional delicada, tal desplazamiento imprevisto le supone una cruel prolongación del proceso funerario y una pérdida de acompañamientos en momentos difíciles. Y a este daño moral se suma el hecho de que los familiares de la persona fallecida tienen que soportar los costes añadidos del traslado a otras localidades. A la vista de esta situación, el Grupo Popular, con carácter urgente, insta al Gobierno, en primer lugar, a actuar con la máxima diligencia en orden a exigir a la empresa las responsabilidades que correspondan. La primera de ellas, lógicamente, es la reactivación del servicio de incineración sin dilaciones indebidas. Resulta curioso comprobar que los revolucionarios de izquierdas que iban a controlar con rigor y a disciplinar sin contemplaciones a las grandes empresas que gestionan servicios municipales acaben por entregarles el pleno dominio lucrativo de los servicios públicos. Pero claro, ustedes no pueden controlar nada, no pueden controlar ni el tanatorio, ni el cementerio, ni nada. ¿Por qué? Pues porque ustedes en términos ideológicos y en términos competenciales son un gobierno zombie. Por alguna extraña circunstancia han salido ustedes del ataúd de la historia y con esa rigidez neuromuscular que caracteriza al universo zombie vagan por el ayuntamiento con movimientos lentos y torpes y sin capacidad para dar una respuesta rápida y precisa a un problema grave. El horno crematorio se estropeó el 13 de octubre y no se conoce ninguna respuesta mínimamente efectiva del gobierno municipal. En fin, como es lógico, les solicitamos también que tramiten con la máxima diligencia las autorizaciones o los actos administrativos que resulten necesarios para la activación del servicio. Les comentaba antes que será necesario hacer una obra y, por lo tanto, conseguir una licencia y posiblemente tramitar también alguna autorización ambiental. Aunque seguimos siendo muchos los gallegos y las gallegas que, en orden a afrontar la muerte, sentimos un apego por la tierra, también es cierto que los usos funerarios están cambiando y que cada vez hay más personas que optan por la incineración. Y no debe el Concello, con su inactividad, condenar a más personas a asumir costes emocionales o costes económicos derivados de un mal funcionamiento del servicio público. Como segundo punto, en la moción también instamos al Gobierno a conocer el alcance de la situación generada en cuanto al número de afectados y al perjuicio causado a los mismos. Por ejemplo, el Concello, conforme al artículo 9 del pliego de condiciones, puede requerir al concesionario la documentación que considere conveniente para conocer el alcance de las personas afectadas. Así como también instamos al Concello a estudiar las posibilidades de que las personas afectadas obtengan, entendemos que a cargo de la empresa concesionaria, un resarcimiento económico, un resarcimiento por el incremento de los costes que le supuso el traslado de las personas fallecidas a otras localidades y, si es el caso, también un resarcimiento por el propio daño moral que se haya podido producir. En fin, concluyo ya, no descartamos tener que volver a este pleno pues para tratar cuestiones relativas a los servicios funerarios y a los servicios mortuorios. Son unos servicios que obviamente nos afectan a todos y todos somos un público cautivo, y hablamos además de unos servicios que se ofrecen cuando las condiciones anímicas de las personas que lo solicitan no son las más adecuadas para contratar nada o para exigir sus derechos. Por ello, la prestación de estos servicios requiere una especial vigilancia en el caso de que los mismos sean ofrecidos en régimen de monopolio, o bien la prestación de estos servicios puede requerir un impulso liberalizador que estimule una mejor oferta. Pero la urgencia a día de hoy no es la de hablar en términos genéricos de los servicios funerarios o incluso de los servicios mortuorios, sino que es concretamente la de recuperar el servicio de incineración de una instalación pública. Esperamos, por lo tanto, que se atienda, es decir, esta moción, que sea votada y que, en fin, el Gobierno se ponga manos a la obra. Nada más, gracias. Señor Rubén Cela, ¿algo que decir?
Sí, moitas gracias, señor alcalde. Novamente, de xeito telegráfico para justificar a nosa posición de voto. Nos imos votar favorablemente a esta moción do Partido Popular e, a máis, compartimos o carácter de urxencia e sobrevido que justificaban hoxe na Xunta de Portavoces. Certamente, como comentaba o señor Brunete, eu creo que hai poucas situacións na vida dunha persoa tan duras como a morte dun familiar ou dun ser querido, non? E nese sentido eu creo que o Concello ten que ser especialmente sensível a respecto aos perjuicios, xa non tanto os económicos, que tamén, pero fundamentalmente emocionais, de ter un ser querido en Boixaca que tiña entre as súas vontades ser incinerado e que teña que desplazarse a outra localidade galega a realizar ese servizo, porque na capital de Galiza pois non se oferta nun establecemento que é público e neste caso de carácter municipal, non? Por lo tanto, suscribimos as palabras do Partido Popular exclusivamente no que ten que ver ca urxencia de solucionar o problema. Señor Paco Reyes. Gracias, señor alcalde. Nós sempre insistimos neste grupo que cando se decide tomar a decisión de xestionar por vía de concesión no servizo público, pois o certo é que precisamente o que se fai é iso, mudar a forma de xestión e, polo tanto, a responsabilidade sigue sendo do Concello, polo tanto, a responsabilidade de controlar o que fai a empresa concesionaria. Con respecto á cuestión que nos trae aquí esta moción, a nos gustaríanos saber tres cousas. A primeira é cando se tivo coñecemento por parte do Concello da avería deste forno crematorio. Segundo, cando se solicitou a información ao servizo técnico para que fixera a avaliación correspondente da cuestión. Terceiro, si é certo que se ten firmado o requerimento a empresa hoxe mesmo pola mañá. Con respecto á cuestión do resarcimento, a verdade é que nos descoñecemos se ten habido algún dano ou costes para os usuarios, pero si entendemos que o Concello ten que poñerse a disposición dos veciños e das veciñas para asesorarlles naquelas accións a emprender diante, nos entendemos que da empresa concesionaria. O noso voto vai ser favorable a esta moción. Gracias. Gracias, Xan, a túa... Ben, adiantar que tamén o noso voto vai ser favorable, obviando o mal gusto e a pouca gracia que tiene, señor Brunete, que creo que agás os seus compañeros de goberno no resto da casa, pois as gargalladas escoitáronse por todos lados. Efectivamente, este Concello tuvo constancia desa avería o día 28 de outubro de 2016 e efectivamente se requeriu a empresa a inmediata solución e que tamén agora mesmo nun prazo máximo de 5 días que informen de plazos e da situación actual e se lles apercibe de que están incurrindo nunha posible infracción de carácter moi grave no contrato e procederemos en ese sentido a abrir o expediente correspondente. Pouco máis lle pode dicir, lamentar evidentemente as molestias que se puxo para todo o mundo, pero, bueno, creo que hai determinados asuntos que eu creo que na súa actitude falta o respeto primeiro aos funcionarios deste Concello e na execución do seu traballo, e realmente ten moi mal gusto nas súas intervencións. Gracias. Señor Brunete, toca. Simplemente por una cuestión incidental. Gracia, mire usted, la misma que cuando nos identificaron con unas ratas en una publicación. La misma. Non rematou o pleno, Señor Rubén Cela, algo que engadir? Señor Paco Reyes, señor Xanduro, señor secretario, entendo que por unanimidade. Teñan vostedes boa noite.